Moi bo día a todos e a todas. Benvidos a este pleno ordinario correspondente ao mes de xuño. Comezamos saudando aos membros da corporación, ao señor secretario xeral, señor interventor, personal municipal que nos acompaña, os xornalistas acreditados e todos aqueles que nos siguen a través do streaming municipal. Punto 1, asunto 1, parte resolutiva señor secretario. Comunicacións de alcaldía. Comunicacións de alcaldía. Comezaremos este pleno ordinario gardando tantos minutos de silencio como persoas fosen asasinadas polo machismo desde o anterior pleno. E, conforme aos datos facilitados pola Delegación do Goberno contra a Violencia de Xénero, o número de mulleres asasinadas por violencia de xénero en España ascendeu a 50 no ano 2022, 58 no 2023, 48 no 24, 12 no 25 e 1.306 desde 1 de xaneiro de 2003, quedando 36 menores orfos no 24, 9 no 25 e 478 desde o ano 2013. O número de menores asesinados ascende a 2 no ano 2025 e a 64 desde 1 de xaneiro do ano 2013. Dende o pleno de maio confirmáronse unha muller e unha menor asasinadas por violencia de xénero, polo que gardaremos 2 minutos de silencio. O 27 de maio de 2025, María Varela Pinedo, de 38 anos, en Aldeanueva del Camino, en Cáceres, quen deixa un fillo menor de idade. E o 30 de maio de 2025, Yasmín Eva, de apelidos non coñecidos, de 13 anos, en Bilbao. Polo tanto, solicito aos presentes que nos poñamos en pé para gardar 2 minutos de silencio. Moitas grazas. Nas comunicacións de alcaldía tamén está a aprobación do borrador da acta da sesión ordinaria de 10 de abril, a que non constan alegacións e, polo tanto, queda aprobada. Sí, e a declaración institucional teño aquí. Con motivo do Día Internacional do Orgullo LGBTI, a que dou lectura. O 28 de xuño conmemórase o Día Internacional do Orgullo LGTBI, unha data de alcance mundial que celebra a diversidade e reivindica a necesidade de garantir os dereitos e liberdades de todas as persoas con independencia da súa orientación sexual, identidade ou expresión de xénero. Esta xornada ten a súa orixe nos feitos acontecidos en 1969 no bar Stonewall Inn, no barrio neoyorquino de Greenwich Village, que marcaron un punto de inflexión nas loitas polo recoñecemento dos dereitos civís das persoas LGTBI. Dende entón, esta data consolidouse como unha oportunidade para reflexionar sobre os avances acadados, recoñecer a loita histórica do colectivo e seguir construíndo unha sociedade na que a dignidade, a liberdade e a igualdade sexan realidades efectivas para todas as persoas. Dende o Concello da Coruña queremos reiterar o noso firme compromiso cos valores democráticos de igualdade, respecto, liberdade e dignidade. Reivindicamos o papel central das administracións municipais na construcción de contornos seguros, inclusivos e respetuosos nos que a diversidade se entenda como un valor compartido que enriquece a vida comunitaria. Resulta fundamental reforzar o papel das organizacións da sociedade civil, incluíndo as entidades LGTBI, como axentes activos de transformación social, garantindo a súa participación na elaboración, execución e avaliación das políticas públicas. Así mesmo, cómpre que as institucións actúen con determinación fronte aos discursos que alimentan o odio, promovendo mecanismos eficaces para previr e combater calquera forma de discriminación. Este 2025 cúmprense 20 anos da aprobación da lei que permitiu o matrimonio igualitario e a adopción conxunta por parte de parellas do mesmo sexo en España. Foi un avance histórico no recoñecemento legal e social do colectivo LGTBI que situou o noso país na vangarda internacional no recoñecemento da diversidade familiar e dos dereitos civís. Con todo, non podemos esquecer que aínda hoxe persisten situacións de desigualdade, violencia e rexeitamento que deben ser erradicadas con decisión e responsabilidade institucional. É preciso abordar de forma integral a realidade específica de moitas persoas LGTBI que ademais son racializadas, migrantes, con diversidade funcional ou en situación de pobreza, xa que experimentan formas agravadas e interseccionadas de discriminación. Neste sentido, cómpre impulsar políticas públicas que atenden estas circunstancias con medidas de protección eficaces e proporcionadas, sempre desde unha perspectiva centrada nos dereitos humanos e na cohesión social. Por iso, instamos ao Goberno de España a garantir unha dotación orzamentaria específica e sostida que permita aos gobernos locais desenvolver políticas públicas en materia de diversidade sexual e de xénero. Para que este compromiso se materialice de forma efectiva, resulta imprescindible proporcionar recursos estables que consoliden e amplíen as actuacións xa en marcha. No caso da Coruña, contamos cunha traxectoria activa en campañas educativas e de sensibilización, así como na formación do persoal municipal en materia LGTBI. Para seguir avanzando, propoñemos protocolos específicos para atención integral a vítimas de agresións motivadas pola intolerancia, con especial atención a menores, persoas trans e colectivos en situación de maior vulnerabilidade. Formación continua especializada do persoal municipal en servizos sociais, seguridade cidadá, cultura, deporte e educación en diversidade afectivo-sexual e de xénero. Consolidación e ampliación das campañas de sensibilización xa existentes, orientadas a promover a convivencia, o respeto mutuo e a visibilización de realidades diversas con incidencia especial nos centros educativos, barrios e espazos públicos. Segundo datos recentes, aproximadamente a metade das vítimas LGTBI de agresións físicas, sexuais ou verbais non denuncian estes feitos, na maioría dos casos por medo ou por desconfianza nos procedementos institucionais. Desde o ámbito local reafirmamos o noso compromiso para xerar espazos de confianza, previr estas violencias e mellorar a resposta institucional fronte a calquera manifestación de odio. Tampouco podemos obviar que a nivel internacional asistimos con preocupación a retrocesos en materia de dereitos humanos que afectan directamente ás persoas LGTBI, como é o caso particularmente preocupante no ámbito da Unión Europea de Hungría. A proliferación de discursos de odio, a reversión de avances legais e a persecución institucional en moitos países poñen en risco principios fundamentais que deben ser preservados pola comunidade internacional. Por todo isto, desde o Concello da Coruña sumámonos ás políticas públicas que promoven a igualdade de oportunidades e o respecto á diversidade, e subliñamos a importancia da educación, a sensibilización e o diálogo como ferramentas clave para fortalecer a cohesión social e a convivencia. Reafirmamos que non hai democracia plena mentras existan persoas que viven con medo, invisibilizadas ou discriminadas pola súa identidade ou orientación. O noso compromiso é seguir construíndo cidades seguras, xustas e orgullosas da súa diversidade. Pasamos xa aos asuntos da parte resolutiva, asunto número 2 da Concellería de Economía e Planificación Estratéxica. Expediente de aprobación do convenio de colaboración entre o Concello da Coruña e a Universidade da Coruña para o impulso do proxecto de Cidade das TIC. Moitas grazas. Comeza o voceiro do Goberno, señor Lage Tuñas, e despois unha quenda de 5 minutos por grupo. Grazas, señora alcaldesa. Bo día a todos e a todas. Traemos hoxe aquí un convenio que entendemos que é estratéxico e que suporá un paso máis no impulso ao proxecto da cidade das TIC. O Concello da Coruña aprobou un convenio estratéxico coa Universidade da Coruña para consolidar e potenciar o proxecto Cidade das TIC, unha iniciativa que entendemos que é clave para o desenvolvemento económico, industrial e tecnolóxico da cidade. Dende o punto de vista da dinamización económica e industrial, hai que poñer en valor a reutilización da antigua fábrica de armas, pola cal se transforma nun complexo industrial e tecnolóxico. Por outra banda, a dinamización económica e industrial supón tamén darlle un pulo á colaboración público-privada, é dicir, é un convenio que fomenta a cooperación entre administracións, universidade e empresas para promover proxectos de innovación con impacto real na economía local. E por outra banda, estamos a falar dunha infraestructura estratéxica porque se contribúe a crear un ecosistema digital, industrial e tecnolóxico que reforza a posición da Coruña como referente en transformación digital en economía intelixente. Por outra banda, debemos de falar da promoción do emprego de calidade. Estamos a falar dunha iniciativa que o que busca é atraer e reter talento, é dicir, o proxecto busca atraer profesionais altamente cualificados do sector tecnolóxico ofrecendo condicións laborais estables. Tamén pula pola xeración de emprego especializado, é dicir, preténdense impulsar postos de traballo en sectores como a intelixencia artificial, o Big Data ou o desenvolvemento de software, mais tamén en diferentes ámbitos de desenvolvemento industrial e tecnolóxico que teñen que ver co ecosistema económico galego. E unha aposta clara pola formación e o emprendemento. E o convenio inclúe tamén accións formativas en colaboración coa UDC, coa Universidade da Coruña, e espacios que podan habilitarse no futuro para acoller startups ou proxectos emprendedores. A cidade das TIC, como polo tecnolóxico, significa infraestructuras punteiras, un parque que pode contar con centros de datos, con laboratorios de intelixencia artificial e con espazos de realidade virtual, entre outras dotacións. Un aliñamento institucional claro coa nosa universidade, coa Universidade da Coruña, mais tamén con colaboracións máis que evidentes xa ao longo destos anos coa institución provincial, coa Diputación Provincial da Coruña e coa Comunidade Autónoma, coa Xunta de Galicia fundamentalmente tamén co Estado, que é quen fai a cesión do propio espacio físico a través do Ministerio de Defensa. E tamén significa a cidade das TIC como polo tecnolóxico unha aposta pola proxección europea da cidade, porque como cidade aspiramos a ser un nodo tecnolóxico do noroeste peninsular, reforzando así a participación en redes europeas como a misión Horizonte Europa 2030. Sen ir máis lonxe, vimos de acadar un proxecto de carácter europeo como Allocate, onde é unha aposta clara pola innovación, unha aposta pola innovación que en España significou que de todas as candidaturas presentadas a un proxecto diante da Comisión Europea, só dúas cidades de toda España, Salamanca e a Coruña, obtiveron a puntuación necesaria para ser adxudicatarias do mesmo, en liña con este proxecto da cidade das TIC. Hai un compromiso municipal claro, creo que ademais é algo no que hai un consenso bastante amplo, máis alá dos matices, as tonalidades, incluso as posicións partidarias que sempre poden ser entendido dentro dun orden, o Concello da Coruña reafirma sempre a súa aposta e o seu compromiso como motor da transformación económica da cidade cun investimento de máis de 11 millóns de euros entre 2025 e 2028. Podemos decir, e así o ten expresado a nosa alcaldesa, que a cidade das TIC, a aposta por un polo industrial e tecnolóxico, representa unha aposta decidida tamén pola complementariedade nun modelo de cidade innovador, sustentable, digital e xerador de oportunidades para a cidadanía. Estamos diante da tramitación en pleno da aprobación do convenio de colaboración entre a Universidade da Coruña e o Concello da Coruña. Quero recordar que na sesión celebrada o 6 de febreiro de 2025 polo Pleno deste Concello xa se aprobou a revisión da axenda urbana do Concello da Coruña, que no seu plan de acción recolle o desenvolvemento deste proxecto como unha actuación estratéxica. Quero recordar que se constituíu a Sociedade das TIC, na que o Concello é socio maioritario cun 51%, constituíndose a través de escritura pública outorgada o 18 de marzo de 2025 e para avanzar na execución das actuacións previstas na axenda urbana é positivo, diría incluso necesario, a sinatura deste convenio. Convenio que lle dá un impulso definitivo á cidade das TIC, que se verá complementado con outros acordos con todas as administracións. Cónstanos que hai interese por parte da Administración autonómica e da Administración do Estado de aportar, impulsar e facer tamén deste espacio un espazo de oportunidade en términos económicos, e creemos que o acordo e o aliñamento estratéxico entre a Universidade da Coruña e o Concello da Coruña queda máis que de manifesto con este convenio. Convenio que propón compromisos económicos, técnicos e administrativos por parte de ambas as partes, cun importe orzamentario plurianual por importe total de 11.260.000 euros neste período 2025-2028, establecendo a posibilidade de prórroga ata 4 anos adicionais. A achega económica do Concello a dito convenio é a descrita, pero o obxecto é combinar a rehabilitación dos edificios cedidos á UDC coas obras de urbanización e de axardinamento exterior dos mesmos, ata o límite dos viarios. Se faría nas seguintes anualidades: 2025, 500.000 euros máis o canon correspondente ao exercicio 2025. O canon está establecido na concesión demanial que ten outorgado o Goberno de España a través do Ministerio de Defensa e, polo tanto, pasaría a facerse cargo o Concello da Coruña. No 2026, no 2027 e no 2028 se sufragarían as cantidades restantes, tendo en conta as actuacións que ten que desenvolver a Universidade da Coruña en liña con este convenio. Cabe recordar que a Xunta de Goberno, na súa sesión extraordinaria do 28 do pasado mes de maio, adoptou o acordo de aprobar o texto e elevalo a pleno, tendo en conta as anualidades referidas e tendo en conta todas as cuestións de carácter financieiro que veñen determinadas no convenio. Tamén, ao respecto disto, cabe mencionar, porque non figura no informe proposta e ademais é unha matización importante feita por parte tanto da universidade como da intervención municipal, que no referido á transmisión do CSA, cabe recordar que debe de decir, así consta xa na Secretaría Xeral do Pleno, que se procederá a impulsar a transmisión gratuita, non faltaba unha palabra, o digo tamén para que quede constancia, porque decía que procederá a transmisión gratuita, debe decir que procederá a impulsar a transmisión gratuita. Esto se refire a unha sociedade que xa está funcionando, que o primeiro embrión de desenvolvemento deste polo industrial e tecnolóxico, que é o CSA, coa mercantil CSA SL, da cal o Concello asumiría a posición da Universidade da Coruña e, polo tanto, pasaría a ter as participacións que tiña a Universidade da Coruña. Tamén é algo relevante. O convenio, como decía antes, é unha oportunidade entroncada dentro do marco da axenda urbana e tamén para reforzar a aposta pola dinamización económica. Cómpre salientar que o Concello da Coruña forma parte xa da rede de cidades intelixentes, na que ademais coordina o grupo de traballo relativo a goberno e economía intelixente, con cuestións tan relevantes como estratexia local do dato, marco e esquema de interoperabilidade da cidade, territorio intelixente e os laboratorios de cidade e distrito de innovación. Xa por último, e para rematar, recordar o que se somete a pleno. Primeiro, a aprobación do convenio de colaboración entre as dúas institucións polo impulso do proxecto da Cidade das TIC, o financiamento, os compromisos de ambas administracións e cabe recordar que todo isto está supeditado á transmisión da concesión demanial ao Concello da Coruña. Concesión demanial que terá que efectivizar o Ministerio de Defensa a través do documento correspondente. Estamos diante dunha, creo que dun paso relevante. Creo que estamos traballando na boa dirección, comeza a existir un notable interese por dinamizar este espacio e, desde logo, creo que temos que ser capaces de apostar por unha economía que teña pouca contaminación, que sea sustentable, que aposte por empregos de calidade e que permita á cidade dar un salto tanto en términos de innovación, en términos tecnolóxicos e en términos industriais. Pedirlles, como non pode ser de outro xeito, o apoio para esta iniciativa, sabendo que, máis alá dos matices, comparte, creo que a inmensa maioría da corporación, a importancia de pular por darlle un dinamismo a este espacio que foi denominado Cidade das TIC e o cal permite, ademais, poñer en valor a todo o sector tecnolóxico que temos na Coruña e na área metropolitana. Hoxe somos a capital tecnolóxica de Galicia, creo que eso é indudable, creo que eso se veu reforzado despois, bueno, decir así, creo que con toda humildade, pero con toda certeza, despois da xestión acadada pola nosa alcaldesa, pola universidade, por todas as empresas, por toda a corporación, conseguindo que a AESIA se situara na cidade da Coruña como referencia, eso creo que reforzou o sector TIC galego, e o sector TIC galego no 52% xa é coruñés, pero é galego. E, polo tanto, creo que temos que ser capaces de reforzar este sector, sabendo que ten un impacto económico importante e, pois, para que haxa benestar social, primeiro hai que crear esa riqueza para poder despois redistribuíla e, polo tanto, pois, unha sociedade que busca progreso económico e progreso social, pois debe de tamén apostar por crear empregos de calidade e altamente cualificados. Creo que esta é unha iniciativa que reforza nese sentido e tamén, para rematar, tamén reforza a aposta pola nosa universidade. Unha universidade que, como saben, foi creada xunto coa Universidade de Vigo durante o goberno de Fernando González Laxe, presidencia da Xunta. Creo que hoxe temos unha oportunidade, unha vez máis, de reforzar o compromiso ca Universidade da Coruña. Creo que estamos traballando na boa dirección e creo que reforzar as nosas institucións e as nosasas apostas por dinamizar económica a cidade, a dinamización económica da cidade, creo que é algo no que poderíamos coincidir. Nada máis e moitas gracias. Ben, moitas grazas. Comezamos o turno de debate. Polo BNG, señor Soto, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Non quero comezar sen saudar o público que nos segue presencialmente por streaming, as traballadoras e traballadores do Concello e as compañeiras e compañeiros do Pleno da Corporación. Hoxe sométese a pleno este convenio interadministrativo para a colaboración entre o Concello da Coruña e a Universidade da Coruña para o impulso da cidade das TIC. Trátase dun convenio complexo que abrangue unha serie de compromisos de natureza moi variada, pero todos eles, ao entender do BNG, necesarios para o impulso da cidade das TIC. As dúas accións principais consisten, por unha parte, na transmisión ao Concello da concesión demanial. Do espazo do que antes foi a fábrica de armas e hoxe é a Cidade das TIC, e por outra parte un compromiso de financiamento por parte do Concello das obras de urbanización e axardinamento exterior. Nós consideramos que estamos perante un trato xusto que permitirá dar pulo urxente a necesidades de acondicionamento do recinto e que ademais coadxuva a conseguir a sostibilidade financeira do proxecto. Cónstanos, ademais, que o acordo foi negociado nun ambiente de cooperación coa UDC que consideramos positivo e, por iso, o noso voto será favorable. O convenio conta, ademais, con informe favorable de intervención da Secretaría Xeral e da Asesoría Xurídica. Teríanos gustado, iso sí, que se tivera contado co informe da Oficina Orzamentaria, así como dun estudo económico-financeiro preciso e con motivo oportunidade de indicar a intervención xeral deste Concello. Mais, en calquera caso, queremos salientar que o BNG ten a súa man tendida para colaborar no impulso da cidade das TIC, un proxecto que serve para reunir e impulsar o crecente tecido tecnolóxico da Coruña, un tecido formado pola universidade pública, por empresas e administracións públicas, un tecido, en fin, que ten feito que a Coruña sexa xa referente no sector e que, de seguro, ten e terá un impacto positivo no emprego. Por iso, a nosa man está tendida para canto trámite sexa necesario para levar a efecto este convenio. Con todo, nesta obra que ten por elenco a Universidade Pública, o Concello, a Diputación, a Administración Xeral do Estado e as empresas do sector TIC e audiovisual, hai un actor secundario que debería, pola contra, ser protagonista. Unha secundarización que consideramos lamentable, a da Xunta de Galiza. Miren, eu son traballador da UDC e fun ademais membro do comité de empresa por máis de 6 anos. As e os meus compañeiros sabemos que a UDC ten un problema de infrafinanciamento público dende hai moitos anos, un infrafinanciamento público que ocasiona que a UDC non poda alcanzar todo o seu potencial e que provoca, entre outras cousas, unha fuga de talentos constante a outros lugares do Estado e a outros países en que os gobernos sí confían na universidade pública. En fin, un infrafinanciamento que ten levado recentemente a UDC a unha situación de desequilibrio orzamentario. Pero a Xunta fai como se iso non fose con ela da mesma forma que non vai con ela que a sanidade pública da Coruña, nin a educación infantil da Coruña, nin a educación secundaria da Coruña, nin o COF da Coruña, nin as instalacións deportivas da Xunta na Coruña, nin nada da Coruña, porque a Coruña para a Xunta do PP debe ser unha cidade de Murcia. E como non podería ser de outra forma nesta obra que é a cidade das TIC, a Xunta tamén é unha personaxe secundaria. Eu creo que sería bo, e así o temos defendido en múltiples ocasións, que o goberno local asumise un papel máis reivindicativo fronte á Xunta, porque xa basta de ter que ir tapando a inoperancia do goberno autonómico. Así llo piden as traballadoras da rede de escolas infantís municipais, as traballadoras do infrafinanciado servizo de axuda no fogar, as usuarias dos centros de orientación familiar ou, en fin, as nais e pais das case 300 crianzas que quedaron sen praza nas escolas infantís de 03. E así llo pedimos tamén que confiamos na potencialidade da Coruña para ser líder no sector das TIC e da intelixencia artificial, que confiamos no incuestionable potencial innovador e investigador do UDC, que confiamos en que baixo o liderado público a cidade das TIC pode poñer a Coruña no mapa de innovación tecnolóxica e punteira, pero para iso, unha vez máis, é necesaria a cooperación da Xunta de Galicia. Para finalizar, queremos resaltar que neste convenio o Concello amosa a súa disposición a converterse no titular da concesión demanial do recinto da antiga fábrica de armas. Nós esperamos e desexamos que esa concesión demanial dea paso no futuro próximo a unha transmisión da propiedade. Non serían os primeiros terreos que Defensa cede a unha cidade. Temos aí o exitoso exemplo de Oviedo e os terreos da fábrica de armas de La Vega. Sabemos, iso sí, que Defensa actúa con visión de negocio no que ten a ver co seu patrimonio inmobiliario, pero o certo é que como administración pública o Ministerio de Defensa ten que servir os intereses xerais e os intereses xerais pasan por apoiar a cidade das TIC. Dende o BNG esperamos que na nova etapa que se abre este goberno sexa capaz de poñerlle a Defensa este asunto sobre a mesa e de que faga valer os intereses da Coruña en Madrid. Nós apoiaremos o Concello nas negociacións que se podan dar, por suposto. Ora ben, chegado o momento, tamén lles exixiremos resultados. Grazas. Moitas grazas, señor Soto, pola súa intervención. Turno do Partido Popular. Señora Fariñas. Gracias, señora alcaldesa. En primeiro lugar, quero saudar aos membros da corporación, ás traballadoras e traballadores deste Concello, aos medios de comunicación e ao público que está seguindo este pleno. Neste asunto, imos votar a aprobación do texto do convenio de colaboración entre a Universidade da Coruña e o Concello da Coruña para o impulso do proxecto da Cidade das TIC. Na sociedade xestora das TIC, o Concello é o socio maioritario con 51%. E o importe orzamentario plurianual do convenio proposto para levar a cabo os compromisos económicos, técnicos e administrativos ascende a 11.260.000 euros para o período comprendido entre o 2025 e 2028, podendo prorrogarse 4 anos se non se executan as distintas actuacións no prazo previsto. O Concello vai destinar este importe á rehabilitación dos edificios cedidos á Universidade da Coruña e ás obras de urbanización e de axardinamento exterior dos mesmos. No ano 2025, o desembolso será de 500.000 euros, máis o cano que lle corresponde a este exercicio, 260.000 euros, que se poderá axustar á execución das obras e queda condicionado, se fose necesario, a unha posible modificación orzamentaria. E volvemos a incidir, como xa fixemos no pleno do 6 de febreiro deste ano, na aprobación definitiva dos estatutos da cidade das TIC, na falta de compromiso deste goberno, aínda que se comprometa a solicitar ao Ministerio de Defensa a transmisión da concesión demanial dos terreos a favor do Concello e que se comprometa tamén a ceder á Universidade da Coruña os edificios, o que supón un cambio de xestión. Efectivamente, non podemos esquecer o déficit orzamentario de 13 millóns de euros da Universidade da Coruña, que corresponde ao exercicio 2023, último ano de xestión como reitor de Julio Abalde, que deixou en entredito a transparencia e a responsabilidade na xestión económica do seu equipo. E, efectivamente, na actualidade, a Universidade da Coruña forma un grupo de traballo coa Xunta de Galicia para poder atopar as solucións. Pero tamén podemos preguntarnos, poderíamos comparar esta situación da Universidade da Coruña co caso da Universidade de Extremadura? Pois sí, hai similitudes, pero hai que ter en conta que nesta última, na Universidade de Extremadura, a cuestión foi meramente política de financiamento, máis que de xestión individual, como aconteceu na Universidade da Coruña co equipo do reitor de Abalde. Dende o Grupo Municipal apoiamos todo o impulso a este proxecto que facilita o desenvolvemento da investigación e xenera emprego, que promove unha xestión sostible das infraestructuras, que mellora a calidade dos servizos, que xenera progreso. A Coruña ten que ser un referente e unha cidade de oportunidades. Nós non nos imos opoñer á aprobación do convenio, aínda que non nos quede claro, como xa dixemos, os compromisos do Concello e as posibles modificacións orzamentarias futuras. E non seremos nós os que obstaculicemos un proxecto beneficioso para a cidade, que, como dixo o portavoz municipal, hai distintos matices no que se refire ao convenio, ao financiamento e aos compromisos de ambas administracións. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Fariñas. Grazas ao Partido Popular. Turno para o Grupo Socialista, señor Lage. Grazas, señora alcaldesa. Bueno, en primeiro lugar, darlle as gracias tanto polo fondo como pola forma, tanto o voceiro do grupo do Bloque Nacionalista Galego, o señor Soto, como a señora Fariñas, en nome do Partido Popular. Evidentemente somos formacións políticas diferentes e cada un pode ter un enfoque diferente e iso eu creo que é lóxico en democracia e o normal. Creo que hai unha coincidencia en torno á necesidade de reforzar un proxecto estratéxico como o que estamos a abordar. Creo que a antigua fábrica de armas debe de explotar todo o seu potencial. Creo que está concebida para ser desenvolta desde un punto de vista dun polo industrial e tecnolóxico e eu creo que require dun impulso no próximo quinquenio que permita dinamizar económicamente ese espacio, ao mismo tempo cunha repercusión importante para a cidade e, desde logo, con unha colaboración en todo o que ten que ver co I+D+I, con todas as apostas que se están a facer no ámbito da Universidade da Coruña polo emprendemento e pola innovación, creo que debemos de reforzar iso. E este espacio é unha oportunidade. Xa hai algunhas iniciativas que se puxeron en marcha que reforzan o ámbito audiovisual e o ámbito tecnolóxico, unha aposta clara da Diputación Provincial co estudio inmersivo, recibido fondos do Goberno de España e fondos europeos. Creo que tamén é unha aposta do Instituto Galego de Promoción Económica co CSA. Nós non estábamos nesa xestión, pero somos conscientes de que se ten feito un traballo nesa dirección e agora pois, habrá que abordar esa situación. Indo por partes,. O financiamento ao que facía referencia o señor Soto, nos podemos non só coincidir, pero coincidirá vostede tamén comigo que si tamén temos que resolver nós aquelas cuestións, e vostede puxo uns cuantos exemplos, e a min alégrame que o faga, é dicir, ao final o Concello da Coruña acaba asumindo de feito, non de dereito, pero sí de feito, competencias que lle corresponden ao ámbito autonómico. Eso é así. Non imos a deixar de ser exixentes ca Xunta de Galicia en ningún ámbito, o cal non é incompatible con que o diálogo fructifique en acordos. É dicir, nós non nos movemos no non polo non, nin no sí polo sí. Intentamos combinar a reivindicación e a exixencia do que consideramos que é xusto con chegar a acordos con todas as administracións. Vostede aludiu aquí ao papel da Universidade da Coruña. Fíxese, fomos os socialistas os que impulsamos a súa creación e as creamos desde a Xunta de Galicia, a Universidade da Coruña. Creemos na Universidade da Coruña e traemos hoxe aquí un convenio que fortalece a Universidade da Coruña. Non hai dúbida ningunha. Falaremos máis adiante de outro asunto, pero relacionado coa Universidade da Coruña. Somos os socialistas con coherencia histórica os que defendemos a creación da Facultade de Medicina e os estudios de segundo ciclo. De feito, pulamos pola creación da Facultade de Ciencias da Saúde e de toda a área que temos hoxe, e fíxose en 2001. Pero cunha reivindicación histórica neste mesmo Concello dende o ano 96, xa con gobernos socialistas. Polo tanto, coincidencia con vostede, señor Soto, absoluta en todo o que formulou. E máis, no financiamento, recordar que no ano 2009 a Xunta de Galicia outorgaba de financiamento universitario 107 millóns aproximadamente á Universidade da Coruña, dun total orzamentario de 137. Hoxe, a Universidade da Coruña ten, se non recordo mal, un orzamento superior aos 170 millóns de euros e a aportación que fai a Xunta é de escasos 14 millóns de euros máis pasados 16 anos. Non lles digo que fagan os cálculos do capítulo 1 e do que supón. O financiamento, os datos son oficiales. É dicir, o dato hoxe de transferencia de recursos por parte da Comunidade Autónoma á Universidade da Coruña ascende probablemente a un 70% do orzamento total e está ao redor dos 121 millóns de euros. É dicir, 14 máis que fai 16 anos. Cada un que quite as súas conclusións. Vale? Polo tanto, toda a reivindicación, empezando pola Facultade de Medicina, que eso non é un plantexamento localista. Eso é reforzar Galicia, é reforzar o sistema público galego, de sanidade pública, e é reforzar o sistema universitario de Galicia. Non é ningún plantexamento de yo tamén quero, no. Hai condicións claras pa iso. Hoxe aquí, por que estamos apostando? Estamos apostando por poñer en valor un espacio e por facelo conxuntamente coa universidade. Hombre, eu creo que de entrada ao Ministerio de Defensa o que temos é que ter unha relación exixente pero cordial. Hai unha cesión de manial que aínda hai que transferir. Eso non quita de que teña que haber entendemento entre as administracións. Creo que debemos de combinar a exixencia co diálogo. Creo que un bo exemplo dos 6 anos de mandato de Inés Rey, cando chegamos ao goberno municipal, esta cidade estaba parada en moitos ámbitos e o Concello estaba peleado con todas as administracións. Fora intermodal, tren a Punta Langosteira, Avenida Alfonso Molina, poñan o exemplo que queiran. Centro de Saúde de Santa Lucía, estaba todo parado. Remato, señora alcaldesa, era o mantra permanente. Hoxe, fruto da reivindicación, pero tamén do diálogo, se avanza e hai moitísimas cousas desatascadas. Darlle as gracias, señora Fariñas, creo que, aínda que non estemos nas mismas coordenadas ideolóxicas, creo que hai respeto pola súa parte, creo que hai posta en valor dun proxecto que nos debe de incumber, de atinxir e, desde logo, que nos debe de levar a todos a traballar na mesma dirección e estou seguro que imos a ser capaces de chegar a máis acordos. Ben, moitas grazas. Gracias. Miren, sinto, saben que son sempre xenerosa cos tempos, pero hoxe temos un pleno longo. Eu ás 7 teño que estar no fórum para o foro do bus. Así que, sobre todo, señor Lage, vostede pense Fórum Metropolitano 7 da tarde, vale? E controle os tempos. Imos votar, require maioría simple para a súa aprobación este asunto. Votos a favor. Grazas, votos en contra, abstencións, grazas, queda aprobado. Asunto número 3, señor secretario. Dirección de Área de Recursos Económicos e Dixitalización, aprobación do Plan Económico Financieiro 2025-2026 do Concello da Coruña. Ben, señor Lage, ten a palabra, despois dúas quendas de 5 máis 3. Grazas, señora alcaldesa. Terei presente o Fórum Metropolitano e ás 7 Voulo da tarde. ir recordando, a medida que avance o pleno. Tranquilo. Agradézcollo. Agradézcollo. Ben, traemos hoxe aquí a aprobación do Plan Económico Financieiro, un requisito legal vinculado á Lei de Estabilidade Orzamentaria e Sustentabilidade Financieira, unha norma que, como saben, deseñada tras a crisis do 2008 e aprobada de forma unilateral polo Partido Popular co obxectivo de reducir os investimentos públicos para conter a débeda, leva sendo, dende o meu punto de vista, unha espada de Damocles para as entidades locais, fundamentalmente, mentras non se modifique a lei de facendas locais. Hai que estar todos os anos pedindo permiso, como si os concellos pois non foran maiores de idade e non tuveran un comportamento responsable. E creo que hai exemplos sobrados para non confundir o que pasou en Madrid ou en Valencia co que pasou no resto dos concellos de España. Só por recordar o que di a lei, basicamente, xa non por desmentir, non lle chamaría bulos, que ahora cada palabra está xa moi manoseada, pero sí por desmentir a ignorancia, que non creo que nin a mala fe, seguramente o descoñecemento, hai tres causas de incumprimento da lei: inestabilidade orzamentaria, regla de gasto e débeda pública. Como ben saben, o informe relativo á estabilidade na liquidación do ano 2024 só indica que non se cumpre a regra de gasto por un importe de 2.127.434,65. E por iso estamos obrigados a presentar un plan económico financieiro e non por ningunha outra das razóns establecidas pola lei. Neste sentido, cómpre sinalar que non é un feito estrutural, senón conxuntural, e débese principalmente a utilización do remanente líquido de tesorería para gastos xerais por un importe de 6.635.349,95, dos cales 5.761.828,81 son do Concello. O incremento dos ingresos pola participación nos tributos do Estado, aínda que parezca chocante, sorprendente e incluso poda non entenderse, o feito de que incrementen os ingresos na participación dos tributos do Estado é unha das causas conxunturais que nos leva a ter que facer un trámite desta natureza. Son 17 millóns de euros máis respecto ao 2023. A previsión superouse en 17 millóns. A suspensión tamén das reglas fiscais durante o exercicio 24. Eso que significa? Pois significa tomar decisións políticas que, dado que estaban as reglas fiscais suspendidas, aproveitouse para facer un esforzo inversor e para comprometer gasto en investimento. Xusto o contrario do que perseguía a Lei de Estabilidade Presupuestaria, que tivo dúas consecuencias claras. Todas as medidas adoptadas por Montoro no seu momento significaron estrangular a administración pública, fundamentalmente as entidades locais, coas tasas de reposición cero e coa dificultade de dotar de máis persoal as administracións. Máis personal significa máis médicos e médicas, máis profesoras e profesores e máis personal do Concello. Para qué? Para prestar servicio aos cidadáns. Digo, porque o mantra da austeridade era o mantra de recortar nos servicios públicos. Eso foi o que trouxo consigo aquelas decisións. E a outra parte ten que ver cas inversións, cos investimentos. As políticas expansivas de gasto Bueno, son consideradas importantes para quen ve eso como un elemento de dinamización económica dentro do ámbito público. A lei aprobada e as decisións tomadas no seu momento significaron un estrangulamento claro. E agora o que nos atopamos é que andamos sempre pedíndolle ao ministerio correspondente que permita inversións sostibles financeiramente. Por eso eu creo que non se trata aos concellos como entidades maiores de idade, porque é un pouco anómalo. Non había reglas fiscais e se apostou polo investimento. Co plan que presentamos hoxe non se propoñen medidas correctoras específicas. Por qué? Porque se considera que o cumprimento se acada de forma natural. Evidentemente, ninguén presenta un plan destas características se non foi falado co órgano de tutela financieira. Evidentemente, preséntase porque hai unha das cuestións que deben de cumprirse según a lei que non se cumple, que é a regla de gasto. Bueno, pois o documento vén ao pleno e por os exercicios 25 e 26 prevese o cumprimento tanto da regla de gasto como da estabilidade orzamentaria. Vamos a ver si é así ou non. Evidentemente, isto ten moitos matices, incluso pois se pode discrepar de que estas medidas sean as acertadas. Quero dicir, creo que non temos por qué coincidir na necesidade da regla de gasto nin cos principios aos que se denomina estabilidade orzamentaria, que, nalgún caso, dende o meu punto de vista, son moi discutibles. Estímase que o gasto computable en 2025 será de 287,5 millóns de euros, por debaixo, por certo, do límite de 295,3. Para 2026, o límite de gasto previsto é de 304,8 e o gasto estimado é de 298,1. Falamos sempre de gasto non financieiro. Polo tanto, debemos de cumplir con este requisito formal e o Pleno debe valorar o plan para poder remitilo ao órgano de tutela financieira para a súa aprobación definitiva, que é o procedimento legal que está establecido. Que se podía facer? Non investir? Pois, como recordarán, o ano de maior investimento desde que existen rexistros neste concello, xa saben cal foi. Chegamos aos 49 millóns de euros de investimento capítulos 6 e 7, a moitísima distancia de calquera outro ano. A botella medio chea ou medio vacía. Alguén pode decir que fixemos operacións de crédito para financiar investimentos e se podría chegar a investir ata 70, 80 ou 90 millóns de euros, e é certo, é dicir, esas inversións están financiadas e se executan este ano, no 26 e no 27, pero a realidade é que os anos 23 e 24 foron os anos de maior execución orzamentaria que se recorden neste concello. Polo tanto, aproveitamos a suspensión das reglas fiscais para dotarnos de recursos no capítulo 6 e 7. Bueno, por ir en detalle co plan económico financieiro, quero recordar que o 2024 foi récord de execución de gasto. Este é un dato que non déramos ata o de agora, creo que o Pleno debo de coñecelo. Executáronse 324.144.901,94. Repito, é un dato novo, ano 24, xa pechado, 324.144.901,94 de execución de gasto. E tamén o ano 24, e tamén é a primeira vez que damos o dato xa confirmado despois de todas as operacións económicas feitas, récord de execución de ingresos. O Concello ingresou 355.938.942,68. Hoxe teremos investimentos previstos que xa están financiados para anos e, polo tanto, o que fixemos foi unha previsión e un traballo sendo conscientes de cal era o escenario macroeconómico como iban a operar as reglas fiscais e, polo tanto, nos adiantamos para facer unha planificación durante estos 4 anos. É dicir, hai algúns que confunden que fagamos previsión con que non teñamos necesidade de orzamento. Xa o adianto aquí, vemos necesario, positivo, e sempre valoraremos positivamente que teñamos orzamento para o ano 2026. Só faltaría que non nos parecera ben. Pero o que fixemos foi prever os investimentos que non se iban a poder abordar coas reglas fiscais novamente en vigor no ano 25, 26 e 27. Espero que o entendan, se non explícollo despois en detalle. Para darlles uns datos e que entendan cal é a realidade económica que temos no Concello, o millor é ir ás fontes estadísticas publicadas, non o que opina cada un, sino o que é comprobable, os datos. Exercicio orzamentario 2013. O aforro neto do Concello foi de 15 millóns. O resultado orzamentario dese aforro axustado en millóns foi de 16,57. O remanente líquido de tesorería para gastos xerais do 14,62. A carga financieira do ano 13 foi do 6%. A débeda viva nominal en millóns, é dicir, cantos millóns debía o Concello no ano 13, xa non vou entrar no valor constante e no que significa X millóns no ano 13 e X millóns no ano 25, débeda viva do ano 13, 78 millóns de euros. E o porcentaje de débeda sobre os recursos correntes era do 36,36%. No ano 17, por coller, estou collendo anos como os que estamos ahora, 2011, 2015, ano 13, 2015, 2019, ano 17. Nesto, cando se ten certa práctica, moitas veces se xoga cos números, poñendo os de un ano, o primeiro ano e o do último. Doulles os mismos anos en ejercicios económicos de metade de mandato para que saiban como estamos. Repito, ano 13, o Concello debía 78 millóns de euros débeda viva nominal. Ano 17, con outro goberno. O primeiro era co do PP, o segundo foi co da Marea. Canto debía o Concello? Cal era a súa débeda viva nominal? 63.800.000 euros. Cal é o porcentaje de débeda sobre os recursos correntes? O 28,28%. Bueno, en fin, non digo eu que foran millores gestionando económicamente, pero os datos fríos indican isto. Ano 2024. Cal é a débeda viva nominal en millóns de euros? 41 millóns de euros. É dicir, a metade da débeda cando gobernaba o Partido Popular. Cal é a débeda en porcentaje sobre os recursos correntes? No ano 13 era o 36%. Cal é a débeda agora? O 13,39%. Bueno, son datos e, polo tanto, creo que falan por sí solos. Primeiro, estamos nunha situación de superávit orzamentario consolidado. É dicir, o grupo institucional do Concello presenta un superávit axustado de 11.556.292,87 en operacións non financeiras, o que reflite unha capacidade de financiamento sólida. Este resultado deriva dun saldo positivo entre os ingresos totais recoñecidos e os gastos totais recoñecidos. 334 millóns de ingresos totais, de gastos totais 313, incluído operacións financeiras, o que supón un superávit orzamentario inicial de 21.313.000. Que sucede? Hai unha diferencia polo sistema europeo de contas. Por iso se reduce en máis de 9,7 millóns o superávit inicial. Que sucedeu? Houbo liquidacións negativas da participación nos ingresos do Estado, máis de 3.550.000, e a amortización de arrendamentos financeiros de máis de 1,78, 1.780.000 euros. Segundo, primeiro, superávit orzamentario consolidado. Segundo, aforro neto positivo. O aforro neto ascende a 9.490.000 euros, o que permite ao Concello endebedarse sen necesidade de autorización previa, segundo o artigo 53 da Lei de Facendas Locais. O aforro neto de 2024 sitúase entre os máis altos da serie histórica recente e a evolución mostra unha tendencia positiva e sostida dende 2022, o que reflicte unha xestión orzamentaria prudente e unha capacidade crecente para xerar recursos propios sen recorrer a novo endebedamento si fora necesario para dar resposta a imprevistos. Cal é o remanente líquido de tesorería? Pois é un remanente líquido de tesorería elevado para gastos xerais que acada os 18,97 millóns de euros, millorando notablemente respecto a exercicios anteriores e reflectindo unha boa posición de liquidez, capacidade para facer fronte ás débedas vencidas sen tensións de tesourería. Triplícase o valor de 2023, que fora 6,23 millóns de euros, e acádase o nivel máis alto dos últimos 10 anos, o que reflicte unha mellora significativa da liquidez disponible. O remanente líquido de tesorería é un dos principais indicadores da saúde financieira municipal, sobre todo da solvencia a curto plazo. O cuarto punto que me gustaría destacar é o baixo nivel de endebedamento. A débeda viva do Concello, como lles decía antes, a 31 de decembro de 2024 situouse en 48 millóns de euros, o que representa só o 16,38% dos dereitos recoñecidos netos de carácter corrente. Por certo, moi por debaixo do límite legal do 75%. E mesmo considerando os préstamos formalizados pero non dispostos, así como o previsto para 2025, a porcentaxe ascendería ao 50,13, mantendo unha ampla marxe legal. Cómpre destacar, ademais, que os préstamos previstos contan cun período de carencia, polo que o Concello podría optar por non dispoñelos na súa totalidade e financiar os investimentos previstos con recursos propios, grazas ao aforro neto positivo e ao incremento do remanente líquido de tesorería. Esta situación reforza a autonomía financieira da entidade e a súa capacidade para manter o equilibrio orzamentario sin recorrer a novo endebedamento. O Concello rematou o exercicio 24 cunhas cifras óptimas, o mesmo exercicio que motiva este plan de estabilidade financieira, tanto de superávit como de nivel de endebedamento. É dicir, o Concello non ten ningún problema pola débeda que ten suscrita, nin por ningunha situación de estabilidade ou inestabilidade financieira. A causa do PEF ten que ver coa regra de gasto, que, como saben, estivo suspendida a raíz da pandemia ata o ano 24, permitindo facer as operacións que agora motivan este PEF. Para darlles un dato de como se está xestionando e o que supón en términos económicos, no ano 13, os gastos de personal respecto do orzamento supoñían o 26,33%. No ano 17 supoñían o 25,77. E no ano 24 supoñen o 21,42%. Quere decir esto que se ten menos personal? Non. Dende que chegamos ao Concello e dende que Inés Rey é alcaldesa, este Concello incrementou notablemente os recursos de personal. Pero, evidentemente, durante un período moi prolongado de tempo, viveu o estrangulamento das leis Montoro e esa corrección estase facendo. O que significa isto é que hai máis gasto adicado á inversión productiva e a investimentos. Polo tanto, tamén un dato que non é menor. E xa para rematar, deben de saber que estamos en niveis de execución orzamentaria do 86% sobre o orzamento inicial. E sobre os créditos totais, sobre o 74,28. Non o decimos nós, dio o Consello de Contas de Galicia. A Coruña é a cidade con maior nivel de execución orzamentaria de todas as de Galicia. Figura nos seus informes. Dito isto, doulles todos estos datos coa presentación do plan, porque creo que é importante a transparencia en términos económicos, dar a coñecer a saúde financieira do Concello e, desde logo, o rigor nas cifras. Agardo que, si teñen algunha dúbida, ya poida resolver na intervención seguinte. Gracias. Moitas grazas. Comezamos o turno de debate para o BNG, señor Jorquera. Grazas. Bo día a todos e a todas. A aprobación deste plan económico financeiro, primeiro polo Pleno do Concello da Coruña e despois polo órgano de tutela financeira da Xunta de Galiza, é preceptiva para que se poda levar a cabo a operación de préstamo contemplada nos orzamentos de 2025 e con iso para que se poidan acometer os investimentos previstos neses orzamentos. Comezo salientando isto porque a alcaldesa nas últimas semanas insistiu moito en cualificar a oposición de obstruccionista por ter provocado un retraso na entrada en vigor das contas e con iso, segundo ela, facer perder o tempo aos coruñeses. Por iso, aproveito para lembrar que o principal responsábel desta situación foi o propio goberno local. Primeiro, por iniciar a tramitación dos orzamentos con grande retraso. Os orzamentos de 2024, froito dun pacto entre o BNG e o PSOE, iniciaron a súa tramitación en novembro de 2023. O Pleno aprobounos inicialmente o 29 de novembro e a aprobación definitiva foi o 28 de decembro, de xeito que aqueles orzamentos entraron en vigor xa o primeiro día do mandato, do exercicio 2024. Porén, este ano houbo que agardar até o 6 de febreiro, co exercicio xa iniciado, para que o proxecto de orzamento se sometera á aprobación inicial do Pleno. Segundo, porque o goberno local puido ter optado por outra vía, como xa fixera por decisión propia o goberno de Inés Rey en 2001 e 2020, en 2021 e 2023, sin vincular uns novos orzamentos a unha cuestión de confianza. Isto é, prorrogar os orzamentos negociando cos grupos o anexo de subvencións nominativas e as actualizacións que fosen necesarias. E terceiro e último, por presentar uns orzamentos que ían requerir da posterior elaboración e aprobación dun plan económico e financeiro, porque xa o interventor xeral advertira no seu informe o proxecto de orzamentos que se ían incumplir os obxectivos previstos na Lei de Estabilidade Orzamentaria e habería que presentar un plan económico e financieiro que asegurase o retorno a curto prazo ao cumprimento deses obxectivos. Con todo, o BNG non acreditou nin acredita nos dogmas da estabilidade orzamentaria. Preocúpanos, por suposto, asegurar a sustentabilidade das contas públicas, pero temos aínda moi recente a lembranza do que significaron as políticas austericidas. E os informes que acompañan este plan acreditan que o Concello cumple co obxectivo de estabilidade orzamentaria e co obxectivo de débeda pública. O único incumprimento é o da regra de gasto. Segundo o informe de estabilidade do interventor xeral, hai unha desviación de algo máis de 2 millóns de euros da regra de gasto, un incumprimento derivado da suspensión das regras fiscais prorrogada no ano 2024, que permitiu destinar o remanente líquido de tesourería para afrontar un maior gasto, en particular para financiar as modificacións orzamentarias, e derivado ademais dun incremento das previsións de ingresos en 2024, sobre todo procedentes da participación nos tributos do Estado, que ao estar suspendidas as regras fiscais permitiron tamén incrementar o gasto nesa contía. Trátase dun incumprimento que poderíamos definir como técnico, pois o emprego do remanente líquido de tesourería para financiar modificacións orzamentarias implica un maior gasto computábel. Por ese motivo, para a súa corrección non se precisan facer axustes ou recortes, alén do control e vixiancia durante o período de vixencia do plan de que a execución do orzamento sexa acorde coas previsións. Pero aquí quero determe un momento, porque se para o cumprimento do PEF é necesario extremar o control e vixiancia de execución do orzamento, ese labor tamén compete á oposición. E quero lembrar Que como vostedes tiñan decidido, se os orzamentos eran rexeitados, vinculalos a unha cuestión de confianza, introduciron cambios nas bases de execución dos orzamentos que tamén limitaron a capacidade de control e fiscalización por parte da corporación. Por iso, o noso voto vai depender de que o Goberno asuma un compromiso claro de transparencia que facilite o labor de control e fiscalización que corresponde á oposición. Pedimos que o Goberno local dea conta detallada todos os meses na Comisión de Economía e Facenda, non só verbalmente, senón aportando tamén informes por escrito do grau de execución orzamentaria, indicando cando as partidas afectan a plans moi xenéricos, as actuacións concretas e específicas ás que se destinaron, e que informe detalladamente tamén das transferencias de crédito que se produzan entre os diferentes capítulos orzamentarios ou que afecten os anexos de investimentos e de subvencións nominativas. O noso voto dependerá da asunción destes compromisos. Moitas grazas. Grazas, señor Jorquera. Turno para o Partido Popular. Señor Rodríguez. Bo día a todos. Para que nos entenda todo o mundo, cando falamos dunha administración pública, o plan económico financieiro é un instrumento que permite corrixir as desviacións nas súas finanzas e volver a cumprir coas regras fiscais. É un plan temporal que se implementa cando unha administración, neste caso o noso concello, non cumpre cos obxectivos de déficit, débeda ou coa regra de gasto e que deberá ser aprobado pola Xunta de Galicia como órgano responsable da súa tutela financeira. A análise deste incumprimento e da necesidade do plan pode abordarse ben dende unha perspectiva técnico-financeira, como vén de facer na exposición do asunto o concelleiro responsable da Facenda Municipal, ou ben dende unha perspectiva máis política, centrando o debate non tanto na regra que se incumpriu, senón o por qué e o para qué se incumpriu. Dende a perspectiva técnica, o plan apunta como causa do incumprimento da regra de gasto a suspensión das regras fiscais que permitiu financiar con remanente líquido de tesourería incorporacións de crédito e modificacións orzamentarias. Ben, de novo para que nos entenda todo o mundo. Señor Lage, isto é como si o conductor ao que lle cae unha multa por conducir baixo os efectos do alcohol, bótalle a culpa ao feito de que beber é legal. Non, beber é legal, o que non é legal é conducir logo de beber. Pois isto é o mesmo. A suspensión das regras de gasto efectivamente permitiulle ao Concello financiar modificacións orzamentarias con cargo ao remanente líquido de tesorería. Pero iso non conleva necesariamente incumprir a regla de gasto, señor Lage. Beber non conleva inexorablemente incumprir a lei, basta simplemente con non coller o coche. Pois no caso da regla de gasto bastaba con non gastar por riba da taxa de referencia do 2,65% fixada polo Ministerio de Economía xa en decembro de 2023. O plan fala dun único incumprimento dos obxectivos de déficit, o relativo á regra de gasto do 2024, pero é preciso lembrar que o orzamento 2025 aprobouse incumprindo a estabilidade orzamentaria tal e como fixo constar a Intervención Xeral no seu informe ao orzamento. Dicía, acudir á operación de endebedamento prevista no orzamento 2025 por importe superior á amortización prevista de préstamos do exercicio supón incumprir a regra fiscal de equilibrio ou estabilidade financeira, un incumprimento inicial que ascendía, segundo os cálculos da intervención, a un déficit de máis de 30 millóns que obrigaba tamén a este plan. Pero é certo tamén que o propio plan indica que serve para avaliar que, aínda que o orzamento inicialmente nace con inestabilidade, presúmese que ao 31 de decembro de 2025 cúmprase o obxectivo de estabilidade orzamentaria. Afirmación que se fai con base na media de execución dos anos 22, 23 e 24, á vista das previsións que agora sí temos do peche dese exercicio 24. Que paradoxo! Esa execución que ano tras ano defenden vostedes, esa execución, esa incapacidade para executar o orzamento, é a que vai facer que poidan chegar a cumprir coa estabilidade orzamentaria. Previsión de liquidación do orzamento 2024 que reflicte un superávit de 11 millóns e medio, que iso sí deberá destinarse íntegramente a amortizar débeda. Gracias, señor Lage, polas exclusivas que nos deu sobre esa execución, pero xa haberá tempo de debater a liquidación, a conta e a execución do ano 24. Vostede pasou o maior tempo da súa exposición do motivo falando desa liquidación, de que non estamos endebedados ou quebrados. Señor Lage, accusatio non petita. A débeda dos coruñeses neste 2025, para que nos entendan outra vez todos, a débeda per cápita por obra e gracia de Inés Rey vai ser de 148 millóns de euros, que fan da Coruña o concello con maior débeda de Galicia. A alcaldía ex aequo da señora Rey e do señor Lage multiplicou por tres a débeda per cápita dende que gobernan. De 194 euros no 2019 a 600 neste 2025. Unha familia coruñesa de tres membros adebeda un total de 1.800 euros, é dicir, o equivalente a un salario neto medio mensual en Galicia. Eso é o que debe a unha familia coruñesa. E a isto hai que sumarlle que a cada coruñés tamén lle toca unha parte dos case 8 millóns aos que ascenden as facturas pendentes de pago a 31 de decembro de 2024 que non foron imputadas a ese exercicio, seguramente porque foron emitidas seguindo o xa famoso estilo Castro. É dicir, omitindo os máis mínimos requisitos esenciais de procedimento e sen orzamento que a respalde. 8 millóns de facturas do 2024 e as que aínda están chegando de exercicios anteriores. Onte mesmo foron á Xunta de Goberno Local outros tres expedientes de revisión de oficio desas facturas estilo Castro, unha do 2022 e dúas do 2023, cando aínda está quente a indemnización polo WOMEX. Máis de 300.000 euros nun mes. Menuda forma de xestionar. E aquí está a clave política. Nós non criminalizamos ao Concello por ter que acollerse a un plan económico financeiro, pero son terriblemente discutibles as decisións que o levaron a estar nesta situación. Cales foron o porqué e o para qué do incumprimento da regla de gasto? Comprometemos a estabilidade financeira para qué? Solo para ter consecutivamente os orzamentos máis altos da historia? Para maior gloria de Inés Rey, pero non para maior benestar dos coruñeses? Somos o concello máis endeudado de Galicia para qué? Para logo de subir indiscriminadamente os impostos a todos os coruñeses, non ser quen de gastar non xa o que se orzamenta, senón sequera o que se ingresa, e aínda así gastamos máis do permitido? Aproveitamos a suspensión das reglas fiscais para pagar con remanente líquido os 4,3 millóns de euros ao estilo Castro das festas en ano electoral da señora Rey no ano 23, contratadas irregularmente, para perdonar a la concesionaria de Nostián 7,3 millóns. Incumprimos a regra de gasto para que para deixar sen beca comedor a 600 nenas e nenas que cumprían cos requisitos para obter ese dereito por falta de orzamento pero que tomadura de pelo é esta. Remato, señora alcaldesa, non imos votar a favor deste plan porque non imos contribuír a branquear as decisións que teñen motivado incumprir os obxectivos de débeda e, polo tanto, ter que aprobar este plan porque é evidente que esas decisións non foron en beneficio da cidadanía coruñesa. Mais nada polo de agora e moitas gracias. Moitas grazas. Turno para o señor Lage. Grazas, señora alcaldesa. Señor Jorquera, vou comenzar polo final porque me parece importante. Despois faría algunha consideración con respecto a algún comentario que vostede fixo, non? Vostede supedita o apoio do seu grupo a que se establezca un compromiso de levar á Comisión de Economía e Facenda as transferencias, os créditos que son referidos ao anexo de investimento e toda a operativa do anexo de investimentos e os convenios, se non entendín mal. Entendo que eso é o que vostede formulou. Eu hoxe aquí establezco ese compromiso no pleno da corporación. Nós temos, vamos, tiñemos unha vontade manifesta de ter esa operativa, vostede a concreta e a nos parécenos ben. Nos imos a dar conta na Comisión de Economía e Facenda das transferencias de crédito, de todo o que ten que ver co anexo de investimentos e dos convenios e, por certo, de calquera outra cuestión que consideren necesaria en torno ás operacións económico-financeiras, porque nos parece que non ten ningún tipo de dificultade. Frente pois algunhas intervencións que houbo aquí no pleno, que non quero recordar, pois o que hai é unha operativa que busca ser máis áxil e, polo tanto, creo que non só non hai ningunha dificultade, é dicir, compartimos con vostede que é unha boa práctica e xa lle adianto que ao longo deste mesmo mes, é dicir, non esperaremos ao mes de xullo, é dicir, ao longo deste mesmo mes de xuño, Daremos conta na Comisión de Economía e Facenda de todas as operacións ás que vostede acaba de facer alusión e si houbese algunha máis nesta primeira quincena, tamén o faremos. Polo tanto, antes de que remate o mes de xuño, celebraremos unha comisión de Economía e Facenda xa para materializar este compromiso incluso antes de que se celebre o seguinte pleno. E, ademais, celebrarase todos os meses, se acordará, como facemos sempre, cos membros da comisión. Eu, si queren ter comisión no mes de agosto, tampouco teño ningún problema, xa saben que solo coller 8 ou 10 días de descanso, pero o resto do mes tamén sin dificultade ningunha para facer esa comisión. Creo que se poden facer consideracións de por que foi ou por que non foi. A realidade é que hoxe temos un orzamento, creo que é un orzamento que debe de ser executado e que ademais permite un traballo por ao medio plazo, por 2026 e por 2027. Efectivamente, quero dicir, está pensado, ben pensado, está pensado para poder desenvolverse non só no ano 25. Gustaríanos, señor Jorquera, que co traballo que estamos a facer pois poidamos dar pasos para que, cando pase o verán, podamos estar en condicións de negociar un orzamento para o 2026. E quero explicitalo aquí para eliminar calquera tipo de susceptibilidade ou dúbida sobre o interés do goberno de que non haxa orzamentos, porque xa se insinuou varias veces. Estamos no 25, vamos a executar o do 25, vamos a formular as operacións de crédito que permiten os investimentos, vamos a aproveitar os investimentos que están programados o 23 e do 24. Primeiro ten que haber proxecto, despois teñen que se licitar os investimentos e despois teñen que executarse. Todos os que están aquí en maior ou menor medida deberían de saber que é así. Polo tanto, quédome ca parte fundamental, que é cumplir un requisito formal. Creo que a saúde financieira, pois creo que está á vista. Quero darlles un dato máis que non me parece menor. Saben que comenzou a funcionar estadísticamente o período medio de pago no ano 2018. No ano 2018, a media, non vou entrar en canto se pagaba a 62 ou a 58 días, a media do período medio de pago do ano 2018 era 36,85. A media do ano 2004, do período medio de pago a proveedores deste concello, estivo por debaixo do límite legal, 28,78. 28,78. Os datos que dou, a diferencia de outras cousas que se teñen comentado aquí, son comprobables porque están publicados nas bases estadísticas oficiais. É dicir, non é unha cuestión nin partidaria nin persoal. A media do período medio de pago a proveedores do ano 25 é de 28,49, a do 24, 28,78. Remato, señora alcaldesa, é a media do ano 2018 era 36,85. E remato aclarando unha cuestión que me parece moi importante. Creo que hai que saber diferenciar. Unha cousa é o que un se pode endebedar e outra é no que te tes endebedado. Señor Lorenzo, gústame que preste así atención. Un pode chegar a endebedarse en máis de 100 millóns, pero non quere dicir que se teña endebedado. Quere dicir que a débeda viva do Concello a día de hoxe é de 48,810.000 euros, 48 millóns de euros de débeda viva, frente aos casi 80 millóns de débeda viva que había no ano 13 cando gobernaba o Partido Popular. Hoxe, isto só significa o 16,38% dos dereitos recoñecidos netos. Polo tanto, frente á falta de rigor están os datos estadísticos comprobables. Creo que neste tempo non está de máis recurrir a esas fontes. Nada máis e moitas gracias. Grazas. Segunda quenda de debate, esta de 3 minutos. Señor Jorquera, ten a palabra. Grazas. Señor Rodríguez, sorprendeume todo o tempo que dedicou ao falar da débeda, sobre todo sorprendeume tendo en conta que desde que vostedes gobernan na Xunta de Galiza multiplicaron por tres a débeda da Administración autonómica galega e aínda así desprezan a condonación de 4.000 millóns de euros. Mais entrando en materia, o compromiso que o BNG pide que se asuma é que se dea conta detallada todos os meses na Comisión de Economía e Facenda, non só verbalmente, senón aportando informes por escrito do grao de execución orzamentaria, indicando cando as partidas afectan a plans moi xenéricos, as actuacións concretas e específicas ás que se destinaron, e que se informe tamén detalladamente das transferencias de crédito que se produzan entre os diferentes capítulos orzamentarios ou que afecten os anexos de investimentos e de subvencións nominativas. Este é o compromiso que pedimos que asuman. Se asumen este compromiso, anticipo que o BNG votará a favor. E ímolo facer porque o BNG non practica o filibusterismo. O BNG non practica o canto pior millor, porque despois de moitos anos de confrontar teoría e práctica, a práctica ensinounos que canto pior, peor. Porque a aprobación deste plan económico e financeiro é preceptiva para que se poida levar a cabo a operación de préstamo contemplada nos orzamentos de 2025. E con iso para que se poidan acometer os investimentos previstos neses orzamentos. E por moito de que discrepemos dos orzamentos, sabemos que para as coruñesas e coruñeses sería prexudicial que o Concello non poida dispoñer da operación de crédito contemplada nos orzamentos para poder financiar os investimentos. E ese é o límite que sempre nos poñemos á hora de facer oposición. Poñer por riba de todo os intereses da Coruña e dos seus cidadáns. Por tanto, insisto, si se verbaliza a asunción deste compromiso, o BNG votará a favor. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Jorquera. Turno para o Partido Popular. Un dos paradoxos, como xa mencionei, deste debate é que, pese a incumprir coa regra de gasto, a incapacidade estructural deste Concello para executar os orzamentos supón que vai a pecharse tamén o 2024 cun superávit, que hai que, como xa dixen tamén, necesariamente, íntegramente, adicar a amortizar a débeda. Unha débeda que, como xa dixemos, veñen de triplicar per cápita en 6 anos. Señor Jorquera, a min isto sí que me sorprende. O sea, vostede moléstalle que a Xunta triplique a deuda, pero vai vostede a votar a favor de que a triplique o Concello, non? Sí, claro, xa, claro, é o que acaba de dicir. Miren, o período medio de pago impediría que en calquera caso, aínda que non existira débeda e aínda que se prorrogara a suspensión do artigo 32 da Lei de Estabilidade Presupuestaria, non poderíamos facer outra cousa. Señor Lage, mire, período medio de pago. Claro, vostede como bo trileiro, supoño que fixo unha media do que é só o Concello, non do grupo consolidado. Mire, estas son as estatísticas publicadas, para que non haxa erro. O que está en vermello é o que incumple. Incumpliu o período medio de pago en 18 dos últimos 22 meses. No último ano só cumpliu un mes. E isto é grave para o Concello, pero aínda máis grave para os provedores do Concello, porque xera problemas de liquidez ou de tesorería e acaba incluso tendo consecuencias no emprego. Señor Jorquera, vamos a falar de sorpresas. Mire, eu véxome na obriga de recordarlle a literalidade da súa intervención no debate dos orzamentos deste 2025. Dixo daquela que eses orzamentos non só restan competencias ao Pleno, tamén limitan a capacidade de control e fiscalización por parte da corporación, incrementando deste xeito a súa marxe, a do señor Lage, para manexar os orzamentos ao seu antollo e dificultando o labor que lle corresponde á oposición. Se os orzamentos finalmente son aprobados, vostedes terán que presentar un plan económico e financieiro. E á hora de valorar ese plan económico e financieiro, o BNG vai ter moi presente que existen garantías reais de capacidade de control democrático por parte da corporación da xestión e execución dos orzamentos. Vostede xustificou así o seu voto en contra da emenda que presentou o Partido Popular ás bases de execución para evitar exactamente o que vostede denunciaba, o poder do señor Lage para manejar aínda máis as contas desta cidade. Onte mesmo, tres modificacións orzamentarias á Xunta de Goberno local que non van a pasar por este pleno. Señor Jorquera, onde están esas garantías reais de capacidade de control democrático? O plan non contempla ningunha. Non vale dicir, señor Jorquera, un día si e outro tamén, que o apoio do BNG a este goberno está condicionado. Xa ninguén o cree. Saben quen eran os primeiros que non o creen? Os que vostedes sentaron aí. Cal é o apoio que lle van a retirar á señora Rey? A que está condicionado? Pero se xa lle retiraron a confianza, e non para que todo siga igual, para que siga aínda peor. Parecen vostedes eses nenos que lle tiran un pulso á súa nai collendo aire dicindo aquelo de pois agora me enfado e non respiro. E claro, a nai, ao igual que a señora Rey, preocupadísima, porque evidentemente o neno vai respirar. Que é o máximo que pode pasar? Que algún asunto que teña que ser retirado da orde do día dunha comisión? Que vayan a votar en contra de algún asunto de goberno? Pero o apoio de verdade, o apoio de verdade, o que sustenta o sillón da señora Rey, ese non periga. E o sabemos todos. Que máis ten que pasar para que o BNG lle retire a Inés Rey o apoio de verdade? O que asentou aí, porque aí, señor Jorquera, e sei que isto lle escuece, pero é verdade, aí asentaron e manteñen vostedes. Non teñen que apoiarnos a nós, só teñen que deixar de apoiala a ela. De verdade iso pode pasar? De vostedes depende seguir sendo o pagafantas do señor Lage. Vostedes están a tragar con todo e fanlle tragar a cidade con todo. Pero non se esquezan, porque os coruñeses probablemente non se vayan a esquecer, que vostedes non son alleos a todo isto que denuncian. Ao contrario, son os únicos responsables de que cada día nesta cidade sega a pasar o que está a pasar, por moito que veñan aquí, se disfracen de oposición e o denuncien. Son os únicos responsables. Mais nada, moitas gracias. Moitas grazas. Turno de peche para o Goberno, señor Lage. Grazas, señora alcaldesa. Señor Jorquera, sí que, como lle decía, establecemos ese compromiso que efectivizaremos neste mesmo mes. Creo que é importante algúns dos aspectos aos que vostede fixo referencia. Este plan económico financieiro, pois, entendemos que calquera forza política que sea constructiva non se vai a opoñer aos investimentos na cidade. Outra cousa é debatilos. A nós nos gustaría que se abra, que se den primeiro as condicións, e para eso traballamos. De feito, hoxe traemos aquí a este pleno, como ben sabe, a aprobación definitiva da ordenanza reguladora das VUT, traemos a aprobación inicial da ordenanza de mobilidade sostible e esos compromisos que temos adquiridos co BNG estamos traballando para que, froito dese acordo e dese pacto, se poidan materializar. Entendo que pois uns o poden ver aínda insuficiente e outros creemos que estamos avanzando. En calquera caso, hai dúas posibilidades: traballar para destruir ou traballar para construir. Eu, con todas as diferencias e sabendo que somos organizacións políticas diferentes, creo que traballamos para construir e para mellorar a calidade de vida dos cidadáns. Polo tanto, compromiso establecido, este mesmo mes se celebraron unha comisión de Economía e Facenda para dar conta das transferencias, dos investimentos e da tramitación dos convenios e, ao mesmo tempo, tamén valorar positivamente a súa posición, porque eso permite poder desenvolver todas as inversións, a planificación que temos como goberno municipal do ano 25, do ano 26 e do ano 27, sabe que sumando todo significa, sen contar con axudas que poidan vir, significa 97,3 millóns de euros de investimento na cidade, 97,3 millóns de euros na cidade, que unha parte dese investimento está xa financiado con operacións que se fixeron co orzamento que aprobamos co BNG, co orzamento 2024, que son operacións que están aprobadas e 97,3 millóns de euros que incluyen o anuncio que xa ten feito a alcaldesa dun plan de barrios, o primeiro plan de barrios con 53,7 millóns de euros e que, como dixo a alcaldesa, ela mesma presentará ao longo deste mes de xuño. Creo que estamos diante do terreno da política útil e constructiva. Polo tanto, non fomos capaces de chegar a un acordo para abrir negociación no orzamento do ano 2025, pero a nosa disposición é traballar para que poida haber un orzamento 2026 que reflicte a maioría social progresista que hai nesta cidade. Polo tanto, pois, frente a outro tipo de intervencións que eu creo que se califican solas. Hai o terreno de traballar en positivo e en constructivo para que a cidade avance e para que a cidade vaia mellor. Creo que os datos globais que hai a día de hoxe falan dunha cidade que, desde logo, ten pouco que ver ca do ano 18 e con un liderazgo e cunha alcaldesa que desatascou os elementos que, desde logo, eran nucleares para todos, e a día de hoxe pois hai reivindicación, diálogo, xestión e execución presupuestaria. Reitero, e aínda ninguén levou a contraria. Consello de Contas de Galicia. Consello de Contas de Galicia. Por certo, que é elixido por unha maioría parlamentaria non do Partido Socialista, dice que a cidade de Galicia con maior execución orzamentaria é A Coruña. Moitas grazas. Procedemos á votación deste asunto número 3, para o que se require maioría simple da corporación. Votos a favor. Grazas. Votos en contra. Grazas. Queda aprobado. Pasamos xa ao asunto 4, señor secretario. Asunto número 4, inspección e aprobación inicial da ordenanza fiscal número 34, reguladora da recarga municipal sobre o imposto galego sobre as estadías turísticas na Comunidade Autónoma de Ben, moitas grazas. Ten a palabra o señor Lage, despois dúas quendas de 5 máis 3. Grazas, señora alcaldesa. Traemos hoxe aquí a pleno a aprobación da coñecida como ordenanza da taxa turística, que é unha potestade municipal amparada na Lei 5/2024 do 27 de decembro de medidas fiscais e administrativas Proxecto de lei que foi aprobado pola Xunta de Galicia, tramitado e aprobado polo Parlamento de Galicia e que establece e regula esta posibilidade. De que estamos a falar? Bueno, pois estamos a falar da aposta pola sustentabilidade dos servicios públicos municipais. Quero recordar que levamos á Xunta de Goberno a aprobación desta ordenanza fiscal número 34, que regula unha recarga municipal sobre o novo imposto galego sobre as estadías turísticas. Esta medida que busca? Busca facer compatible o desenvolvemento turístico coa sostenibilidade dos recursos públicos e o benestar da veciñanza. Hai un obxectivo, e hai un obxectivo que eu creo que é compartido, que é o benestar global. Pero tamén estamos a falar de financiar servicios públicos sostibles. A cidade recibe unha poboación flotante media de 30.000 persoas diarias, o que representa un 12% adicional á poboación residente. Evidentemente non estamos a falar da presión turística que ten Barcelona, porque hai tentacións de dicir, bueno, isto non é Barcelona. Claro, claro que non é Barcelona. É que non todo ten que ser Barcelona, pero cómpre tomar nota e pensar que gobernamos para os coruñeses e para as coruñesas, que gobernamos para coidar esa cultura que temos, esa cultura de vivir, ese benestar, esa calidade de vida, e tamén para utilizar as ferramentas que puso a disposición o Goberno galego e o Parlamento de Galicia. É dicir, houbo unha maioría do Partido Popular en Galicia que aprobou unha taxa e saludámolo positivamente. Só faltaría que non saludáramos positivamente que exista ese recurso. Esta proposta de ordenanza tamén fai fincapé en financiar directamente os custos extras derivados do turismo. E aí sabemos que hai que manter un equilibrio. O turismo é riqueza, xera riqueza, trae recursos económicos á cidade, pero tamén trae custes que hai que valorar e que avaliar. E hai que buscar un punto de equilibrio que debemos de contribuir ao mantemento e á mellora dos servicios públicos locais sin repercutilo exclusivamente nas persoas residentes. É dicir, trátase nin máis nin menos de que os servizos públicos non os repercutamos exclusivamente nos residentes cando hai factores como o turismo que tamén Significa custes que hai que incorporar. Falamos dun novo modelo fiscal xusto e sostible. É dicir, a recarga será un 100% adicional sobre o imposto autonómico, cun límite de 5 estancias por persoa. Os ingresos municipais obtidos estarán afectados nun mínimo dun 80% a accións de turismo sostible, a promoción turística responsable, a mellora das infraestructuras e equipamentos públicos, a diversificación da oferta turística e a protección do medio e do patrimonio local. Porque non se trata só de ter unha política fiscal, sino tamén de ver a donde se dirixe. É dicir, é unha política económica de carácter global, pensando en protexer o patrimonio, en coidar os servicios públicos, en mellorar os equipamentos e en manter os servicios. E que sea, polo tanto, unha medida socialmente xusta. É dicir, están exentas ou non suxeitas á recarga persoas en situacións como estancias por motivos sanitarios, menores non emancipados, persoas cun alto grado de discapacidade, deportistas federados en competición oficial, vivendas en reformas por obras, estancias subvencionadas por programas sociais. É dicir, é unha medida que ao mesmo tempo tamén foi sometida a consulta pública previa, con participación cidadá e con informes técnicos de impacto de xénero e protección de datos. É un compromiso do Concello buscar a sustentabilidade dos servizos? Sí. Mellorar a calidade de vida? Tamén. E protexer os intereses dos coruñeses e das coruñesas? Tamén, por suposto. A ordenanza que traemos hoxe aquí para a aprobación inicial e, polo tanto, abertos a que poidamos valorar melloras que se poidan facer, é unha mostra clara do compromiso do Goberno municipal cun modelo de cidade responsable no uso dos recursos, equilibrado entre o turismo e a calidade de vida das veciñas e veciños e sostible tanto ambiental como financieiramente. Exactamente, teño que recordar que estamos a falar de implementar unha norma que xa existe e que xa podemos ver noutros ámbitos e noutras entidades locais. Sobre a consulta pública, recordar que se levou a cabo entre o 30 de xaneiro e o 26 de febreiro, que introducimos despois de escoitar a diferentes sectores algunhas disposicións transitorias. E máis, se falou moito do tema dos cruceiros, está habendo un récord de cruceiros na cidade, creo que pois estamos diante de datos moi contundentes, con máis de 150 cruceiros no ano. Introducimos unha transitoriedade ata o 1 de xaneiro do 2026. E por que o facemos? De forma obxectiva, tendo en conta que cando se puso en marcha a aprobación desta norma, unha boa parte deses pasaxes, desos cruceiros, estaba vendido. E, polo tanto, para non repercutir negativamente nas empresas que xa tiñan unha operativa con respecto ao ano 25, é dicir, non tiñan incorporados os costes dunha normativa que non existía. Polo tanto, parece razonable atender a petición feita dende o Porto e dende as empresas que se adican a este tipo de actividades. Ben é certo que se alguén considera que esta actividade non debe de estar penalizada con ningún tipo de recarga, sempre quen establece a normativa base, que neste caso foi a Xunta de Galicia, pode modificala cando o considere. Evidentemente, aprobárono, non sei se se deron conta do que aprobaban ou non, pero en calquera caso, a realidade é que para este ano 25 están exentos. E a partir do 26, xa con coñecemento da norma, pois como no resto de cidades nas que operan os cruceiros. Bueno, non estaría de máis, ao mismo tempo, que recordáramos o que supón o tipo de recarga. Falamos de recargas de 1 euro ata un máximo de 2,5. Para un hotel de 5 estrelas ou de 4 estrelas superior, 2,5. Cando falamos de hoteles de dúas estrelas ou de unha estrela, de 1,5, por poñer un exemplo. Cando falamos de vivendas de uso turístico, vivendas turísticas, falamos de un mínimo de 1 euro e un máximo de 2. E cando falamos de embarcación de cruceiros, falamos de ata 1,5 euros. Creo que é evidente que estas cuantías non van a disuadir a ningún turista, sobre todo tendo en conta que se aplican ademais ata un máximo de 5 días de estadía e contan con exencións que xa relatei con anterioridade. Creo que estamos a falar dun momento do turismo de crecemento, o cal tamén di algo do que está facendo a cidade e de como ven a cidade no exterior. Creo que estamos en uns bons datos turísticos, pero creo que debemos de ser capaces de que ese turismo tamén contribuya de algún xeito aos gastos municipais, igual, por certo, que xa se fai noutros sitios. Todos os que están aquí, mulleres e homes, son todos moi viaxados seguramente e poden comprobar cada vez que viaxan que pagan unha pequena taxa alí donde pernoctan. Bueno, evidentemente, ninguén deixa de visitar Xinebra, Barcelona ou calquera cidade que queiran coller porque lle cobren 4, 5, 10 ou 12 euros máis. Neste caso, creo que ninguén vai a deixar de visitar a Coruña por un euro máis de tasa. Si alguén cree que vai haber menos visitantes na cidade e menos pernoctacións pola tasa turística, é un bo momento para que o diga, porque o tempo vai a poñer a cada un no seu sitio. Xa lles adianto que polo de agora, alí donde se fixo, non decreceu o número de visitantes. Non se trata de asustar nin ao turismo nin a ninguén, trátase de protexer os intereses dos coruñeses e das coruñesas, a calidade de vida e a sustentabilidade dos servicios públicos. A man do goberno está tendida para mellorar esta ordenanza. Se alguén quere facer aportacións, temos un tempo entre a aprobación inicial e a aprobación definitiva para falar. Evidentemente, non vou entrar ahora aquí en cuestións que me imagino que se apuntarán a continuación, pero quería deixar ben claro estos asuntos. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Comezamos a quenda de debate señor Jorquera. Sí, señor Rodríguez, mire, cos 4.000 millóns de condonación da débeda aos que vostedes din non, pódense pagar moitas fantas. Pero vostedes prefiren que os galegos paguemos máis pola débeda que vostedes xeraron para que o señor Rueda siga facendo de pagafantas da estratexia de oposición totalmente destructiva do señor Feijóo. O señor Rueda está intentando poñer disculpas de mal pagador para renunciar á súa responsabilidade como presidente dun país e ir á conferencia de presidentes, pero en cambio xa ten reservado sitito na pancartita da manifestación en Colón para facer de pagafantas do señor Feijóo. E, por certo, seguimos sen saber quen pagaba as fantas, se o señor Feijóo ou se o señor Marcial Dorado. Polo tanto, vostedes efectivamente de pagafantas saben moito. Entrando xa en materia. O BNG non está en contra da aplicación dunha recarga municipal sobre as estadías turísticas. E non é porque alentemos a turismofobia. Todos, nalgún momento, somos turistas. Iso sí, creemos que o turismo debe ser unha actividade económica complementaria na nosa cidade, non o eixo central da nosa economía polos múltiples problemas que ocasiona unha dependencia excesiva do turismo, e creemos tamén que o turismo hai que procurar ordenalo, e iso exixe estratexias e planificación. Por exemplo, para evitar o impacto que pode ter o turismo na xentrificación de algúns barrios, ou no seu baleiramento de poboación, converténdoos nunha sorte de decorado ou de parque temático para turistas. Ou na reducción da oferta de vivendas para o alugueiro residencial e o seu encarecemento, velaí a necesidade de regular as vivendas de uso turístico. E tamén é necesario regulalo para equilibrar os custos que ocasiona a actividade turística. O turismo ten un impacto nos custos da limpeza, o mantemento e noutros servizos. Por tanto, é lóxico que os turistas contribúan a sufragar minimamente eses custos. Porque ademais as taxas que se contemplan nesta ordenanza son moi módicas. Por iso, como dixen ao comezo, o BNG non está en contra da aplicación dunha recarga municipal sobre as estadías turísticas. A propia lei galega establece que o 80% do recadado, descontados os gastos de xestión, deberá destinarse a investimentos e gastos vinculados á promoción, o impulso, a protección, o fomento e o desenvolvemento dun turismo sustentábel. E enumera distintas actuacións, como por poñer un exemplo, a mellora das infraestructuras, reformas urbanas e dotacións turísticas dos concellos, o impulso á promoción dun turismo máis sostíbel, desestacionalizado e de calidade, o impulso dunha mobilidade máis sustentábel, a mellora, o reforzo ou a ampliación dos servizos que os concellos prestan aos visitantes, ou a conservación e recuperación do patrimonio cultural e natural, así como a promoción dun turismo de calidade e respetuoso co medio natural e o patrimonio. En definitiva, a propia lei galega obriga a que o establecemento dunha taxa se destine prioritariamente a mellorar a política turística. E, por tanto, para o BNG a implantación desta taxa ten que ir acompañada de medidas que contribúan a mellorar a política turística. Porque non é política turística simplemente implantar unha taxa turística. Para mellorar a política turística é necesario asumir tamén uns compromisos mínimos. Podería agora enumerar moitos aspectos e melloras a correxir. Abonda con saír aos soportais deste edificio para ver moitos días turistas despistados preguntando se o Palacio de María Pita é a catedral. Algúns mesmo preguntan, e isto non é brincadeira, se é a Catedral de Santiago, se é a famosa Catedral de Santiago da Coruña. Por non hai sequera un panel informativo que informe de que o Palacio de María Pita é a Casa do Concello, das horas de visita e que achegue información básica sobre o edificio e as importantes coleccións que alberga. Pero non quero apartarme do obxecto deste debate. Como decía, para mellorar a política turística é necesario asumir uns compromisos mínimos. É necesario iniciar o proceso de elaboración ou actualización dun plan estratéxico de turismo. O último é do mandato 2015-2019, polo tanto, creemos que é evidente a necesaria actualización. Un compromiso mínimo é que funcione o Consorcio de Promoción do Turismo. Non é de recibo que a Xunta de Goberno do Consorcio leve máis dun ano sen convocarse. Por iso demandamos que se convoque dunha vez por todas e non é de recibo que o Consorcio de Promoción do Turismo leve 15 meses sen xerente. É necesario tamén que dunha vez por todas se dea cobertura a esta praza. Da asunción destes compromisos dependerá o sentido de voto do BNG na votación deste asunto. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Turno para o Partido Popular. Señor Lorenzo. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, buenos días a todos y a todas. La verdad que escuchándolos, decía el señor Lage, que de qué estábamos a hablar en este pleno y contaba incluso de esta tasa turística. Mire, yo le voy a decir de lo que estamos hablando en este pleno y con este tema que traen ustedes aquí para su aprobación. Primero estamos hablando de la deuda que han contraído ustedes con el bloque nacionalista en ese acuerdo que tuvieron de investidura, que uno de los temas era implantar esta tasa turística que ustedes ni siquiera creen en ella. De hecho, solo había que escuchar su exposición para ver que no daba ningún tipo de razonamiento. En este pleno, que si fuera el título de una película, yo le llamaría La edad de la inocencia. Porque yo, escuchando al señor Jorquera, condicionando su voto a los compromisos que adquiera el gobierno municipal, después de lo que le escuché en el pleno de la cuestión de confianza, de todas las críticas que hacía de los incumplimientos, pues no lo sé. La verdad que me parece muy inocente por su parte, a estas alturas de su vida política, que confíe usted que cumplan por parte del gobierno municipal cuando no ha cumplido hasta el día de hoy, y sabe usted que al final usted está apoyando por otro tipo de razones. Pero bueno, eso se lo dejo a usted, usted decida dónde quiere estar en este gobierno municipal, que está, como le han dicho, todo lo que está pasando es exclusivamente por culpa suya, entre otras cosas, porque usted está apoyando todo lo que ellos hacen. Pero hoy estamos hablando de la tasa turística, de su impuesto más, eso que le encanta, que tanto les gusta a los socialistas, esto de implantar impuestos, un impuesto que va a cambiar el lema que tenía esta ciudad, de que todo siempre se decía que la Coruña, ciudad en la que nadie es forastero, pero que ahora le vamos a cobrar por venir. Y mire, esto no son formas, por supuesto, y no se dan las circunstancias. para que implantar esta tasa turística. Le voy a decir por qué no son las formas. Y como utilizando palabras que decía usted, señor Lage, esto no, lo que le voy a contar ahora no lo cocino, no lo cociné yo, lo dicen los demás. Si usted se leyó las alegaciones que han hecho todo el sector afectado, hosteleros, hostelería, puerto, etcétera, todos hablan de un denominador común. Todos denuncian la falta de diálogo que tiene este gobierno municipal a la hora de implantar este impuesto, con lo que ni siquiera les han reunido con ellos, ni siquiera les han escuchado. Esta denuncia la hacen todos en todos sus escritos, mencionando que les hubiera gustado tener un diálogo con hostelería. Los usuarios del puerto dicen que han ustedes implantado esta tasa o quieren implantar esta tasa sin reunirse con los afectados. Hospeco también dice que lo que más le extraña es que no se haya consensuado. Esta es la forma de actuar que tiene este gobierno municipal. Cuando usted hablaba antes que el gobierno municipal de Inés Rey era el gobierno del diálogo, yo me preguntaba, pero ¿en qué realidad viven? Y esto del diálogo, que nosotros lo llevamos denunciando, que lo llevan denunciando los vecinos, ahora se lo han puesto por escrito todas las entidades afectadas por esta tasa a las que ustedes no han hecho caso. Ya le digo, no es una cociña miña, son datos. Dicho esto, ustedes no apuestan por el turismo, lo ha denunciado el señor Jorquera también. Llevamos más de un año esperando a un gerente. No hay presupuesto, no hay presupuesto para el consorcio de turismo y esto pues, sobre todo, está perjudicando gravemente a acciones eficaces que hay que tomar en la ciudad. Les voy a poner ejemplos. Congresos. En el año 2023 hubo 67 congresos en esta ciudad. En el año 2025 están previstos solo 22 congresos por esta falta de política y de apoyo municipal. Ya le digo, no existe presión turística. No se inventen lo que no hay que inventarse. En esta ciudad, de 250.000 habitantes, tuvimos el año pasado 486.000 visitantes, lo que supone una presión del 1,9 por habitante. La ocupación media anual fue del 68% en julio y en julio y agosto subió al 80%. Usted me preguntaba y decía públicamente que alguien levante la voz y diga si esto va a provocar que vengan menos turistas. No sé si va a provocar que vengan menos turistas. Ahí está su truco, ahí está su mentira. Lo que sí le digo es que va a estar usted provocando un turismo low cost en esta ciudad. Porque no es el número de turistas, sino la calidad de turistas que vienen y lo que gastan en esta ciudad. Ahí es donde está el problema, ya le digo, con la implantación de esta tasa. Lo mismo le han dicho los cruceristas. Mucho costó en esta ciudad, mucho trabajo hay detrás para que vinieran los cruceros a esta ciudad. Y ahora ustedes quieren ponerle esta tasa de ocupación como coste de escala a los cruceristas. ¿Qué pasa? Se lo ha dicho el puerto. Se lo han dicho los usuarios del puerto, se lo han dicho los consignatarios. Es el único puerto que va a cobrar tasa a los cruceristas. Con lo cual las navieras pueden decidir ir a otros puertos donde no les cobren las tasas, donde les sea más barato atracar. Esas son las consecuencias. Y les digo que el año pasado hubo 168 escalas en esta ciudad que generaron entre 35 y 40 millones de euros de gasto en la ciudad, de repercusión económica en la ciudad. ¿Qué están ustedes haciendo en este momento? ¿Dónde están ustedes trabajando para estas normas que lo único que hacen es perjudicar al turismo? Por supuesto que esto no es nuestro modelo de ciudad. Y le voy a decir una cosa, mire los ejemplos de otras ciudades de lo que ha pasado. Mire lo que pasó en Barcelona, mire lo que pasó en Palma de Mallorca, mire lo que pasó en otras comunidades que se negaron a regularlo. Y le voy a decir una cosa, usted está hablando de la Xunta. La Xunta sí que reguló la posibilidad de que ciertos concellos puedan poner la tasa turística. No es el caso de La Coruña, pero la Xunta bonifica el 100% turística en Galicia. No, no se equivoque. Ya digo, cuando no se apuesta por el turismo y ustedes están pagando una deuda que han contraído para sostenerse en el poder, llegamos a este tipo de normas, a este tipo, le digo, de normas que son poner más impuestos a los ciudadanos, más recaudatorias, pero que al final lo único que perjudican es a la ciudad. Porque no les digo, el turismo crea riqueza, viene gente a esta ciudad, gasta en los hoteles, gasta en los restaurantes, gasta en los bares, gasta en los comercios, y eso es, ya digo, riqueza e inversión. Y ustedes, con su modelo de ciudad, están haciendo todo lo contrario. Moitas grazas. Turno para o Goberno, señor Lage. Gracias, señora alcaldesa. Señor Jorquera, vou comenzar por decirlle que vamos, si lle parece, podemos facer un pouco para salirnos deste, parece que está en bucle o asunto, é dicir, os compromisos. Si non hai Comisión de Economía e Facenda, que é o compromiso establecido neste pleno durante o mes de xuño, eu pídolle que no do mes de xullo, non ao resto do goberno, que me reproben a min. Vale? Porque, claro, é que xa chegamos a un punto de que non sei como fagamos la prueba del algodón. É que isto é tremendo, non entender que cada organización política defende a súa posición. Eu xa lle digo que non o vou a descalificar, este de acordo ou non con vostede. Nos comprometémonos, vostede ten razón, hai que convocar o Consorcio de Turismo e que se convoque a Xunta correspondente. Creo que non ten moita volta. Creo que non ten moita volta. Creo que ten razón e, polo tanto, creo que na política non hai por que sempre estar enfrente do outro. Se hai alguén que ten razón, primeiro, habrá que recoñecelo e segundo, facelo. Isto é así. Xa sei que non se estila, pero nós tamén concordamos coa convocatoria da Plaza da Xerencia. Cónstame que dende a Concellería de Turismo así nolo transmitiron, teñen todo preparado para que se poida lanzar a maior brevidade posible. O razonable é que se poida levar ao Consorcio de Turismo esa convocatoria e efectivizalo. E a nosa idea é que isto se faga pois antes de que nos metamos, digamos, no período estival puro e duro e, polo tanto, quer dicer, pois que nos próximos 45 ou 50 días se faga. Saben perfectamente que procuro ser prudente cos plazos, é dicir, pode ao mellor ser 48, como poden ser 48 horas ou poden ser 12 días. En calquera caso, creo que isto hai que facelo. Eso con respecto aos compromisos e ás peticións que se fixeron, e eu pediría que comenzáramos a tramitación desta aprobación inicial da taxa turística. Despois, eu creo que, señor Lorenzo, eu agradézcolle o tono, a forma e, desde logo, a actitude respetuosa. Supoño que tampouco se estila. Discrepamos absolutamente. Absolutamente. Pero, en calquera caso, eu non lle fixen trampa ningunha. Eu preguntei se hai alguén aquí que este disposto a afirmar que pola taxa turística imos a ter menos pernoctacións, que o diga. Vostede, non sei que brincadeira quiso facer, quedouse a mitad de camiño. Eu non quito coellos da chisteira, señor Lorenzo. Vostede falou dun turismo low cost, que a taxa turística leva consigo un turismo low cost. Pediríalle, se na súa segunda intervención pode aclaralo. Que va a disminuir la calidad del turismo. O sexa, que vostede considera que os que teñen máis recursos económicos, a verdade é que vostede é innovador, eh? É innovador, todo hai que recoñecelo. Os que teñen máis recursos económicos van a deixar de vir á cidade por ter que pagar un euro. Podría entender que me dixera ao revés, pero a súa tese vais acabar estudiando si se plasma na realidade. Tamén llo digo, si vostede afirma que vai haber menos pernoctacións de persoas con maior recursos económicos, vamos a velo. Hai forma de medilo. Hai forma de medilo. Podemos coincidir en que si hai tantos ou máis usuarios na hotelería de medio e alto rango, eso é turismo de maior recursos económicos, e os que utilizan hoteles, hostelería ou outro tipo de establecementos con máis baixas retribucións, a eso se refire vostede con low cost? Eu é por entendelo. Si vostede sostén que vamos a ter un turismo low cost, ten que explicalo. E si vostede cree que alguén vai a deixar de vir á cidade por pagar un euro máis nun hotel, pois tamén é bo sabelo. Eu creo que non houbo un só argumento sobre a mesa. Para contradecir a necesidade de soster os servicios públicos e ter un equilibrio entre o turismo e esa sostenibilidade dos servicios públicos. Por certo, non puxeron un solo exemplo de donde eso non funcionaba. O que sucedeu é que en algúns sitios tuveron que facelo cando xa lles pasara a ola por riba e cando o problema xa estaba encima. Eu creo que traballar con previsión, con planificación, ser conscientes dos costes dos servicios públicos é moi importante que suceda antes de que un o pille o toro. Señor Lorenzo, vostede falou da Xunta de Galicia e dixo que recargaba o 100%, e remato, señora alcaldesa, o 100% de bonificación. A ver, ten que aclararse. Quen decideu que se lle cobre aos cruceiros? Supoño que quen pon a norma. Ou o que puxo a norma púxoa pa que non se cobrara. Tamén pode ser outra innovación. Fan a norma, pero non é pa cobrar. A verdade é que para non cobrar non se necesita norma, señor Lorenzo. Tamén é certo que é moi propio da administración autonómica non ter ningún tipo de responsabilidade en nada. Remato, señora alcaldesa. A nós nos parece que hai que exercer a responsabilidade en todos os seus planos e, polo tanto, si hai autonomía local e a norma non lo permite, facelo. Si vostedes queren eliminar o que se lles cobra aos cruceiros, téñeno moi fácil. Os mismos que puxeron a norma para cobrarlle, poden eliminala para non cobrarlle. Fágano. Moitas grazas. Segunda e última quenda de 3 minutos, señor Jorquera. Ben, moitas grazas, señores e señoras do Grupo Popular. En primeiro lugar, eu creo que hai dous xeitos de facer oposición. Un é a oposición útil, útil pensando nos cidadáns, non simplemente na calculadora electoral. Ese xeito de oposición útil consiste en exercer a crítica, facer o labor de control e fiscalización que lle corresponde á oposición, pero ao mesmo tempo intentar conseguir melloras, se esas melloras son boas para os cidadáns, intentar influir para introducir asuntos na axenda que respondan aos intereses e ás necesidades dos cidadáns e para conseguir compromisos que sexan bos para a cidade e para incluso o mellor funcionamento desta corporación. Ese é o estilo de oposición que intenta practicar o BNG. E logo hai outro estilo de facer oposición, que é intentar botar abaixo todo a ver si nas próximas gañamos nós. Pois ese non vai ser nunca o noso estilo de oposición. Si vostedes optan por ese estilo, alá vostedes. Entrando en materia, eu teño ido de turismo a localidades nas que existía unha taxa turística e, desde logo, a existencia desa taxa nunca foi motivo para que as deixase de visitar. E creo que, como a min, isto é extensível a absolutamente todo o mundo. Porque, ademais, como dixen na miña primeira intervención, as taxas que se contemplan son moi módicas. O señor Lorenzo falou na súa primeira intervención da taxa para embarcacións de cruceiro. Ben, pois teño que dicir que se contempla unha taxa de 1,5 euros por persoa e día, cando en Palma a taxa é de 2 euros, en Barcelona a taxa oscila entre os 4 e 6 euros, dependendo das horas de estadía, e se fan noite a taxa elévase a 7,5 euros, e a imposición desa taxa non fixo descender o número de cruceiros que fan escala en Palma ou en Barcelona ou que usan eses portos como porto de saída ou como porto de destino. Descoñezo se o goberno local fixo un estudo sobre o impacto do turismo de cruceiros no custo dos servizos municipais. Si o fixo a Universidade de Barcelona. A estimación do estudo feito pola Universitat de Barcelona é que os cruceiristas xeran en Barcelona un gasto en servizos de 3,1 euros por persoa e día. Un impacto no custo dos servizos moito maior que a taxa de 1,5 euros que se contempla nesta ordenanza. E, ademais, a disposición transitoria única contempla que esta taxa será de aplicación a partir de 2026 para non afectar os cruceiros que xa están comprometidos na tempada actual. Por tanto, non compartimos en absoluto os seus argumentos para votar en contra. Como dixe na intervención inicial, o sentido de voto do BNG estaba supeditado á asunción dunha serie de compromisos por parte do goberno local. O portavoz do goberno vén de asumilos, seremos vixiantes para que se cumpran e por ese motivo o BNG anuncia o voto a favor. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Turno para o Partido Popular. Señor Lorenzo. Bueno, pues yo creo que se lo dije en la primera intervención y se lo vuelvo a repetir. Aquí estamos hablando de oposición útil. Pues sí, nosotros estamos haciendo una oposición útil porque lo que pretendemos es buscar mejorar la situación de la ciudad y de los coruñeses y coruñesas. Si usted cree que ser oposición útil, señor Jorquera, es no hacer ningún tipo de alegación ni ningún tipo de enmienda a los presupuestos y dejar que se aprueben los presupuestos con esas bases de ejecución que sustraen al Pleno municipal la capacidad de controlar su ejecución, pues bueno, para usted será oposición útil, para mí no. Ya le digo, para mí no. Para mí oposición útil es lo que hicimos nosotros, hacer alegaciones y protestar y levantar la voz contra ese atropello. Dicho esto, hoy no tenemos nada de esta tasa turística. Yo entiendo que es uno de los pagos que le tienen que hacer al Bloque Nacionalista Galego por ese apoyo a este gobierno municipal, pero como todos bien sabemos, y yo lo escuchaba atentamente, señor Lage, que le sigo mucho, de verdad, y hoy no lo veo usted convencido ni siquiera de lo que dice. Sobre todo porque se va usted por las ramas, ¿no? Me decía usted, no, señor Lorenzo, dígame usted si no van a venir menos turistas por pagar 1 o 2,5 euros, etcétera. Le voy a decir varias cosas, mire. El turismo es un gran invento, como decía Alfredo Landa, ¿no? En las películas de Alfredo Landa y el turismo, la clase media utiliza mucho el turismo y le gusta mucho venir a esta ciudad. Por ejemplo, le voy a dar un ejemplo. Hay un turismo dentro de Galicia hacia Coruña a raíz de la oferta cultural que están haciendo entidades privadas como la Fundación de Marta Ortega o como la Fundación Barri de la Maza, que vienen a pasar fines de semana a Coruña. Pueden venir por la mañana y marcharse por la noche, pero vienen el fin de semana y gastan en hoteles y gastan en restaurantes. Pues a lo mejor ahora este turismo que usted dice, que este turismo que le digo, que lo podemos catar, además, en épocas que no son de alta gama, en verano me refiero, o Semana Santa, que es cuando más gente viene a la ciudad en temporada alta, pues viene durante muchos fines de semana. A lo mejor, ya le digo, seguramente esta gente dejará al menos de pernoctar en la ciudad, que es donde se la va a cobrar la tasa. Yo no estoy hablando de ricos y pobres, estoy hablando de turistas de clase media que vienen a esta ciudad, que ustedes ahora le ponen un impuesto por venir. Y ese no es el modelo que nosotros esperamos respecto a lo que sea una política turística dirigida desde este ayuntamiento. Ya digo, no tienen ustedes ni gestor para el turismo, no lo tienen desde hace año y pico, les da igual. No tienen ustedes presupuesto para políticas, para que invitar a la gente a la ciudad, y ponen ustedes, sobre todo, trabas a estas pequeñas empresas, porque muchas de las empresas del sector que se benefician de los turistas son pequeñas empresas, pequeñas y medianas empresas que ya están agobiadas por el tema de que el registro ya que tienen que hacer en los hoteles, con esa normativa que no tiene ni pies ni cabeza, y ahora se le suma más burocracia con esto de implantarle una tasa turística que tienen que liquidar y ver si está exento o no está exento, etcétera, etcétera. Más trabajo, pero poco incentivar el turismo. En una ciudad, hablamos de Barcelona, no podemos comparar Barcelona con A Coruña, por desgracia. Aquí podíamos tener más turismo si hubiéramos en su momento apostado, igual que hizo Barcelona, por una ciudad picasiana, algo que se ha olvidado en esta ciudad. Pero no podemos compararnos. La tensión o la masificación turística en Coruña es totalmente distinta. Le voy a decir un dato del Instituto Gallego de Estadística de 2024. Notaron 0,81 viajeros por cada 100 habitantes. 0,81 por cada 100. En Galicia la media es 1,24 y en Santiago la media es 2,25. No se dan las circunstancias ni las situaciones para que se implante esta tasa turística. Por supuesto, hay otro modelo de ciudad, hay otro modelo de gobernar para invitar a la gente que venga a esta ciudad, porque el turismo, ya le digo, no es un problema. El turismo es una oportunidad que tenemos que aprovechar porque supone mucha riqueza en esta ciudad y alimenta a mucha gente en esta ciudad. Nosotros tenemos otro modelo de ciudad. Por supuesto que hay otra forma de gobernar, muy distinto, por supuesto, a lo que están haciendo ustedes. Muchísimas gracias por su atención. A usted, señor Lorenzo. Señor Lage, último turno. Gracias, señora alcaldesa. Señor Jorquera, eu coincido con vostede que hai dúas formas de afrontar isto, non? E desde o acordo da discrepancia poderíamos debatir si a norma autonómica debe de ser modificada ou non, poderíamos debatir cal é o alcance da mesma, pero a proposta que somete o Goberno á consideración do Pleno non houbo matices nin aportacións por parte do grupo da dereita. Xo que teñen outro modelo de ciudad, que los que van a la Fundación Barrié ahora non van a dormir. Eso foi o que dixo o señor Lorenzo. Veñen á Fundación Barrié ou a ver a exposición da Fundación Marta Ortega. Señor Lorenzo, quero que se acorde desto, eh? A taxa turística, según vostede, vai impedir que pernocten os que ahora pernoctaban que viñan a ver exposicións. Referíase vostede a eso cando falaba do turismo de calidade? Non quedou claro si era o low cost ou non low cost. O que me quedou claro é que vostede se move entre o landismo e as películas de Martin Scorsese. Bueno, a referencia do landismo en España pois está aí. É certo que todos recordamos o landismo. Na edad da inocencia, o que non me quedou moi claro no pleno é quen facía de Michelle Pfeiffer, de Martin Scorsese ou de Daniel Day-Lewis. Quedoulle un pouco por aclarar cales eran os papeles. Tampouco entendí moi ben a referencia con respecto á taxa turística. Aprendemos digamos, os gustos cinéfilos que vostede pode ter, que lle preocupan os que van ás exposicións e que agora non van a dormir aquí porque lle vamos a cobrar un euro máis. Así como resumen de todo que están en contra. E claro, despois dice que non se lle cobran aos cruceros. Claro, Barcelona ou Lisboa, a vostede lle debe de parecer que non debemos de compararnos con Barcelona ou con Lisboa, claro. Xa houbo un señor moi importante que dixo un día: sois unha ciudad moi pequeña o que pasa é que a nós nos parece que somos moi grandes, aínda que seamos 251.000 habitantes. E creemos que si temos que mirar cara a algún sitio, non é cara aos pequenos, sino cara aos grandes. E ter a ambición de cidade, e ter o interese por facer desta cidade unha cidade con maior proyección, tamén significa entender que cousas están pasando noutros sitios e, sobre todo, poñer por diante, priorizar os intereses dos veciños e das veciñas. Que significa? Sostenibilidade dos servicios públicos. E iso non vai en contra do turismo, non vai en contra do turismo. Nin vai haber menos turismo low cost, nin vai a deixar de vir ninguén por pagar un euro máis por unha pernotación. Quedoulle claro que a norma é autonómica. Quedoulle claro que si queren cambiar algo tamén o poden cambiar no Parlamento de Galicia. Mentras exista norma autonómica e lle den capacidade a un concello, nós non somos como outros concellos que se pelea para ver si cobra a Xunta. Nós queremos cobrar nós. Nós creemos na autonomía local e defendemos un modelo no que teñamos cousas que decir. Non estamos de acordo, señor Lorenzo, pero vai haber un tempo para que podan facer aportacións. De entrada, vostedes están en contra, frontalmente. E está ben sabelo. Está ben sabelo. Non pensa o mismo o alcalde de Sevilla, que é do seu partido, por exemplo, que cree que a taxa turística se debe de implantar en cidades como a nosa, aínda que non teñamos un millón de habitantes. Polo tanto, pois temos dúas visións diferentes, isto é o debate político e estos son dous modelos diferentes. Non pasa nada, por eso vostede e está no Partido Popular e por eso nós estamos no Partido Socialista e no ámbito do centro-esquerda. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Procedemos á votación deste asunto. Votos a favor. Grazas. Votos en contra. Grazas. Queda aprobado. Facemos, se lles parece, unha pausa de 15 minutos e retomamos a sesión. Ben, retomamos a sesión, asunto número 5 da Concellería de Medio Ambiente, señor secretario. Dirección de Área de Medio Ambiente, Servicio de Medio Ambiente, aprobación inicial da ordenanza municipal para o uso racional e sostible das praias do Concello da Coruña. Moitas grazas. Ten a palabra a señora Neira, concelleira de Medio Ambiente. Despois haberá un turno de 5 minutos. Muchas gracias, señora alcaldesa. Pois efectivamente, traemos a este pleno para su aprobación inicial este texto de ordenanza de playas que, como su propio nombre indica, es para el uso racional y sostenible de las playas en el Ayuntamiento de A Coruña. Voy a tratar de hacer una exposición lo más breve posible. Han podido comprobar que la ordenanza no es un texto extenso, estamos hablando de 35 artículos, una disposición adicional, una disposición transitoria y una disposición final. Y, por lo tanto, es un texto cuyo ámbito de aplicación, como ustedes saben, son la playa de Riazor Orzán, el Matadero, San Amaro, Oza y la Cala de Bens, con las especificidades que tiene como playa canina. Quedan excluidas, por tanto, todos los arenales vinculados al Enil de la Torre de Hércules, que estamos ya en la última fase para que sea declarado como tal por parte del Consello da Xunta de Galicia. Bueno, en relación a lo que es la ordenanza, esta ordenanza forma parte de la voluntad de este Gobierno municipal de que se convierta en un texto que tiene que ser un punto de partida y no de llegada. Estamos hablando de un texto que se hace de una manera suficientemente tranquila como para casar todos aquellos intereses de todos los ciudadanos que utilizan los arenales de la ciudad de A Coruña. En este sentido, marcamos dos cuestiones que para nosotros son fundamentales. En primer lugar, la convivencia, el uso compartido de los espacios de una manera respetuosa. Y cuando hablo de la convivencia, hablo porque en determinados aspectos se alude a lo que son los usos o costumbres, las normas de civismo que tienen que existir para una convivencia normalizada. Y, en segundo lugar, la protección del medio ambiente y la adecuación a los retos medioambientales actuales, como son el cambio climático, la protección del patrimonio natural y la vigilancia y la prevención de los riesgos sanitarios. En relación al ámbito de aplicación, ya les expuse efectivamente los arenales en los cuales esta ordenanza va a ser de aplicación, las playas o las calas que quedan al margen de la misma, como son as Lapas, a Dormideras y la cala de los Moros, en la que quedaría bajo el ámbito del plan de conservación del Enil de la Torre de manera subsidiaria en todo aquello que no afecte al Enil una vez declarado, entraría la ordenanza. Y otras zonas, como serían las Amorosas, otros puntos de baño, no serían objeto de la ordenanza porque no tienen la consideración de playas en sentido estricto. En relación a los derechos y los deberes que contiene la ordenanza, estaríamos hablando del derecho que es la base de la ordenanza de convivencia dentro de los arenales, que sería disfrutar de los arenales. Cuando hablamos de disfrutar de los arenales, hablamos de que efectivamente hay una serie de cuestiones que además quedaron de manifiesto dentro de lo que fue el proceso de participación. Hablamos de un proceso de participación que realmente tuvo 90 aportaciones nada más, las que mayoritariamente se enfocaron en dos cuestiones, como era el ruido y como eran la entrada de los perros en los arenales. A favor y en contra, a favor y en contra. En este sentido, hemos tratado estas cuestiones de una manera muy similar a ordenanzas de nuestra propia comunidad autónoma, como puede ser la ordenanza de Vigo, como puede ser la cercana ordenanza de Arteixo en relación, por ejemplo, al ruido, donde se establece que efectivamente la utilización de altavoces quedará prohibida siempre y cuando resulte molesta para lo que son las mínimas normas de convivencia. Dentro, por tanto, de los derechos, además de este disfrute, estaría, el derecho de los servicios municipales que se prestan en esta ordenanza. Se recoge la limpieza, lógicamente, el socorrismo, la utilización correcta de duchas y lavapiés o las pasarelas, el acceso a la información ambiental a través del 010, O ser atendidos por el Concello si se tienen sugerencias o reclamaciones. Dentro de las obligaciones, hacer el uso racional y respetuoso de los arenales, de las zonas de baño, los servicios como las duchas, papeleras, otros elementos del mobiliario urbano, ser cívicos y adoptar conductas que eviten la suciedad. El ayuntamiento, lógicamente, tendrá que poner los elementos suficientes para mantener las playas limpias durante su uso y así se adecentan día a día, con independencia de la entrada en vigor de esta ordenanza. Ya es de costumbre en este ayuntamiento todos los trabajos previos a la hora de iniciar la temporada de baños, tanto en lo tocante a la arena como a la recogida de papeleras y contenedores. En relación a las prohibiciones, las prohibiciones que se contienen, entre otras, son la venta ambulante, salvo autorización expresa, las acampadas, hacer fuego. Lógicamente, San Juan queda exceptuado con las indicaciones que se establecen en ese bando del ayuntamiento, el uso de las duchas y lavapiés para cosas distintas de lo que es normal en una playa, como es quitarse la arena. Por lo tanto, no se puede utilizar por una cuestión de carácter medioambiental, ni champú, ni gel, ni ser un lugar para lavar mascotas. Por otra parte, en relación, y aquí vuelvo a retomar el tema de los altavoces, efectivamente, se recoge como infracción un mal uso de los mismos, pero se establece, bueno, pues la posibilidad de que se usen siempre y cuando entremos dentro de lo que sería una convivencia normal. Por lo tanto, no se permitirá un uso abusivo de los altavoces ni del sonido que pueda molestar a los demás usuarios de la playa. En relación al tabaco, en relación a fumar, el Concello puede establecer zonas libres de consumo no solamente de tabaco, también de vapeadores. Si se llegan a establecer como tales estas zonas, se recogería una sanción específica en la ordenanza. En relación a la presencia de animales, se mantiene la prohibición de que los perros vayan a la playa en el periodo de playas, en el periodo estival, estaríamos hablando del 1 de junio al 30 de septiembre, con la excepción expresa que se recoge en la ordenanza de la playa de Bens. Eso no implica que en un futuro se pueda valorar la posibilidad de abrir arenales para que puedan ser utilizados por las mascotas. No obstante, también quiero dejar aquí claro que estamos hablando de arenales que en su inmensa mayoría cuentan con la bandera azul, y la bandera azul resulta absolutamente limitante de cara a que puedan entrar los animales. Queda, lógicamente, exceptuado los animales de compañía, no solamente los animales que acompañan a los invidentes, sino cualquier animal, cualquier perro de auxilio para cualquier otra persona. En relación a los juegos y a las actividades deportivas, también se hace una regulación muy similar a la que existe ya en otros ayuntamientos. Se establece que, lógicamente, se podrá jugar a la pelota, a las palas, al vóley y similares, siempre y cuando no se moleste, porque se haga una distancia mínima de 10 metros o si la dimensión del arenal así lo permite. En relación a los deportes náuticos, como el surf o similares, se acotarán las zonas para su práctica con el fin de garantizar tanto la seguridad de las personas que practican estos deportes como los de los bañistas. Y otras cuestiones como la prohibición de la pesca submarina durante la temporada de baño, así como la regulación de su práctica en cuestiones que son de sentido común, como las boyas de señalización o la prohibición de entrar y salir con el fusil cargado hacia la arena, así como la prohibición de ocupación del dominio público marítimo terrestre con aparejos de navegación o su abandono en las playas, al igual que otros elementos como tablas, embarcaciones, remos, hamacas, para los que no se tengan los permisos correspondientes. Se establecen toda una serie de sanciones, se establecen ya determinadas en lo que es el propio articulado de la ordenanza y se establecen infracciones leves, multas hasta 750 euros, las graves desde 751 hasta 1.500 y las muy graves desde 1.501 hasta 3.000 euros. En relación a las infracciones leves, y no voy a leerlas porque tienen ustedes el texto, pero bueno, entrarían dentro de lo que es dejar basura, algo que desgraciadamente se ve en la temporada de playas en muchas ocasiones, más de las que quisiéramos en nuestros arenales. Abandonar cebos de pesca también y otros materiales con el riesgo que eso puede conllevar para los usuarios de la playa, no cumplir los horarios para la pesca, los altavoces en caso de que molesten o meter perros en verano, salvo aquellos que queden bajo el amparo legal porque sean perros de salvamento o asistencia. Las graves estaríamos hablando de la reincidencia en las leves, de utilizar parrillas, hogueras fuera, lógicamente, del San Juan cuando se esté permitido para ello, usar bombonas de gas, acampar, salvo tiendas pequeñas, fumar o vapear si la playa se ha declarado sin humo, etcétera. Y las muy graves, estaríamos hablando de una reincidencia en las graves. verter materiales contaminantes, celebrar eventos sin permiso, meter coches en el arenal, obstruir o impedir el funcionamiento de los servicios públicos e incumplir las medidas de seguridad urgentes. Y en este sentido, en muchas ocasiones se ha pensado en esos llamamientos que en determinados arenales hacen los socorristas de manera reiterada para que se respeten las zonas de prohibición de baño que en ocasiones no se hace, poniendo en peligro no solamente al usuario, sino también a quienes están prestando su trabajo en la playa. Por mi parte, nada más. Espero no haberme extendido demasiado y quedo a su disposición para el siguiente turno. Moitas grazas, señora Neira. Comezamos o debate señor Jorquera. Grazas. Antes de fixar posición, quixera facer dous apuntamentos. O primeiro, estamos a 5 de xuño, o que agora se vai votar é a aprobación inicial desta proposta de ordenanza. Se supera este trámite, ábrese un prazo para que as persoas e entidades interesadas en un prazo mínimo de 30 días poidan presentar as reclamacións e suxestións que consideren oportunas. Logo, unha vez dictaminadas as alegacións, a ordenanza ten que someterse á aprobación definitiva do Pleno e despois deberá publicarse no BOP e transcurridos 15 días hábiles entrará en vigor. Conclusión, no mellor dos casos non haberá ordenanza para uso racional e sostíbel dos nosos areais até moi avanzada a actual tempada de praias. Co cal, a eficacia práctica de suscitar este debate agora, ás portas do verán, redúcese a lembrar normas básicas de convivencia e de uso e de disfrute das nosas praias, porque apenas terá eficacia normativa no verán de 2025. E isto enlaza cunha segunda consideración. Non deberían ser necesarias novas normas se impera o sentido común, porque o que se contempla nesta ordenanza, na súa meirande parte, son cuestións de sentido común, sexa no relativo aos ruidos molestos, ás acampadas, os lumes ou acoutar e reservar espazos nas praias, sexa no que atinxe a que os xogos e a práctica deportiva non molesten ou impidan que as persoas que o desexen poidan tomar o sol, pasear ou bañarse, a que a navegación deportiva e de lecer e os deportes náuticos teñen que respetar as zonas de baño, sexa tamén no que se refire ás obrigas que todas as persoas usuarias debemos ter para manter a limpeza e a conservación do medio ou para evitar condutas que atenten contra a convivencia, a hixiene e, en definitiva, o respeto aos demais. Por todo iso, o BNG non vai dificultar a aprobación inicial desta ordenanza. Pero aparte de lembrar dereitos e obrigas aos cidadáns, o Concello tamén ten que impoñerse obrigas para sí. Estamos de acordo con todo o que se di relativo ao dominio público marítimo terrestre. Pero aproveito para lembrar que os Arcados, no complexo deportivo do Praia Clube, tamén está en dominio público terrestre. Estamos falando, ademais, dun espazo concesionado polo Concello, que segue nunha situación de abandono, como tamén acontece coa finca dos Mariño. Sabemos que a celebración de lumeiradas nas praias da Enseada do Orzán no día de San Xoán e concertos en Riazor son tradicións moi arraigadas. Por iso creemos que é imprescindíbel que se cumpla todo o estipulado no artigo 16 referido á limpeza e restauración das praias nos eventos públicos, para, entre outras cousas, minimizar o seu impacto ambiental. Mais, aínda que non sexa obxecto desta ordenanza, creemos que o parque de Bens, na contorna do Enil das Illas de San Pedro, non é o mellor espazo para seguir albergando festivais de música electrónica. Para asegurar que os deportes náuticos respeten as zonas de baño, pode ser positivo balizar a lámina de auga. Delimitando claramente a zona de baño, a zona de entrada e saída de embarcacións ou mesmo unha zona reservada para a práctica do surf e outras modalidades. Faise alusión a iso nos artigos 18.5 e 22.1, pero dun xeito moi inconcreto. Do mesmo xeito que balizar parte do areal nas praias máis grandes pode permitir que se poidan practicar xogos e deportes sen molestar as persoas que pasean ou están tomando sol. Do mesmo xeito que é totalmente lóxico que non se permita a evacuación fisiolóxica no mar e na praia e a súa contorna, pero hai que instalar máis baños. Os que hai son claramente insuficientes. Pero quero facer unha mención especial ás restriccións que se establecen na tempada de verán á presenza de cans nas praias. Na Coruña hai unha soa praia canina, a praia de Bens, un areal moi afastado da cidade, no que ademais o mar é moi perigoso. Unha praia, ademais, con grandes carencias de servizos e que moitas veces está nun estado lamentábel de sucidade pola acumulación de residuos e mesmo pola presenza de verteduras nas súas augas. É imprescindíbel que o Concello tome en serio adecentar este areal e estude a maiores outras alternativas, como pode ser permitir no verán o acceso de cans a algunhas praias en franxas horarias con moi pouca presenza de bañistas. Por exemplo, de 21:30 a 23:30 e de 8 a 10 da mañá. Mesmo, se for necesario, acoutando zonas concretas das praias e, por suposto, exixindo ás persoas responsábeis que cumpran cas súas obrigas e respeten as normas de convivencia. Vostede fixo alusión á incompatibilidade co feito de que as praias teñan bandeira azul pero eu quero lembrar, con todo o respeto á Fundación Promotora das Bandeiras Azuis, que é un distintivo que outorga unha fundación privada, non a ONU. É máis un reclamo turístico de impacto ademais dubidoso que garantía de até o extremo de que a propia normativa para poder aspirar a ter bandeira azul, nalgúns casos, obriga a contradecir a normativa estatal e autonómica. Por poñer un exemplo, só se permite o acceso de cans guía e non de cans de asistencia e de cans de salvamento en contra do establecido pola normativa estatal e autonómica. Polo tanto, tamén, ao mellor, hai que considerar que non teñen por que optar todas as praias, todos os areais a bandeira azul, iso sí, por suposto, asegurar En calquera caso, e xa conclúo, señora alcaldesa. O que pedimos é que se estude esta posibilidade. O BNG vai votar, en calquera caso, a favor, dado que estamos ante a aprobación inicial, pero agardamos que no trámite que agora comeza se incorporen algunhas destas suxestións. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Jorquera. Turno para o Partido Popular. Buenos días a todas las personas presentes en el Salón de Plenos del Palacio Municipal y a todas aquellas personas que nos siguen desde sus puestos de trabajo o desde sus casas. Ojalá este documento, que impacta directamente en el disfrute de nuestros espacios costeros, hubiese sido el resultado de un proceso reflexivo al cual nos hubiesen invitado a participar. Nos encontramos debatiendo una ordenanza de playas en un momento peculiar, con una temporada de playas a la vuelta de la esquina y con la prohibición de animales domésticos en vigor desde el 1 de junio. Es evidente que esta normativa no podrá ser implantada este año. Eso plantea el interrogante. ¿Por qué se nos presenta en este mes esta aprobación inicial? Traernos un texto que parece un copia y pega de otras ordenanzas sin considerar las características propias de A Coruña y los tiempos actuales denota una falta de visión y un desaprovechamiento de la oportunidad de construir una normativa verdaderamente adaptada a nuestras necesidades. Las playas en Coruña se utilizan todo el año, no son solo para el verano. Hemos notado que su propuesta de ordenanza en el capítulo 2, artículo 4, sobre derechos y deberes, establece una marcada desproporción. Se reconocen solo 3 derechos para los usuarios de las playas, mientras que las obligaciones y prohibiciones se extienden a 8 apartados. Creemos firmemente que una ordenanza debe equilibrar estos aspectos, empoderando a los ciudadanos con derechos claros a la par que se les exige responsabilidad. Uno de los puntos más críticos que echamos de menos en este texto es un compromiso normativo explícito con las personas con discapacidad. La ordenanza debería ser una herramienta para garantizar la accesibilidad universal en todas nuestras playas y para ello es indispensable un apartado que establezca el derecho a accesibilidad A todas las personas con discapacidad y que promueva y contenga los siguientes aspectos. Participación activa de las entidades que representan a las personas con discapacidad en el proceso de elaboración. Auditorías periódicas para identificar barreras y áreas de mejora. Creación de itinerarios accesibles, incluyendo las pasarelas adaptadas y la señalización adecuada. La instalación de sillas anfibias y otros dispositivos en apoyo en el baño, así como la gestión de su uso y disponibilidad. La accesibilidad de los aseos y vestuarios y duchas. La organización de espacios de sombra y zonas de descanso accesibles. Acciones para formar al personal de las playas en atención a personas con discapacidad y en el uso de los recursos disponibles. Nos genera confusión la disparidad de información sobre la accesibilidad de nuestras playas. Mientras el buscador Google indica 5 arenales adaptados, Orzán, Riazor, San Amaro, Oza y Matadero, la página web municipal visitcoruña.com, creada con la participación de Grúmico, solo menciona 3, Orzán, Riazor y Playa de Oza. Es fundamental que el Ayuntamiento actualice y corrija esta información para garantizar la claridad y la confianza de los ciudadanos y visitantes. Nos preguntamos, ¿por qué este Gobierno no puede garantizar la accesibilidad universal en el articulado de la norma? Creemos firmemente en el derecho de todas las personas coruñesas con discapacidad a disfrutar plenamente de las playas de su ciudad. Por ello es indispensable que este Gobierno se comprometa a ejecutar y a dotar todas las playas de los medios necesarios para tal fin. La falta de atención a los problemas de accesibilidad en este mismo Palacio Municipal, denunciado reiteradamente por mi compañera Rosalía, nos hace dudar del compromiso real con esta causa en nuestras playas. Asimismo, echamos en falta un artículo en la ordenanza que comprometa al Ayuntamiento a establecer puntos de información permanentes en todas las playas. Es un derecho y una obligación de los usuarios el conocer las normativas y los servicios disponibles. Esta información debe ser correcta, accesible, permanente y cambiante, no limitada solo a las épocas estivales. Debería incluir como mínimo nombre y localización física de la playa y sus características, código de la zona de baño, descripción de todos los servicios disponibles, aclaraciones sobre los diferentes indicadores de peligro, accesos a las playas, localización de los puestos de primeros auxilios y vigilancia, número de teléfonos de emergencias y de otros de interés, horarios de salvamento marítimo, controles periódicos de la calidad del agua, espacios naturales protegidos si los hubiera y pictogramas. Siguiendo con el análisis del texto normativo propuesto, nos pararemos sobre el capítulo 2, artículo 9, sobre la presencia de animales domésticos, que requiere una reflexión profunda. En una ciudad con más de 32.000 perros censados, según el Registro Gallego de Identificación de Animales de Compañía, limitar su esparcimiento a una única cala y prohibirles el uso de las demás de las playas de la ciudad nos parece insuficiente y poco coherente con el concepto de ser una ciudad pet-friendly. Además, la respuesta de este Gobierno sobre la falta de limpieza de la cala designada playa canina, que nos dieron al grupo por escrito, bajo el argumento de que es una cala y no se limpia, es inaceptable. Estamos hablando de un espacio que incumple reiteradamente las medidas sanitarias aconsejables. Su ubicación lejana a la ciudad, la suciedad y la falta de instalaciones hacen que los propietarios no vean adecuado llevar a sus mascotas allí. ¿No sería más correcto reconocer el error y designar otro arenal que cumpla con las condiciones necesarias en lugar de persistir en una solución ineficaz? Una ciudad que se precia de ser pet-friendly no puede privar a los coruñeses y a sus visitantes con perros, a los cuales vamos a cobrar una tasa, del derecho a disfrutar de sus playas. La ordenanza abre la puerta a designar áreas de esparcimiento canino temporales o permanentes. Desde este grupo municipal les animamos a que las designen pronto. ¿Cuál es el precio que están dispuestos a pagar por conseguir las banderas azules? Ya han sacrificado el disfrute y la salud de 32.000 perros de esta ciudad y de sus dueños, impidiéndoles ir a los arenales para contentar a ADEAC. ¿Qué medida sanitaria invoca? ¿Qué medida sanitaria invocan para impedir el acceso de los perros a los arenales a la noche o a primera hora de la mañana cuando no hay servicios de playa? Si ADEAC lo pide, como parece ser que su presidente lo hizo esta semana en un periódico, que se eliminen las duchas y las papeleras de las playas coruñesas, nos van a dar un trapo para limpiarnos y una bolsa para llevar los excrementos, los desperdicios. Termino. Finalmente, y por eso lo decía al inicio de mi intervención, que no era una ordenanza pensada para los tiempos actuales. Quiero terminar haciendo una petición que me ha llegado de muchos ciudadanos que son amantes del surf, gentes que se bañan todos los años en el mar o personas que pasan con sus perros por las playas. No limiten la limpieza de los arenales a la época estival. La presencia de vidrios, anzuelos y otros elementos cortantes representan un peligro considerable para animales y personas que caminan descalza por la arena durante esos periodos. La seguridad y el disfrute de nuestras playas deben ser una prioridad constante y más en una ciudad que, según nuestra alcaldesa, huele a mar por los cuatro costados. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Neira, pecha o debate. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, voy a tratar de responder a todo lo que se ha planteado, y si se me pasa algo, no es desde luego de manera voluntaria y consciente. Señor Jorquera, tengo que darle la razón en que lógicamente vamos tarde. Negarlo sería un absurdo y que me hubiera gustado seguramente haber tenido la capacidad de haberla traído anteriormente. Dicho esto, no es que no vaya a tener impacto, porque las playas no solamente se utilizan en verano, se utilizan también en invierno. La normativa también se tiene que ser de aplicación en invierno. La gente también comete actos de incivismo absolutamente incomprensibles también en invierno, fuera de la temporada de playas. Y además va a haber verano el año que viene, y va a haber verano dentro de 2, y va a haber verano dentro de 4. Pues seguramente tendríamos que haberla traído antes nosotros, y antes los que gobernaron antes, y antes los que gobernaron antes, y antes los que estuvimos antes también. Porque playas hubo siempre y la ordenanza es de ahora. Es verdad que es en los últimos tiempos cuando los ayuntamientos están haciendo un trabajo, bueno, pues mucho más específico de cara a la ordenanza de playas. También es verdad que hay otros ayuntamientos que lo tienen desde hace muchísimos años. Dicho esto, yo le agradezco, desde luego, el apoyo de su grupo a este texto, a esta aprobación inicial y, desde luego, con la mano tendida para poder hablar de toda cuanta mejora consideren ustedes que es oportuno, igual que el Partido Popular, Igual que el Partido Popular, toda mejora que ustedes consideren que es oportuno para que la ordenanza sea una ordenanza que efectivamente garantice la convivencia. Y yo le puedo dar la razón en el sentido común, pero el sentido común, desgraciadamente, nos dice que a pesar de existir ordenanzas tenemos que recoger las deposiciones de los perros y no se hace. Por eso se va a sacar en breve campañas que vuelvan otra vez a concienciar sobre esa necesidad, porque no podemos tener un policía detrás de cada ciudadano, de cada ciudadano que no recoge la deposición de su perro o de cada ciudadano que sin tener perro también tira las colillas a la calle o tira la basura fuera de hora. Quiero decir, existe un incumplimiento de la norma y, por lo tanto, tienen que haber ordenanzas que establezcan derechos y que establezcan deberes. Yo no voy a entrar, además, en la demagogia que hizo el señor Amado sobre 4 derechos y 25 obligaciones. Pues sí, pues la sociedad es así, uno tiene muchos derechos, uno tiene muchos derechos y también tiene obligaciones, obligaciones que además es un reflejo de que su derecho termina donde empieza el mío, que es la norma básica de cualquier convivencia, dentro de casa y, por supuesto, en la sociedad y en la ciudad, que es la casa común de todos. Habla usted, hizo una referencia a los arcados de Playa Club. Me comenta el concejal de urbanismo que tienen licencia ya para su rehabilitación. Y habla usted de la playa de Canina, de la playa de Bens. Y aquí le voy a contestar a los dos. Con el tema de los perros y el acceso a las playas tendremos que hacer una reflexión. Claro que hay 32.000 perros en la ciudad. También hay muchísimas personas que no tienen perro y hay que hacer convivir ambos derechos. La persona que tiene el perro y, lógicamente, ese perro puede acceder a determinados lugares. Estamos hablando, además, de que en los últimos tiempos hemos aumentado las zonas de esparcimiento canino. Por cierto, debido a ese sentido común que dice el señor Jorquera, y yo coincido que tiene que haber, no debería haber problemas de convivencia y, desafortunadamente, los hay. En las playas los habría, porque ¿dónde se establece el control para saber dónde el perro hace sus necesidades? Se tiene siempre, de noche, de día, controlado al perro en arenales del tamaño de los nuestros. Eso en primer lugar. Y después vamos a ir a la norma, a las banderas azules. Díganos ustedes qué playa quieren que se les saque la bandera azul para que puedan acceder los perros. No pueden acceder. En Arteixo se hacía, se sacaba la bandera, se volvía a colocar y acaban de hacer una modificación hace nada, en junio acaba de salir en el BOP de la nueva ordenanza de playas, donde ya se establece la prohibición absoluta de que en las playas entren los perros, porque es incompatible con la bandera azul. Es verdad que lo da una fundación, pero también es verdad que se basa en unos criterios que establece la Organización Mundial de la Salud. Y cuando hablamos de... Sí, señor Amado, sí. Sí, señor Amado, sí. Y cuando hablamos de la limpieza de la playa de Bens, de la cala de Bens, yo quiero que me enseñe usted esa pregunta escrita, ¿dónde se dice que no se limpia esa playa? Pues se lo agradezco infinito, se lo agradezco infinito. Esa playa se limpia. Se limpia de manera manual. Es que ya se lo expliqué yo, creo que fue al señor Jorquera, en la primera pregunta oral o intervención que yo tuve como concejala de Medio Ambiente. Se limpia de manera manual, porque no puede entrar la máquina tal y como es esa playa. Podemos analizar la presencia de perros en alguna de las calas. Quedan pocas, ¿eh? Porque las que no tienen bandera azul entran dentro del ámbito del ENIL, que eso ya será harina de otro costal. Pues a lo mejor podemos analizarlo. Podemos analizarlo, quedan pocas y lo valoramos. O incluso, díganme ustedes, oiga, quítale la bandera azul a la playa Lazareto, a la playa de Oza. Pues a lo mejor se podría plantear. Si ustedes a mí me preguntan personalmente, no sería partidaria. Ahora, de analizar la entrada en alguna cala, pues a lo mejor sí. Dicho esto, también existen personal técnico y veterinarios que no aconsejan la entrada de los perros en las playas en temporada de verano, pero yo no soy técnica en esta materia y, lógicamente, no voy a entrar en ese. Simplemente agradecerles a ustedes la aprobación inicial, agradecerles desde luego todas las aportaciones que ustedes puedan efectuar. Yo quedo desde luego a su disposición, quedo también a la disposición del Grupo del Partido Popular para todas aquellas aportaciones o todos aquellos puntos de encuentro o aquellas cuestiones que ustedes creen que debiendo estar en la ordenanza no están, o al revés, para poder hacer una ordenanza que además va a regular un espacio de convivencia fundamental sin el cual nuestra ciudad no es lo que es, para poder dar una mejor respuesta a los ciudadanos. Ya no me da tiempo sobre el tema de la accesibilidad. Muchas de las cuestiones que decía el señor Amado ya están, ya se establecen. Y en relación al tema del balizamiento, que también se me olvidaba, es difícil el balizamiento en el mar. por las propias características del mar. Desde el Departamento de Seguridad Ciudadana se nos indica además que las banderas azules en las playas de la ciudad, y en este caso estoy hablando de Lorzán, de Riazor y del Matadero, se les da incluso sin balizamiento en mar. Por lo tanto, cumplimos con todas las condiciones, las circunstancias y las características del mar en nuestra ciudad y de cada cala y cada playa son las que son, y por lo tanto hemos tratado de ajustarnos en la medida de nuestras posibilidades a cada una de ellas. Por mi parte, nada más y muchas gracias y perdón por haberme extendido. Moitas grazas, señora Neira. Procedemos á votación deste asunto, maioría simple tamén para a súa aprobación. Votos a favor. Grazas. Votos en contra. Grazas. Queda aprobada. Concellería de Urbanismo, Rehabilitación e Vivenda, asunto 6, señor secretario. Asunto número 6, aprobación definitiva da ordenanza reguladora das vivendas de uso turístico na cidade da Coruña. Ben, ten a palabra o concelleiro de Urbanismo, Rehabilitación e Vivenda, señor Díaz Gallego, e despois hai dúas quendas, unha de 5 e outra de 3 minutos. Señor Díaz. Gracias, señora alcaldesa. Traemos hoy a este pleno del Ayuntamiento de A Coruña a aprobación definitiva de la ordenanza reguladora de viviendas de uso turístico, una ordenanza que se aprobó inicialmente en este mismo pleno municipal el 6 de febrero de 2025, tras lo cual se abrió un periodo de alegaciones en el que recibimos 128 alegaciones, de las cuales 111 fueron modelos tipo y 17 alegaciones individuales de personas físicas o instituciones y colectivos. La regulación de los requisitos y condiciones para implantar la actividad de viviendas de uso turístico en la ciudad se configura como la herramienta imprescindible que permite ordenar estos usos y controlar la observancia de los instrumentos de ordenación y planeamiento de aplicación. Tras obtener comprobada la relación de viviendas declaradas ante la Agencia de Turismo de Galicia y su inscripción en el registro de empresas e actividades turísticas de la Comunidad Autónoma de Galicia, conocido como REAT, y verificar que se estaba ejerciendo la actividad de uso turístico en viviendas sin contar con la habilitación administrativa municipal y en muchos casos vulnerando las determinaciones de los usos del planeamiento municipal vigente, tanto el Plan General Municipal de Ordenación como el Plan Especial de Reforma de Protección y Reforma Interior de la Ciudad Vieja y Pescadería de A Coruña, llamado PEPRI, es, creemos, más que nunca necesaria elaborar esta ordenanza y aprobar definitivamente esta ordenanza. Este asunto, el que hago referencia, la observancia de que no existía título municipal habilitante, no es un asunto menor, porque en referencia a lo que se dice por parte de algunas asociaciones, incluso algún grupo político que ya amenazan con judicializar la ordenanza antes de su aprobación por la retroactividad de las medidas que se contemplan, hay que recordar que una de las condiciones para poder abrir una vivienda de uso turístico es tener título habilitante municipal. Un título que no existía, que no tiene ninguna de las viviendas de esta ciudad hasta verano de 2024, que se puso en marcha la comunicación previa de actividad de vivienda de uso turístico. Hasta ese momento, ninguna vivienda de uso turístico contaba con título habilitante. El por qué la Xunta de Galicia registraba en el REAT esas viviendas sin título habilitante es algo que imagino que en su intervención el Grupo Popular explicará a toda esta corporación. La expansión de las viviendas de uso turístico repercute en la ciudad en distintos aspectos, fundamentalmente en el acceso a la vivienda, al reducir el parque de viviendas disponible para alquiler e incrementar los precios de los alquileres, que en caso de la gente joven resultan desproporcionados con sus ingresos. En la compatibilidad también de los usos residenciales con los turísticos, en los edificios que comparten instalaciones y espacios comunes y también en los espacios y servicios públicos que determinan el modelo de ciudad. ¿Son las VUT el principal problema, el principal causante del problema de la vivienda en la ciudad? No. Pero tampoco ayudan a resolverlo por las causas anteriormente mencionadas. Su regulación es una pieza más del puzzle en el que la pieza principal, como siempre decimos desde este gobierno municipal, es la promoción de vivienda pública y protegida, pero no por ello la necesidad de regular las VUT es menor. Tampoco lo decimos solo nosotros. Los gobiernos de izquierdas y progresistas de este país han tardado Perdón, los gobiernos de izquierdas y progresistas de este país ya lo han hecho y ustedes también, señores del Partido Popular, aunque han tardado más, ya reconocen el problema que tienen en sus ciudades y están trabajando en líneas muy similares a la que hoy traemos aquí. Hasta aquellos alcaldes y concejales que decían que no era ningún drama que 20.000 malagueños se fuesen de Málaga a vivir a Cártama porque no encontraban dónde pagarse un piso, pues ahora parece que ya entienden que la regulación de las VUT es algo necesario. Junto con los conflictos que surgen, ¿no?, en la convivencia entre el vecindario y las personas de paso en los edificios, también la oferta comercial y los servicios se van acomodando a las demandas turísticas sobre las necesidades de la propia ciudadanía. Estamos viendo como zonas de nuestra ciudad en las que se implantan viviendas de uso turístico, también los bajos comerciales pierden esa identidad o esos bajos de uso para el vecindario de las zonas y acaban siendo bajos comerciales vinculados a la propia actividad de vivienda de uso turístico de los edificios de la zona. Eso, lo que trae, desde luego, es un proceso de gentrificación y una incompatibilidad de los usos con el desarrollo de la vida cotidiana de los ciudadanos de A Coruña y, desde luego, un encarecimiento del precio en general en la ciudad. La ordenanza busca, por tanto, acomodar las viviendas de uso turístico en la posición dentro de los edificios que les corresponde, esto es, la del uso terciario. Garantizar la reversibilidad de las intervenciones de mejora en estos pisos, con la finalidad de que puedan volver a un uso residencial normal en un futuro y limitar la implantación por distritos a una densidad que consideramos adecuada y suficiente. De las alegaciones presentadas y estimadas parcialmente, al margen de errores puntuales que han sido corregidos, nos parece relevante la diferenciación clara entre las viviendas de uso turístico y el alojamiento temporal. También la permisividad de usos comerciales preexistentes en los edificios que se ocupen de forma exclusiva por VUT, impidiendo que se fuerce a estos comercios que ya existen antes de la implantación de VUT a abandonar esos bajos para poder obtener licencia como edificio de viviendas de uso turístico. Con respecto a las alegaciones rechazadas, considero desde luego relevante mencionar, de cara a efectos, ¿no?, de garantizar la seguridad jurídica que consideramos que tiene esta ordenanza, la que argumenta la falta de motivación. Considero relevante mencionar que la motivación in aliunde que se supone el informe propuesta y los informes jurídicos municipales en cuanto, a esa motivación de por qué esta ordenanza es necesaria y por qué esta ordenanza debe aplicarse en nuestra ciudad. Quedan también claros los requisitos que se solicitan para la obtención del título habilitante, la incompatibilidad del uso VUT con la existencia de ayudas a la rehabilitación previas o el régimen transitorio para que aquellas VUT que puedan hacerlo legalicen su situación. Quiero agradecer, desde luego, expresamente a las instituciones y colectivos presentes en la mesa de vivienda de uso turístico de A Coruña, sin los cuales hubiese sido mucho más complicado sacar adelante esta ordenanza, y al personal de la Concejalía de Urbanismo por su dedicación en este tema. Somos un caso de éxito en el trabajo y regulación en materia de viviendas de uso turístico, reconocido por la poco sospechosa FEM que preside el Partido Popular, y aspiramos a serlo a nivel nacional en política de vivienda, el principal problema que tiene hoy en día la ciudadanía en España y para el cual, desde luego, estamos trabajando en todos los frentes y apretando todas las palancas, tanto las que son de nuestra competencia como las que son solo de nuestra incumbencia. Hoy traemos a aprobación definitiva esta ordenanza porque queremos una ciudad mejor, queremos adelantarnos a los problemas que otros ya sufren y, sobre todo, queremos una ciudad para los coruñeses, que acoja a todos, que impulse el turismo de calidad y que no expulse a los jóvenes y a los no tan jóvenes fuera de nuestro término municipal. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Díaz. Comenzamos o debate, señora Veira. Grazas, señora alcaldesa. Para comezar, queremos anunciar que este grupo municipal vai votar a favor da ordenanza que regula a implantación das vivendas de uso turístico na nosa cidade. A ordenanza está motivada por unha cuestión de modelo de cidade sustentada xurídicamente na xurisprudencia asentada e que determina que as VUT non teñen uso residencial senón terciario. O PXOM, que determina iso, o uso terciario, di que só se pode implantar fora de. O PXOM determina que este uso terciario só se pode implantar en baixos e primeiros ou en edificios exclusivos dependendo da norma zonal. Hai moitas cousas positivas nesta ordenanza, ademais de como e onde se poden implantar, a súa determinación, a súa cronoloxía de aplicación, o procedemento para a implantación, a delimitación das zonas saturadas de vivendas de uso turístico ou o feito de que non se poidan transformar en vivendas de uso turístico vivendas que recibisen fondos públicos para a súa rehabilitación. Desde o BNG queremos deixar moi claro que as vivendas de uso turístico, tal e como proliferaron nos últimos anos, son unha ameaza directa ao dereito fundamental á vivenda e ao modelo de cidade que defendemos. Unha cidade viva, habitada, con barrios onde as persoas poidan vivir, traballar e construír comunidade. Estamos vendo como a veciñanza do centro histórico de Monte Alto, dos Mallos ou mesmo do Ensanche vai sendo expulsada para darlle paso a un turismo sen control que converte os barrios en decorados e a vivenda nun ben especulativo. Mentres milleiros de persoas, nomeadamente a xente nova, aínda que non só a xente nova, teñe cada vez máis difícil acceder a unha vivenda digna e a prezos asumíveis. Mentres pasa isto, multiplícanse os pisos turísticos rexistrados e, máis preocupante aínda, os que operan fóra de calquera marco legal. Evidentemente, isto non é progreso, isto é precarización e expulsión social. Por iso, desde o BNG reclamámoslle ao Goberno municipal valentía á hora de aplicar a ordenanza de xeito firme e valente. Primeiro, que se vaian poñendo xa a traballar para iniciar axiña a delimitación dos contornos de zonas saturadas de vivendas de uso turístico e, segundo, con inspeccións reais e efectivas para detectar e sancionar as VUT ilegais. Non podemos permitir que a Coruña se converta nun parque temático para visitantes mentres os seus habitantes son expulsados. A cidade non é un produto, é un espazo para a vida digna. Desde o BNG temos claro que o dereito á vivenda está por riba dos intereses especulativos e o lucro duns poucos. Defendemos unha cidade para vivir, non para sobrevivir. E nesta loita imos estar sempre do lado das coruñesas e dos coruñeses. Sabemos que esta medida por sí soa non abonda. Sabemos que hai que tomar medidas para mobilizar a vivenda baleira, que hai que aumentar significativamente o parque de vivenda pública, que era necesaria a declaración da Coruña como zona tensionada, malia os moitos atrancos e dificultades que inventou a Xunta de Galiza no desenvolvemento da normativa. Todas as medidas xuntas, sí, todas xuntas, poden comezar a debuxar un panorama diferente no acceso á vivenda da cidadanía da Coruña, no dereito do acceso a unha vivenda digna da cidadanía da Coruña. Desde o BNG estamos moi orgullosas de ter contribuído coa nosa acción política, presionando políticamente o goberno local, introducindo a vivenda como un asunto importante no acordo de investidura e no de orzamentos de 2024 e, por suposto, insistindo na necesidade de traer a ordenanza inicialmente como se trouxo pois hai uns meses e tamén en que se apurase coa súa aprobación definitiva ou na nosa exixencia de que se traballase na declaración da Coruña como zona tensionada, cuestión que figuraba no acordo de investidura. Exixencia, sí, porque dicimos porque efectivamente se o goberno local teimase únicamente en impulsar a súa axenda e renunciase a implementar o que está escrito nos acordos de investidura, nos acordos orzamentarios, moi probablemente todas estas medidas non se terían impulsado e, desde logo, sen o voto favorable do BNG non terían saído adiante. Nada máis. Moitas grazas. Turno para o Partido Popular. Señor Deus? Non. Señor Mora. Muchas gracias, buenas tardes. Traen a este pleno la aprobación definitiva de la ordenanza que les ha impuesto su socio de legislatura, el BNG, como acaba de mostrar la señora Veira. Y como les dije en el pleno anterior, llama la atención la premura que se han dado en su tramitación, que pretende regular lo que por suerte no es en estos momentos un problema en nuestra ciudad. Y por el contrario, sin embargo, muchos de los servicios que afectan en el día a día a la gran mayoría de nuestros vecinos se siguen prestando en precario. Su primera justificación para esta ordenanza, y así aparece en los documentos, es por la supuesta reducción del parque de viviendas disponibles para el alquiler. Y nosotros nos preguntamos, ¿de verdad creen que con esta ordenanza van a solucionar el grave problema de vivienda que tiene esta ciudad? En nuestra ciudad, como digo, hay un grave problema de acceso a la vivienda. Es el asunto que más preocupa a los coruñeses según el último estudio. Hay 300.000 viviendas vacías en la ciudad y pretenden solucionar el problema eliminando la gran mayoría de las viviendas de uso turístico, que son menos de 1.400. La alcaldesa viajó hace unos meses a la ciudad de Barcelona para establecer supuestamente alianzas y se ve que copiar modelos. Visto el debate que hoy hemos tenido aquí, vamos a comparar. No me quedó claro si al señor Lage le valía Barcelona no, o si Ginebra sí o Outes no. Vamos a comparar con Barcelona, que al señor Jorquera también le valía. Es la única ciudad que tiene limitadas estas viviendas desde 2014. Pues bien, un estudio exhaustivo de unas principales consultoras derriba los dos principales mitos. No todas las viviendas turísticas vuelven al mercado de alquiler tradicional, obviamente, y el supuesto incremento de la oferta no incide en la bajada del precio del alquiler. Es más, en los 10 primeros años el precio del alquiler se incrementó un 72%. Y por el contrario, el precio medio de la estancia hotelera subió un 30% en los últimos 5 años. Una de las consecuencias es que las viviendas pasan de ser de uso turístico a viviendas de alquiler por temporada, no de larga duración, y que en Barcelona se han multiplicado ya por 7. ¿Se han hecho ustedes la pregunta de por qué los propietarios han decidido no poner sus viviendas en alquiler tradicional? ¿No creen que la ley de vivienda es la fuerza motor que impulsa ello? ¿No son conscientes de la inseguridad jurídica que crea el marco regulatorio? Con su modelo, el propietario perderá rentabilidad, pero mantendrá su patrimonio. Mientras tanto, los inquilinos seguirán sin mercado al que optar. Mucho me temo, y así lo creo sinceramente, que ustedes han errado en el fondo, pero también en la forma. Como ya les avanzamos en su momento, estamos convencidos que la regulación de estas viviendas debe pasar, en primer lugar, por una modificación puntual del plan general, que consideramos la base fundamental del planteamiento, con el objeto de introducir una nueva figura que regule y contemple las viviendas de uso turístico. ¿Por qué hacer las cosas mal cuando se pueden hacer bien? Introduzcan una figura que recoja esta nueva realidad. Miren en otros municipios. Se puede hacer. Y como me decían a mí de pequeño en casa, si se quiere, se puede. Y si se puede, se debe. ¿Vive acaso una presión insoportable en nuestra ciudad que hace que no se pueda demorar esta cuestión? Avanzó el concejal que no. ¿O son a lo mejor sus socios del BNG los que ejercen esa presión insoportable? Una cuestión que nos preocupa mucho es el carácter retroactivo que introduce la ordenanza, a pesar del título habilitante, y con el que dejarán fuera a más del 80% de las viviendas de uso turístico. Es decir, no garantiza la continuidad de las viviendas ya existentes, lo que afecta directamente a los derechos adquiridos por los usos ya implantados legalmente en su momento por sus propietarios. ¿Por qué no se puede preservar el derecho adquirido de un propietario que hizo las cosas con arreglo a la norma? ¿Por qué ir contra ellos que además probablemente habrán realizado su inversión en reformar y adecuar la vivienda? Mucho me temo, como también sabe usted, que esto tendrá recorrido. Estamos de acuerdo, por ejemplo, en la necesaria zonificación de la ciudad para establecer un cálculo y dotar a cada zona de un número máximo de viviendas de uso turístico. Pero creemos que sería más acertado hacerlo en relación al número total de viviendas existentes en cada una de esas zonas, al ser un número mucho más estable y que se acerca mucho más a la realidad. Señores socialistas, como pueden ver, su modelo no nos convence, pero menos nos convence cómo quieren llevarlo a cabo. Dicen que son un caso de éxito. Esperemos que la ciudad y los coruñeses no mueran de ese éxito. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Mora. Turno para o señor Díaz. Sí, agradecer desde luego el voto favorable del Grupo Municipal del BNG a esta ordenanza. Compartimos desde luego el modelo de ciudad que mencionaba la señora Veira, un modelo de ciudad en el que los coruñeses estén en el centro, un modelo de ciudad en el que la política municipal, siendo el derecho a la vivienda uno de los principales problemas, ¿no?, que está surgiendo en este momento, pues, la política municipal asuma esa política de vivienda como algo propio, aunque otras administraciones tienen las competencias, pues nosotros, como decía, tenemos esa incumbencia y desde luego deberemos trabajar en lo que en nuestras competencias nos permiten. No queremos expulsar a la ciudadanía de sus casas para implantar VUTs. Es una reflexión que a lo mejor a alguien le puede parecer exagerada en Coruña, pero también parecía exagerada en Barcelona o en Málaga hace años, y hoy en día en Málaga, en el centro de la ciudad, creo que no queda ni un solo malagueño, porque el edificio que no es un hotel es un edificio de VUTs, y bueno, pues ya están sufriéndolo desde luego, pues eso, en sus propias carnes, los propios concejales del Partido Popular que gobiernan la ciudad y que están planteándose seriamente, con muchos años de retraso, regular las viviendas de uso turístico. Les deseo mucha suerte. Yo creo que va a tener un camino más difícil que el de Coruña, que desde luego hemos puesto las medidas antes, ¿no?, de llegar a ese punto de no retorno. No queremos esperar a ese punto de no retorno en el que están otras ciudades españolas. Cogemos desde luego el guante de la valentía a la hora de aplicar la ordenanza y desde luego estaremos vigilantes en el cumplimiento de la misma, porque además será positivo para la ciudad. Agradecer, como digo, el apoyo del BNG y tanto hoy, desde luego, como en la propia negociación de la ordenanza todos estos meses. Y con respecto a eso, señor Mora, me refiero, la política no es imposición, es negociación. Yo sé que a ustedes les cuesta entender lo que es negociar con otros grupos políticos y por eso solo gobiernan cuando ganan por mayoría absoluta, pero hay partidos que sí que entendemos que la negociación forma parte de la propia esencia de la política y por eso podemos llegar a acuerdos con todos los partidos políticos y gobernar y acordar sin ninguno de los problemas. Claro, su posición es difícil, yo no se lo niego, porque es que el Partido Popular en materia de vivienda yo no sé qué ha hecho en los últimos años. Ni en materia de vivienda ni en materia de vivienda de uso turístico. Habla usted de la retroactividad de la medida. No vengan a reclamar esos propietarios al ayuntamiento. Seguramente ellos de buena fe creían que estaban haciendo toda la tramitación como tenían que hacerla, pero cuando llegan al REAT a inscribirse, a lo mejor alguien en la Xunta de Galicia les tenía que haber dicho que no podían inscribir la vivienda de uso turístico porque no tenían título habilitante. ¿Por qué registraban ustedes las viviendas de uso turístico sin título habilitante? Porque a lo mejor a quien tienen que reclamar es a la Agencia Gallega de Turismo, no es al Ayuntamiento de A Coruña. Y con respecto a la política de vivienda en general, pues es que desde luego tiene bastantes bemoles que vengan ustedes aquí a dar lecciones y que nos digan si nos importa más o menos o qué medidas estamos tomando o qué medidas no estamos tomando. Las medidas del Partido Popular en la ciudad ya las conocemos de 2009 a 2023, 40 viviendas públicas. Yo no sé cuántas viviendas de uso turístico van a volver al alquiler tradicional, pero estoy convencido de que más que las viviendas públicas que ha construido la Xunta en los últimos años. Porque han sido 40. Tampoco le veo especial problema, porque lo señalaba usted, que en Barcelona gran parte de esas viviendas han pasado al alquiler de temporada. El alquiler de temporada, entre otras cosas, es el alquiler, por ejemplo, para estudiantes, que está sufriendo mucho en nuestra ciudad, porque hay estudiantes que antes conseguían con facilidad un piso para poder estudiar en la Universidad de A Coruña y ahora no pueden porque esa vivienda es una vivienda VUT. A mí no nos preocupa en absoluto, como si la totalidad de las viviendas de uso turístico de la ciudad pasan al alquiler de temporada para dar respuesta a esos estudiantes. No tengo ningún problema. Esos estudiantes son ciudadanos de Coruña desde el momento y hora en el que se matriculan en esta universidad, trabajan, usan nuestros servicios y viven en la ciudad como cualquier ciudadano más. Necesitan esa vivienda como la necesita cualquier ciudadano más de esta ciudad. Por lo tanto, si el fracaso de la ordenanza va a ser que la totalidad de las viviendas de uso turístico pasan al alquiler de temporada, desde luego asumo el fracaso sin ningún tipo de problema. Y, bueno, yo si quiere le hablamos del caso de Barcelona. No hay ningún problema en hablar del caso de Barcelona, porque los datos que dan ustedes yo no sé dónde se los sacan, pero pregunten ustedes al Grupo Municipal del Partido Popular en Barcelona, que obtenga los datos del Gobierno Municipal de Barcelona, y sabrán que ha descendido el alquiler en la ciudad de Barcelona en el último año más de un 5%, sabrán que hubo casi 800 contratos más de alquiler en el Ayuntamiento de Barcelona en el último año. Por tanto, las medidas que se han tomado en el Ayuntamiento de Barcelona en lo que respecta a la regulación de las VUT y en lo que respecta a la declaración como zona tensionada, no solo no han provocado esa catástrofe que ustedes anuncian, sino que todo lo contrario. Han bajado los alquileres y ha habido más contratos de alquiler tradicional en la ciudad. A lo mejor el modelo en el que ustedes tienen que mirar es el de Madrid, esa idea suya, ese experimento liberal suyo de dejar que la ciudad, que cada uno haga lo que les haga de las narices, en el cual el alquiler se está disparando por encima del 10% cada año y no pasa nada. y en el cual, por mucho que ustedes regulen las VUT, como nadie inspecciona, pues, hay un registro en el que dicen que hay 10.000 y después resulta que hay 850.000 porque no controla nadie. Si ese es su modelo, desde luego el modelo de Coruña no va a ser y no va a ser el modelo en el que nosotros miremos. Desde luego Madrid es la última ciudad a la que miraremos para implementar las políticas de vivienda de Coruña, porque desde luego creemos que la política de vivienda lo que requiere es una intervención audaz y valiente de las instituciones, de la administración pública, tanto municipal como autonómica como estatal, y no el dejarla suelta a ver qué pasa, que es lo que están ustedes aplicando en Madrid, y lo que está haciendo es una expulsión también masiva de la población de Madrid a otras ciudades del entorno, porque no puede pagarse nadie un alquiler en el centro de Madrid, que hace años sí que se podía. Y en todo caso, pues como le digo, esa es la política que ustedes defienden y desde luego no la que vamos a defender nosotros. Nosotros vamos a defender esta ordenanza de viviendas de uso turístico, vamos a defenderla porque vamos a limitar esa posición de las viviendas de uso turístico en los edificios, porque consideramos que como uso terciario tienen que estar limitadas, y desde luego vamos a defender una política de vivienda en la cual creemos que es la política de vivienda en la cual se impulsa vivienda pública en un mayor número que el que ha impulsado la Xunta de Galicia en los últimos años y se controlan los alquileres mediante esa declaración de zona tensionada. Gracias. Ben, moitas grazas. Segunda e última quenda de 3 minutos, señora Veira. Grazas. Sí, efectivamente, os problemas hai que poñerlles solución e para poñerlles solución hai que recoñecelos, evidentemente. Se o Partido Popular non recoñece que hai un problema coas vivendas de uso turístico, pois o diálogo xa evidentemente está morto. A cuestión é que os problemas hai que resolvelos antes de que efectivamente sexan irresolúveis e non haxa xa volta atrás. Mire, fala vostede de inseguridade xurídica das persoas que queren alugar un piso. Entón, é que se houbese tal inseguridade xurídica é que ninguén viviría de aluguer, pero non é verdade. É que vostedes pintan un panorama que está a anos luz da realidade. A inseguridade xurídica é das persoas que queren alugar un piso, xurídica é vital, das persoas que queren alugar un piso e non dan encontrado algo que poidan pagar que estea en situación digna, mínimamente digna. Esa é a inseguridade vital, esa é a inseguridade xurídica na que viven as cidadás e os cidadáns. Esa é a absoluta realidade. E mire, é que o Partido Popular veña a falar de dereito á vivenda a este pleno ten narices. Que falen vostedes de vivenda cando recortaron 1.800 millóns de euros en 15 anos do orzamento da Xunta de Galiza, ten narices. Que veñan vostedes aquí a falar de dereito á vivenda cando o señor Rodríguez votou en contra no Parlamento de Galiza dunha iniciativa que era precisamente unha batería de propostas para que o estudantado puidese vir, que as persoas puidesen vir a estudar á Universidade da Coruña, á cidade da Coruña, e o señor Rodríguez votou en contra. Pero de que veñen a falar vostedes de dereito á vivenda? Por certo, dixo vostede 300.000 vivendas baleiras na cidade da Coruña. Non me dan as contas, creo que foi un lapsus linguae. Dixo 300.000, pero non pasa nada. Tampouco son 30.000, Pero xa o falaremos noutro momento do pleno, non? Miren, si a vivenda ao final non volve ao aluguer tradicional, será porque alguén o retén, esa vivenda. Porque alguén a retén e algo haberá que facer, evidentemente. Pero fano desde un punto de vista absolutamente especulativo. Un momento, si pasa... señor San Claudio. Só tardou 4 horas en facer o que non ten que facer. Porfa, garde silencio. Continúe. En todo caso, efectivamente, nós o que non vamos permitir coa nosa acción política, coa acción política do Bloque Nacionalista Galego, é que a vivenda siga sendo un ben especulativo e todas as medidas que se poidan tomar para que efectivamente se cumpra co dereito á vivenda, ímolas tomar e ímolas impulsar incluso estando na oposición e facendo esta oposición útil, que é o que nos caracteriza na nosa acción neste pleno. Nada máis. Moitas grazas, señora Veira. Señor Mora, turno de réplica. Muchas gracias. Señor Díaz, nosotros dialogamos con los ciudadanos, ustedes con nosotros no quieren. Y en todo caso gobernamos cuando ganamos, no cuando perdemos. Mire, ustedes quieren solucionar el problema de la vivienda y eso está lejos de hacerlo y lo van a agravar. Además, no pretenden diseñar, regular o implantar un modelo para alojamiento turístico. Han abandonado cualquier pretensión de ello. En consecuencia, Ni van a solucionar el problema que tiene esta ciudad con la vivienda, ni van a ofrecer un modelo sostenible para los visitantes que tiene nuestra ciudad. Lo que conseguirán es que haya menos viviendas de uso turístico, efectivamente, pero probablemente mucho más caras. Y lo que están consiguiendo es reducir a la mitad la capacidad de alojamiento de la ciudad. Y esto es un problema que debería preocuparles, fundamentalmente por el grave perjuicio que provoca en términos económicos y de promoción. Señor Lage, usted quiere recaudar con el nuevo impuesto, ¿verdad? Pues lo hará menos. Y no me refiero en este caso a sus pisos. ¿O sí? Señor Castro, usted quiere que venga gente a la ciudad y que pernocte, ¿verdad? ¿Y dónde lo hará si vamos a tener menos la mitad de la capacidad? Miren, el 75% de las viviendas de uso turístico de nuestra ciudad están en manos de particulares que solamente tienen una vivienda de este tipo. Desconozco sus verdaderas motivaciones primarias o finalistas, pero lo que sí tengo claro, y no me cabe duda, es que su modelo, con él, están convocando a las grandes fortunas o a los fondos privados para que inviertan en la ciudad. No es el ciudadano en el centro de su política. Con su regulación, priman a unos en perjuicio de los pequeños y medianos ahorradores. ¿Es eso parte de su modelo? Son ustedes los grandes defensores de los fondos de inversión, y eso ya lo hemos visto en los últimos meses. Y ahora lo serán de los grandes tenedores, a los que les preparan el camino. Ustedes han decidido hablar de vivienda y abandonar la idea de abordar un modelo de ciudad. Han organizado ustedes el emparedado perfecto a la vivienda. Por si fuera poco, además de esta ordenanza, declaran la ciudad como zona tensionada. Son ustedes unos kamikazes temerarios irresponsables y más bien retroprogresistas. Señores socialistas, han comprado el discurso nacionalista, el discurso de la turismofobia. Y el problema es que son los coruñeses los que saldrán perdiendo con ello. Y se lo reitero, creo que los requisitos y las condiciones que plantean no son las acertadas dentro de un modelo de ciudad en el que hasta que ustedes llegaron nadie era forastero. Nosotros decimos que ordenanza sí, pero modificación del plan general también. Nosotros decimos que ordenanza sí, pero preservar los derechos adquiridos también. Nosotros decimos que ordenanza sí, pero que no así. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Mora. Último turno para o señor Díaz. Sí, yo, señor Mora, le voy a plantear dos dudas que siempre me surgen cuando oigo sus argumentos en relación con las viviendas de uso turístico. Primero, cuando hablan de la necesidad de modificación del plan general, que yo creo que lo usan como un mantra para intentar justificar no apoyar la ordenanza, pero tampoco demuestran para qué. A mí me gustaría saber si ustedes quieren modificar el plan general, con qué condiciones, que nos lo cuenten ustedes en su intervención. ¿Dónde harían las viviendas de uso turístico a mayores de donde lo permite el plan general en este momento? ¿Qué condiciones tendría esa modificación del plan general para las viviendas de uso turístico? ¿O solo lo dicen, como me temo, para no apoyar esta ordenanza y para tener un argumento más vacío en el cual defender su posición? Porque si usted me dice, yo creo que hay que defender modificar el plan general porque quiero implantar viviendas de uso turístico en las plantas terceras, por ejemplo, o defiendo que se implanten las viviendas de uso turístico en plantas bajas pero vinculadas a la primera. Entonces, expónganlo aquí y a lo mejor, oye, pues a lo mejor hasta podemos llegar a algún tipo de acuerdo, pero es que no, hay que modificar el plan general, no sé para qué. El uso terciario está regulado en el plan general y la vivienda de uso turístico por el Tribunal Supremo es un uso terciario. Y ahí entro con la siguiente duda que me planteo. Si hoy estuviésemos aquí hablando de la instalación de carnicerías en un sexto piso en la calle Juan Flórez, ¿estarían ustedes con el mismo argumento? Que si coartamos la libertad del empresario carnicero por montar una carnicería en un sexto, que si la ciudad va a ser mejor porque hay una carnicería en un sexto. En fin, es un uso terciario igual que un uso BUT. Sin embargo, por algún motivo, a ustedes el que haya usos terciarios BUT en un sexto les parece estupendo y que haya un despacho de un abogado, vamos a decir, no una carnicería, un despacho de un abogado en un sexto, pues se ve que no les parece tan bien. Pero no entiendo cuál es la reflexión que hacen ustedes y de por qué unos usos terciarios no tienen ningún problema y otros sí. Desde luego, esta ordenanza es una ordenanza muy similar a las que se están implantando en otros ayuntamientos de España, ayuntamientos incluso que gobierna el Partido Popular. Me refiero que no veo acusaciones del Partido Popular a sus propios grupos municipales acusándolo de ir a favor de los fondos o de penalizar al pequeño propietario. Se están aplicando ordenanzas en municipios del Partido Popular en las cuales se siguen directrices muy similares posibilidades a esta, porque al final no hay varitas mágicas ni hemos inventado la pólvora a nadie. Me refiero, es una aplicación de la ordenanza en base a un uso terciario que ha declarado ya el Tribunal Supremo después de varias sentencias de los Tribunales Superiores de Justicia de varias comunidades autónomas. Y desde luego, lo que no le voy a tolerar al Partido Popular, que gobierna la Xunta de Galicia desde el año 2009, es que nos llame kamikazes en política de vivienda. O sea, kamikaze en política de vivienda es no hacer nada desde el 2009 en política de vivienda en la ciudad. Kamikaze es cuando tienes la mayor crisis inmobiliaria que hubo en este país en el año 2008, la Xunta de Galicia no promueva ni una sola vivienda pública en la ciudad hasta 2023. Eso es kamikaze. No, no es kamikaze intentar, por todas las vías que te permite la ley, regular el mercado de la vivienda e intentar conseguir que los ciudadanos de Coruña no tengan que irse a otro municipio para poder vivir y trabajar en nuestra ciudad. Muchas gracias. Ben, moitas grazas. Procedemos á votación deste asunto, recordando que tamén é necesaria maioría simple para a súa aprobación. Votos a favor? Grazas. Votos en contra? Grazas. Queda aprobada. Asunto número 7, señor secretario. Ratificación do texto definitivo do convenio urbanístico mixto de planeamento e execución para o desenvolvemento da área de planeamento incorporado denominada PIQ 28 parte Q de Oza. Ben, ten a palabra o concelleiro de Urbanismo para explicar este asunto e despois hai dúas quendas, unha de 5 e outra de 3 minutos. Cando queira, señor Díaz. Sí, gracias, alcaldesa. Traemos hoy a este pleno la ratificación del convenio urbanístico mixto de planeamiento y ejecución para el desarrollo del área de planeamiento incorporado del API Q28 Parque de Oza un convenio que, desde luego, busca solucionar un problema histórico del Castrillón y de la ciudad. Hemos debatido mucho en los últimos meses sobre la propuesta de ordenación recogida en el convenio para el API Parque de Oza y creo que ha sido un debate interesante, un debate que sin duda contrapone un urbanismo antiguo, menos integrador y de peor calidad urbana, a un urbanismo moderno que busca maximizar los espacios de relación, dotar de mayor calidad al tejido residencial del barrio. Las manzanas cerradas que se proponían con alturas superiores a 9 plantas dan paso a una ordenación con mayores espacios libres y que a cambio incrementa puntualmente en 4 hitos las alturas hasta las 17 plantas. Mejor calidad urbana, mejores viviendas, mayor integración de la trama existente son las premisas de las que parte este convenio y que nos muestran una realidad que no siempre se menciona y que es que la calidad de un nuevo ámbito no radica en la edificabilidad, sino en la ordenación, en una correcta ordenación. Una edificabilidad determinada no es por sí misma mala o buena, sí puede serlo la ordenación que se plantee con dicha edificabilidad. Los problemas de nuestra ciudad no han venido de la mano de la alta densidad que tenemos o de la construcción en altura, todo lo contrario. Esta configuración nos ha dotado de una mayor cercanía de la población a los servicios y de una mayor interacción social. Sin embargo, si hoy ratificásemos un convenio para construir 500 viviendas unifamiliares, seguro que tendríamos menos titulares en prensa que ratificando un nuevo desarrollo en el que mediante el planteamiento de concentrar la edificabilidad en 4 hitos de 17 alturas conseguimos espacios libres de mayor calidad para el Castrillón. Porque sostenibilidad no es construir solo con mejores estándares, sino también construir ocupando menos, consumiendo menos territorio. Traemos un convenio que se sustenta en 10 puntos con los que entiendo que nadie en el año 2025 podría estar en contra. Punto 1, una ordenación integral y cohesionada con su entorno. 2, una ordenación y una edificabilidad adaptadas a la topografía. 3, una mejora de la accesibilidad con el resto de la ciudad y con los barrios del entorno, priorizando itinerarios peatonales seguros y accesibles. 4, un espacio público sostenible y de calidad que permita el ocio y el disfrute de los vecinos de la zona. 5, una prolongación del parque de Oza hacia el Castrillón, generando una red de espacios libres en malla. 6, organizar el tráfico mediante supermanzanas, creando espacios de relación en su interior. 7, diseñar un espacio público con unas edificaciones con una imagen contemporánea que al mismo tiempo conserve la memoria y la identidad del barrio. 8, implantar nuevas tipologías residenciales y establecer reservas de vivienda pública y protegida. 9, potenciar la calidad urbana del barrio. Y 10, renovar las infraestructuras y los servicios del Castrillón mediante un amplio proceso de reurbanización que beneficiará tanto a los vecinos existentes como a los nuevos. Quien esté en contra, desde luego, de todo esto, entiendo que va a tener que argumentarlo de forma muy sólida. Es necesario mencionar también el proceso de información pública al que se ha sometido este convenio, en el cual se han presentado 59 alegaciones que han sido parcialmente atendidas. ¿En qué sentido? Pues se han incorporado la necesidad de realizar un estudio de movilidad que avale las determinaciones del planeamiento propuesto. Se introduce también la realización de un estudio de sombras que demuestre esa menor afección sobre el parque de la ordenación propuesta frente a la ordenación que está recogida en el plan general vigente, la realización de estudios arqueológicos que determinen la necesidad de cautelas en el ámbito cercano al centro deportivo y la garantía de conservación del espacio de la antigua casa consistorial de Oza como un elemento de memoria del barrio. A mayores, este Gobierno municipal ha introducido un compromiso en consonancia con la política de vivienda que estamos llevando a cabo, que está llevando a cabo el Gobierno de Inés Rey, que es el hecho de que la totalidad de la edificabilidad que le corresponde al ayuntamiento, sea protegida o libre, se dedique a la construcción de vivienda asequible en régimen de alquiler. Así como un blindaje también a los usos comerciales en planta baja con la finalidad de que las calles y los espacios libres del ámbito sean espacios de relación para la ciudadanía. Agradecer, sin lugar a dudas, a la Asociación de Vecinos del Castrillón, Urbanización Sotoiar, tanto sus esfuerzos en el pasado por evitar que se desarrollase el ámbito con una ordenación que sería muy perjudicial para la zona y para la ciudad, como por sus esfuerzos actuales por contribuir a una ordenación mejor y, por tanto, a una ciudad mejor. También al equipo redactor, técnico, tanto técnico como jurídico, que supo ver desde el principio las necesidades de la zona, nuestras líneas rojas y los intereses de la ciudad. Creo firmemente que estamos ante una de las mejores propuestas de ordenación que se han presentado en nuestra ciudad en los últimos años y es por eso que traemos al Pleno el siguiente acuerdo municipal. Aprobar primero con el informe municipal del 16 de abril de 2025, de contestación ás alegaciones presentadas al texto del convenio durante el periodo de información pública y dar contestación de estas a las personas y entidades interesadas. Segundo, ratificar el texto definitivo del convenio urbanístico mixto de planeamiento y ejecución para el desenvolvimiento del desarrollo, vamos, del área de planeamiento incorporado APIQ 28 Parque de Oza, autorizando su firma al concejal delegado responsable del área de urbanismo, rehabilitación y vivienda. Tercero, notificar este acuerdo a la Junta de Compensación y a los demás interesados, tanto también a los servicios municipales afectados. Y cuarto, emplazar a los representantes de la Junta de Compensación en el plazo legalmente establecido para proceder a su firma. Y, por último, quinto, publicar este convenio en el Diario Oficial de Galicia. Muchas gracias. Grazas, señor Díaz. Ten a palabra a señora Veira. Grazas. Pois, en primeiro lugar, sinalar que desde o BNG imos votar a favor, dado que simplemente se trata de aprobar neste momento o convenio e dado que o goberno local estivo traballando para admitir algunhas das alegacións presentadas. Así, inclúese que haberá que redactar un estudo de mobilidade que garanta a correcta conectividade da Avenida da Concordia, unha cuestión fundamental para a veciñanza do barrio do Castrillón, un estudo de asolagamento, é dicir, un estudo de sombras que vai ser moi importante para a contorna deste desenvolvemento porque inflúe tamén na súa calidade de vida, un estudo arqueolóxico dos bens do ámbito, que tamén era unha reivindicación que se puxo por escrito nas alegacións, o desenvolvemento das vivendas de protección que terán que ser en réxime de aluguer. Para nós iso é absolutamente fundamental porque entendemos efectivamente que hai que priorizar o réxime de aluguer e priorizar que todas as vivendas que se fagan e que sexan públicas se manteñan dentro do patrimonio das administracións públicas, a instalación de elementos electromecánicos universais que permitan salvar as diferenzas de altura e tamén a utilización da Casa do Concello para usos veciñais. Entendemos que son alegacións que enriquecen o convenio, que mesmo cambian, non, en moitas cuestións o convenio e que creemos que serven para que a veciñanza efectivamente estea máis satisfeita co que se poida facer alí. Recoñecidas todas estas necesidades no convenio e toda vez que neste pleno tamén se traen outras cuestións que entendemos que son necesarias para que a Coruña avance e que estaban recollidas nos acordos suscritos neste mandato, imos votar a favor. Tamén imos votar a favor porque, como dicíamos, son avances importantes tamén para a veciñanza do Castrillón, que é un barrio que está por rematar, que. non podía continuar no estado actual, pero que hai que rematalo ben, non? Agora ben, tamén o dicimos e adiantamos que, como tamén o fixemos cando se trouxo aquí a suspensión das licenzas nas percebeiras. Teremos que ver o que di o PERI, o plan especial, que se trae a este pleno e, desde logo, non se poderá traer como se quixo, ou da mesma maneira que se quixo tramitar este convenio, que era sen contar previamente con este grupo municipal, non? Porque vai ser no plan especial onde se recollan as determinacións, a ordenación, o establecemento das alturas das edificacións, etcétera, etcétera. Vai ser aí onde se recolla todo isto e, polo tanto, nós imos ter moito que dicir, non? Nese contexto, porque vostedes, teño que reiteralo, non teñen nin maioría simple, como se demostrou hoxe neste mesmo pleno, non? Creo que á vista deste pleno queda moi claro que si o Bloque Nacionalista Galego non apoia as cuestións que se traen a pleno, evidentemente co Partido Popular non se pode contar. Hoxe veñen ademais en actitud de ser a organización política que enarbola esa bandeira dos do non hoxe están con ese modo. Entón, bueno, é evidente que sen o Bloque Nacionalista Galego non poden prosperar as cousas neste pleno e imos ter moito que dicir no que teña a ver con este plan especial. Nada máis. Grazas, señora Veira. Señor Deus ten a palabra. Hola, buenos días a todos los compañeros y compañeras de este pleno y a todas aquellas personas que nos siguen. Bienvenidos al pleno de los Trágala, o dicho de otra forma, bienvenido al pleno del intercambio de cromos entre el PSOE y el BNG. Hoy no nos toca posturear con una rotura de pactos de gobierno, hoy nos toca a un BNG que ha plegado velas ante el gobierno municipal. El problema está en que mientras el señor Jorquera y la señora Rey mueven fichas y mueven sus estrategias partidistas, la ciudad y los coruñeses sufren las consecuencias de sus cambios de humor. Y este asunto que hoy se trae a este pleno para aprobar un convenio urbanístico forma parte de esas negociaciones que suelen practicar entre ustedes con una total falta de transparencia, por supuesto, sin participación social. No hay más que recordar que este asunto fue retirado del pleno el mes pasado porque el acuerdo aún no estaba cocinado del todo. Señores y señoras del BNG, me han sorprendido ustedes hoy. De verdad que los argumentos tan pobres que han dado para justificar este voto a favor, se los rebatiré y se los recordaré después. Tanta estrategia está poniendo en evidencia sus contradicciones y falta de criterio en asuntos trascendentales para la ciudad. Este ámbito urbanístico en el corazón del barrio del Castrillón está incorporado al plan del 2013, pero ya viene del plan general del 98. Recordarles que durante su bipartito en el 2008 se aprobó un estudio de detalle en donde se aprobaron ya el reajuste de rasantes, corrección de aprovechamientos y establecimiento de condiciones estéticas. Ese estudio de detalle del 2008, aprobado por el bipartito, se recogió en el Plan General de 2013. Una de las determinaciones principales de ese estudio de detalle aprobado en el bipartito en el año 2008 era regularizar el tejido urbano del área mediante la prolongación de los viarios existentes, calle Montes, Antonio Ríos, Avenida de los Caídos, hoy Avenida de la Concordia, calle Órdenes y Casanova de Eirís. Además, esa identificación de la red viaria se establecía la ordenación, además, de los volúmenes en manzanas y espacios libres, fijando una altura de planta baja más 8 plantas como máximo. Un dato interesante también de ese estudio de detalle es que, como no se podía materializar toda la edificabilidad, ya se descartaban construir más de 20.000 metros cuadrados. Estos parámetros son los que se incluyen en esa ordenación detallada que existe en el plan general. Hemos instado desde nuestro grupo en el mandato anterior y en este al Gobierno municipal a que impulsase los desarrollos urbanísticos incluidos en el plan general. En los 4 años del mandato anterior, Inés Rey poco hizo en este sentido y fueron 4 años prácticamente en blanco, a pesar de que los problemas de la vivienda ya se iban haciendo más patentes. Ha sido en este mandato cuando el señor Lage y la señora Rey han descubierto la figura de los convenios urbanísticos como instrumento para modificar el plan general, con la intención de buscar atajos que, en mi opinión, no es lo más adecuado. ¿Cuánto se echa de menos en este pleno el criterio del señor Villoslada, que entendía que cualquier modificación del planeamiento debía realizarse con una modificación puntual, con la tramitación y la transparencia que ello conlleva. Ahora se entiende que el señor Villoslada no esté en este pleno y quizás las lluvias, el cambio de criterio de las lluvias haya influido en esa ausencia del señor Villoslada. En esto es en lo que está convirtiendo el urbanismo en esta ciudad. Durante el periodo de exposición pública se presentaron 59 alegaciones, más de 50 de ellas presentadas por vecinos del Castrillón, transmitiendo su preocupación por los términos del convenio y lo establecido y los cambios establecidos en el plan general. En resumen, que los vecinos do Castrillón se temen que les van a crear un Manhattan en el corazón del barrio. Y esto no quiere decir que estemos en contra de modelos urbanísticos de edificación en altura. Puede darse en ámbitos como se está dando de Someso, puede darse en ámbitos como el entorno de Xuxán. Pero es que estamos hablando de un barrio consolidado, con un tipo de edificación y unos edificios que tienen unas alturas consolidadas y lo construido, lo que se vaya a construir, tiene que adaptarse a ese ambiente que figura en el barrio, que es al final lo que le dicen los vecinos. Y, por cierto, que el señor Jorquera les prometió apoyar. En este sentido, la tramitación de un convenio urbanístico de este calado que modifica el plan general lo que genera es incertidumbre y falta de transparencia. Y así se pone de manifiesto en las contestaciones a las alegaciones, en las que el argumento más repetido es que no es objeto de este convenio y remite las aclaraciones a futuro a la redacción de un plan especial. Señora Veira, ya le digo yo lo que va a ser ese plan especial. Va a recoger lo que figura en el convenio. ¿O se cree usted que no está redactado ya el plan especial? A lo mejor se lo cree, pero bueno, no es así. Por eso, para disipar esas incertidumbres, la figura más adecuada sería una modificación puntual, no un convenio. Por cierto, me viene a la cabeza otro convenio, el convenio de Pocomaco. ¿A quién le han dicho los empresarios de Pocomaco que no es fiable? Es a la señora Rey y al señor Lage. Ya se lo advertimos también. No era la manera de hacerlo y que iba a generar enfrentamientos. Por los motivos expuestos, la postura del BNG resulta la más ambigua, si cabe, de todos estos tiempos. Les he oído en este pleno intervenciones hablando de especulación, pelotazo urbanístico, ladrillazo. Se han puesto en contra de desarrollos urbanísticos como el del Parque del Agra, de las Percebeiras, en donde se exigen menos alturas, menos edificabilidad y además que tiene un 40% de porcentaje de vivienda protegida. Y ahora en el Castrillón adoptan una postura diametralmente opuesta, permitiendo llegar a torres de 17 alturas para materializar la totalidad de edificabilidad, se suprimen conexiones del sistema viario y no se aumentan las zonas verdes. Mírelo en el plan, no se aumentan las zonas verdes. Se computa como zonas verdes un bulevar para ocupar con dos bloques de vivienda una parcela que figura como zona verde en el plan general. Es el pago, por ponerse de perfil en este asunto, ustedes el pago ya lo tienen en este pleno. Ya se ha aprobado la tasa turística, ya se ha ordenado la ordenanza de las viviendas turísticas. Y, por cierto, manteniendo la alcaldía de Santiago, por supuesto. Por todo ello, no estamos de acuerdo ni en la forma ni en el fondo de tramitación de este convenio urbanístico. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Díaz o seu turno. Sí, señor Deus, bueno, no voy a decir que me sorprende su intervención, pero bueno, en todo caso, unhas cuantas aclaraciones. Primero, el estudio de detalle que menciona usted no está vigente, hubo un estudio de detalle posterior, entiendo que por eso no es maldad cuando usted habla de que las alturas van a ser debajo más 8, porque las alturas vigentes en algún punto incluso superan las 11 alturas. Entiendo que es porque no se conoce el estudio de detalle que hubo por el medio del que usted menciona, que es el estudio de detalle que realmente está vigente, que hace unas alturas de 11 plantas, porque hay que contar las plantas en todas las partes, no tienes que contar alturas, las, 11, o sea, las plantas en Antonio Ríos, también puedes contarlas por la calle Montes y verá usted cómo son esas 11 plantas de mamotreto que cerraba toda la visibilidad de la calle Antonio Ríos, desde la calle Antonio Ríos al resto de la ciudad, unas vistas que desde luego si usted no conoce, le invito a conocer porque se puede ver hasta la Torre de Hércules. Y habla muy bien, habla de los convenios como si fuese una figura desde luego, no sé, esotérica o oculta. Yo, el convenio se firma, se publica, lo conoce la ciudadanía, alega, se trae al pleno. El convenio no modifica el planeamiento urbanístico, es decir, va a haber un plan especial que va a tener que tramitarse también en este pleno municipal, que también va a tener su fase de alegaciones, que va a tener informes sectoriales. Parece que estamos haciendo alguna especie de truco urbanístico oculto, cuando en realidad estamos tramitando una figura urbanística perfectamente legal y vamos a tramitar un plan especial perfectamente legal y que desde luego va a tener toda la luz y taquígrafos que merece. Usted habla de acuerdos, yo le puedo recordar el acuerdo al que llegaron ustedes con la Junta de Compensación para pagar con el dinero de todos los coruñeses los viales del Castrillón, cerca de 2 millones de euros que tenía que pagar la Junta de Compensación y que sin embargo pagó el Ayuntamiento y que desde luego gracias a este convenio se recoge que la Junta de Compensación lo va a devolver a los coruñeses. En aquel momento ustedes gobernaban, decidieron pagarle los viales a la Junta de Compensación y dejaron todo, bueno, no sé, como si podía pagarlo el Ayuntamiento cuando tenía que pagarlo la Junta. Eso sí que fue un acuerdo que desde luego no tuvo toda la luz y taquígrafos, que creo que fue denunciado por todos los grupos municipales de la oposición y por la propia Asociación de Vecinos Castrillón, Soto y Ar, porque ustedes decidieron pues, unilateralmente eso, pagarle los viales a la Junta de Compensación cuando la Junta de Compensación tenía que pagarla ellos. Entonces, en este caso, lo que busca, por lo tanto, este convenio, como decía anteriormente, es de entrada regular todo aquello que quedó pendiente, entre ellos esa devolución del dinero que el ayuntamiento pagó indebidamente en aquel momento y, desde luego, regular una ordenación de la forma más correcta posible y de la forma más adecuada a 2025. No sé, si en 2025 no se puede modificar un planeamiento del año 2008, porque a lo mejor consideramos que esa ordenación no es la correcta 20 años más tarde, pues mal vamos. Y, desde luego, si una cosa ha hecho este gobierno municipal es impulsar, desde luego, todos los desarrollos urbanísticos que se nos han solicitado y que estaban en marcha. Dice usted que no. Bueno, yo veo Visma, que está en obras, veo Fuente de San Amaro, que está en obras, hay varios polígonos de la Falperra del barrio que usted y yo compartimos en marcha, está Parque de Oza hoy en este pleno, están otros ámbitos de la ciudad, como puede ser esa modificación del ofimático. El ofimático sí ha tenido un impulso, desde luego, ha sido en este mandato, bueno, este gobierno, ¿no?, de este gobierno municipal, tanto en el mandato pasado como en este mandato. Se está acabando la urbanización de Someso, que estaba sin acabar y que nadie le había puesto, digamos, el cascabel al gato y le ha dicho a Junta de Compensación que tenía que acabarla. Desde luego, creo que hemos abierto todos los frentes urbanísticos que hemos podido, en todos aquellos ámbitos, con una voluntad, además, que es la que es, primero, garantizar un mayor acceso a la vivienda a los coruñeses, aumentar ese porcentaje de vivienda protegida, que en el caso de Parque de Oza, que a ustedes no les gusta nada esa ordenación, era un 0%, y ahora desde luego va a ser un 10% sumado a la propia edificabilidad que ya tiene el ayuntamiento ahí, que no es menor, somos el cuarto propietario del ámbito, y bueno, dotar de mayores zonas verdes, dotar de más accesibilidad. Es que sinceramente, señor Deus, no entiendo qué le parece mal de esta propuesta y por qué le parece mejor la de 2009, y sí que me gustaría que me lo explicase. 0% de vivienda protegida, aumentamos a 10, más la edificabilidad municipal. Entiendo que le prefiere el 0% de vivienda protegida. Mayores zonas verdes, entiendo que prefiere usted menores zonas verdes. Y mayor accesibilidad, hablaba la señora Veira, efectivamente, de ese elemento electromecánico que va a permitir garantizar la accesibilidad entre la ronda de Outeiro y la parte alta del Castrillón, que entiendo que usted tampoco comparte que se lo impongamos a la Junta de Compensación, que prefiere esas escaleras y rampas en zigzag que había en el estudio de detalle vigente, que bueno, yo creo que empezabas a caminar en la ronda de Outeiro y con suerte llegabas al día siguiente a la parte alta del Castrillón. Por lo tanto, desde luego, la voluntad de este Gobierno municipal es continuar con esa tramitación del plan especial. Desde luego, hacemos un llamamiento a los grupos políticos de esta corporación a que trabajen y trabajen con nosotros en ese plan especial y aporten aquellas medidas y aquellas correcciones que crean necesarias en ese documento. Y, desde luego, agradecer el voto favorable del Grupo Municipal del Bloque Nacionalista Galego a la ratificación de este convenio, porque, como dije en mi primera intervención, creo que es bueno no solo para el barrio del Castrillón, sino también para la ciudad. Gracias. Moitas grazas. Turno de réplica de 3 minutos, señora Veira. Bueno, eu creo que se o señor Deus non lle vale con que haxa vivenda pública de aluguer, se o señor Deus non lle vale con que haxa elementos electromecánicos, se o señor Deus non lle vale o aumento de zonas verdes, se o señor Deus non lle vale que se admitan alegacións relativas á mellora da mobilidade no barrio, pois será porque o mellor dentro do seu modelo de cidade pois non entra efectivamente unha cidade sustentábel, unha cidade adaptada á axenda urbana 2030, os criterios de desenvolvemento sustentábel, etcétera, etcétera. A ver se ao final vai ser iso, señor Deus. A ver se ao final vai ser que efectivamente o Partido Popular non está de acordo con eses criterios e por iso se enfada, non? Mire, é que eu sobre o estudo de detalle que acaba de dicir é que, por si acaso eu me despistei, pois estaba revisando e é o segundo parágrafo do expediente, eh? Non é o estudo de detalle de 2008. Hai un estudo de detalle posterior que é o de 2009 e se vostede repara na ficha do PXOM desta API, repararán que tamén se fai mención ao estudio de detalle de 2009. Polo tanto, un pouco máis que dicirlle. Se lle parece pobre a nosa argumentación, pois que lle vou facer? Sinto non satisfacer as súas necesidades e, desde logo, hai unha cuestión que me gustaría tamén preguntarlle, non? Porque xa que está tan interesado en bueno, que hai un bloque que tal e outro bloque que cual e que nas percebeiras non nos vale e na Agra tampouco, hombre, eu creo que o tema é sensiblemente distinto, a orixe, ademais, e como están no PXOM eses ámbitos son ben distintos a como está este ámbito, que é unha área de planeamento incorporado, como vostede saberá, é un pouco distinta, non? A cuestión, eu o que quería saber era que bloque lle gusta máis, o que lle dice que non a que se construa na cidade, o que lle dice que sí a que haxa a que se poida construir en determinados ámbitos, non sei, por saber tamén que bloque o que lle gusta ao señor Deus, non? Porque xa me parece un pouco de, non sei, de broma de mal gusto algunhas cuestións que se dicen aquí, nada máis. Moitas grazas, señor Deus, ten a palabra. Muchas gracias, señora alcaldesa. No, yo solamente le digo, señora Veira, que no la reconozco. O sea, no la reconozco. Evidentemente, se ha hablado aquí mucho de temas urbanísticos y su postura siempre ha sido otra diametralmente opuesta a la que está manteniendo en estos momentos. ¿Por qué lo hace? Usted sabrá. Y ustedes, además, tendrán que dar explicaciones a los vecinos de Castellón de por qué están optando por esta postura. Yo aquí estoy transmitiendo y defendiendo simplemente la postura de los vecinos que nos han transmitido y que lo han hecho a través de sus alegaciones, que yo no sé si usted las ha leído, y ver lo que proponían. Y yo creo que están muy claras y mi intervención se ha ceñido casi exclusivamente a lo que están reivindicando los vecinos del Castellón, que no es otra cosa que la nueva edificación se adapte al entorno ya construido y que además se respete la red viaria que se proponía en ese estudio de detalle y en el plan general actual, que no se respeta, se están cambiando. Entonces tienen mucha preocupación porque se va a incrementar la población en un número importante de gentes y se va a hacer un tapón urbanístico en ese entorno. Señor Díaz, por otro lado, vamos a ver, me habla usted de los viales que pagó el ayuntamiento. Efectivamente, se intentó dar solución a una red viaria en ese momento para darle continuidad, porque se iban a edificar otros bloques que se hicieron en la calle Antonio Ríos y había que conectar esas nuevas edificaciones con un nuevo viario. Había urgencia por hacerlo. Pero claro, usted no me dice que gracias a la apertura de esos viales también se hizo el Polideportivo del Castrillón, el edificio Polideportivo del Castrillón. ¿Que sabe usted cuánto le costó ese edificio a los coruñeses? ¿Sabe cuánto le costó? Cero. 0 euros. Los vecinos están disfrutando de unas infraestructuras deportivas que le ha costado a los coruñeses 0 euros. ¿Eh? Y la intención de esa urbanización previa que adelantó el dinero del ayuntamiento era precisamente recuperarlo, efectivamente, cuando se desarrollase este ámbito. Va usted ahora como una grandeza del 10% de cesión de vivienda que figura. En el convenio inicial no figuraba esa cesión del 10%. Se introdujo ahora porque las alegaciones, entre ellas las que presentó el Partido Popular, se le exigía que aumentase ese porcentaje de viviendas de protección, que en el convenio inicial no figuraba. Se ceñía única y exclusivamente a las parcelas de propiedad municipal. Vale, lo han corregido porque se presentaron en las alegaciones. Y nada, señora Veira, pues decirle a usted que en la anterior intervención de las viviendas de uso turístico ha utilizado temas como intereses, frases como intereses especulativos y lucro de unos poucos. Pois aquí, o lucro de unos poucos debe ser la inmobiliaria del Santander, a los que usted se refería con las viviendas de uso turístico. No sé por qué aquí no sirve ese mismo argumento. O que la vivienda sigue siendo un bien especulativo. ¿De dónde habla? De aquí, del Castrillón. Porque esas son las frases que dijo en su intervención anterior. Por eso le digo que no lo reconozco. El pago que ustedes están haciendo este pleno y el intercambio de votos a favor y en contra y la demagogia que han utilizado, la verdad es que es. Para nota. Muchas gracias. Moitas grazas. Turno de peche para o señor Díaz. Sí. Bueno, yo estoy muy contento porque acaba de aparecer por fin el señor Deus del mandato pasado, que era el señor Deus que contaba plazas de aparcamiento. Al final, todo el problema de este convenio es la red viaria ochentera que le gusta al señor Deus, con sus buenas plazas de aparcamiento, que no haya ningún tipo de humanización en el barrio, que no haya espacios peatonales, importa poco si los niños pueden ir al colegio en rutas seguras, sí, siempre que el coche, desde luego, pueda llegar a la puerta de la casa y haya un abundante aparcamiento en superficie en la zona, que al final es que es el problema que ustedes tienen. No están, por fin salió, me alegro de que haya salido por fin el señor Deus con el que yo debatía en el mandato pasado, porque es, claro, es el que es, me refiero que no hay otro. El señor Deus que defiende esas plazas de aparcamiento en la puerta de la casa de cada uno, por encima del derecho de los ciudadanos de un barrio a tener mayores espacios de calidad, mayores zonas verdes, una malla urbana continua que permita que la gente que esté en el parque de Oza pueda ir al parque de Irís por zonas peatonales y por zonas de calidad urbana mejores que las que hay en este momento. No es cierto lo que menciona del 10% de vivienda protegida. El 10% de vivienda protegida ya estaba en el primer convenio. Lo que sí hemos hecho, en base a las alegaciones, principalmente de la propia Asociación de Vecinos del Castellón Soto Llar, es introducir sobre ese 10% que la totalidad del ámbito de la edificabilidad municipal, porque el ayuntamiento tiene más edificabilidad allí que la propia del 10%, tiene, es, como digo, el cuarto propietario del ámbito, que la totalidad de esa edificabilidad será dedicada a vivienda pública de alquiler asequible. Y yo, desde luego, le invito de nuevo a que nos diga exactamente en qué está en contra o qué le parece tan extraño que un grupo progresistas como el Grupo Socialista o el Grupo del Bloque Nacionalista Galego estén a favor de este convenio. Más vivienda protegida donde no había vivienda protegida, vivienda pública, porque va a ser esa vivienda protegida toda de titularidad municipal. Después vendrá la Xunta a pedirnos esas parcelas, porque como ustedes no gestionan el suelo desde la Xunta de Galicia, pues nos dirán, oiga, a ver si esas parcelas que consiguieron en el Parque de Oza nos las pueden ceder para construir vivienda pública. Bueno, pues ya tendremos la carta de la consellera, no se preocupe. Mayor accesibilidad, mayores zonas verdes y, desde luego, una mayor conservación de ese legado histórico del barrio con la conservación de esa casa, antigua casa consistorial del Parque de Oza. Yo es que no sé, de verdad, señor Deus, no sé con lo que está en contra de lo que se recoge en el convenio. Y también le invito, desde luego, yo creo que no van a tener ningún problema en que vaya usted a una asamblea de la Junta de Compensación y pueda ver cómo más de la mitad de los propietarios del ámbito son pequeños propietarios vecinos del Castrillón, como en muchas zonas de la ciudad. Ustedes hablan de grandes fondos. Yo he estado en la última asamblea de la Junta de Compensación del Parque de Oza y hemos visto como más de la mitad de los propietarios son vecinos del ámbito que aún mantienen sus propiedades allí. Por lo tanto, va a redundar también, desde luego, en un mayor beneficio para sus vecinos, lejos de esos fondos de inversión que ustedes ahora mueven la bandera y pasean por los plenos municipales y por los periódicos. Por mi parte, nada más. Desde luego, agradecer el apoyo del grupo del Bloque Nacionalista Galego a la ratificación de este convenio, agradecer, como decía, al equipo redactor todo el trabajo que ha tenido en la redacción de este convenio y de la propuesta de ordenación, y agradecer, por supuesto, como dije en mi primera intervención, a la Asociación de Vecinos del Castrillón Sotollar por su pelea constante por un mejor urbanismo del barrio, tanto en el pasado como en el presente, y estoy seguro que en el futuro. Gracias. Moitas grazas, señor Díaz. Remata o debate. Antes de proceder á votación, e para que conste en acta, porque no punto anterior esquecín referilo, á aprobación definitiva da ordenanza se incorporará o informe proposta de aprobación, o informe da Secretaría Xeral e todos aqueles que puideran existir como motivación in aliunde de dito acordo, únicamente para que conste oficialmente na acta do pleno. Pasamos xa pois á votación deste asunto número 7, que require maioría simple. Votos a favor. Grazas. Votos en contra. Grazas. Queda aprobado. Último asunto da parte resolutiva, o número 8, señor secretario. Asunto número 8, aprobación inicial da Ordenanza de Mobilidade Sostible do Concello da Coruña. Ben, ten a palabra a concelleira de Mobilidade e Infraestructuras, a señora Díaz, e despois hai dous turnos de 8 e 4 minutos. Adiante. Grazas, señora alcaldesa. Moi bo día, ou máis ben boa tarde a todas as persoas presentes e aquelas que nos siguen polo streaming. O Goberno municipal trae hoxe a aprobación unha nova ordenanza municipal centrada na mobilidade sostible. Nesta ordenanza intégranse e derróganse as seguintes disposicións municipais de igual ou inferior rango: A Ordenanza Municipal de Circulación, a Ordenanza Municipal de Transportes, a Ordenanza de Ordenación e Regulación do Estacionamento, ahora, a Instrucción sobre a regulación e uso dos vehículos de mobilidade persoal, VMP en adiante, e a Ordenanza de Reserva de Entrada e Saída de Vehículos, os VAOs. Trátase dunha iniciativa impulsada pola Concellería de Infraestruturas e Mobilidade coa finalidade de avanzar cara a un modelo urbano máis xusto, seguro e saudable. O obxectivo principal desta ordenanza é reorganizar o uso do espazo público priorizando as persoas. Así, sitúase no centro a mobilidade peonil e en bicicleta, promovendo tamén o uso de transporte público como alternativas máis sostibles. Non se trata de dificultar o uso do vehículo privado, senón, polo contrario, trátase de ampliar e fomentar outros medios de transporte máis limpos e saudables, de maneira que a necesidade de uso do vehículo privado sexa menor. E tamén regular o uso deste buscando unha cidade máis tranquila e segura e repartindo dunha maneira máis xusta e compartida os espazos. Este proxecto enmárcase dentro dun contexto normativo amplo, desde a Constitución, que recoñece o dereito á saúde e ao medio ambiente, ata leis estatais, autonómicas e directivas europeas sobre calidade do aire, cambio climático e accesibilidade. De feito, a Lei 7 de 2021 obriga a cidades como a Coruña, con máis de 50.000 habitantes, a establecer zonas de baixas emisións. Cabe indicar que a Coruña conta xa cunha zona piloto de baixas emisións que abarca Marina e Cidade Vella. Nesta ordenanza implántase a zona de baixas emisións Coruña Centro, na que se amplía a zona de baixas emisións piloto con algunhas rúas de Pescadería e o Parrote. Zonas nas que non se amplían as restriccións, senón que como estímulo ao uso dos vehículos limpos e silenciosos amplíase en 2 horas o horario de reparto de mercadorías. Antes de redactar o texto definitivo, realizouse unha consulta pública para escoitar a opinión da cidadanía, das organizacións sociais e de colectivos potencialmente afectados. Durante 2 meses recolléronse múltiples propostas que foron estudadas polo Servizo de Mobilidade Urbana e pola Mesa pola Mobilidade Sostible. Moitas delas foron e están integradas neste proxecto. A ordenanza estrutúrase nun total de 192 artigos, organizados en 11 títulos. Ademais, inclúe unha exposición de motivos, disposicións adicionais e varios anexos con definicións e planos. Entre os aspectos máis relevantes destaca a xerarquización da mobilidade, protexendo en primeiro lugar as persoas usuarias máis vulnerables, é dicir, aquelas que usan a mobilidade activa, é dicir, a pé, en bicicleta, sen esquecer tamén normas de respecto obrigatorias para estas persoas usuarias, pois tamén en ocasións o uso inadecuado dos vehículos de mobilidade persoal ou bicicletas pode causar molestias, inseguridade e perigos. Outro aspecto relevante é a promoción do transporte público como alternativa eficiente e ambientalmente favorable, e a mellora na oferta do transporte público rebaixa, polo tanto, o uso do vehículo privado e mellora a calidade do aire. Estamos elaborando, como saben, un novo prego de transporte público que mellorará a oferta de horarios e rutas e que vai dotar a cidade de vehículos impulsados con enerxías limpas. Outro aspecto é a regulación do uso do coche privado, establecendo límites de velocidade e reorganizando os espazos públicos. Outro aspecto, a distribución urbana de mercadorías, buscando equilibrio entre actividade económica e impacto ambiental. E tamén un catálogo de infraccións e sancións de carácter pedagóxico para garantir o cumprimento das normas. Ademais, o proceso de aprobación da ordenanza segue os pasos establecidos na Lei de Réxime Local. Pasado venres, a Xunta de Goberno aprobou o proxecto de ordenanza. Nesta sesión que estamos a celebrar hoxe, que, por certo, conto co seu apoio para sacala adiante, aprobarase inicialmente polo Pleno Municipal. Con esta aprobación inicial, ábrese o prazo de 30 días de información pública para presentar reclamacións ou suxestións e, finalmente, o Pleno, coas incorporacións ou melloras que corresponda, someterá a ordenanza á aprobación definitiva. Se non houbera alegacións, considerarase aprobada directamente. En definitiva, esta ordenanza busca dar resposta a un reto fundamental das cidades actuais, garantir unha mobilidade máis respectuosa co medio ambiente, máis segura para todas as persoas e máis xusta no uso do espazo público. É un paso decidido cara a unha Coruña máis sostible, habitable e pensada para as persoas. Moitas grazas. Moitas grazas. Comezamos a quenda de debate. Señora Veira, polo BNG ten a palabra. Grazas. Pois, en primeiro lugar, desde o BNG entendemos que a aprobación dunha nova ordenanza de mobilidade é unha oportunidade decisiva para transformar o modelo de desprazamentos na nosa cidade. Evidentemente, o que tiñamos en vigor até o de agora era unha ordenanza que non respondía ao presente, nin moito menos ao futuro da cidade pero a nos gustaríanos facer tamén unha pequena introdución sobre os tempos que nos levou isto, non? Porque a verdade é que isto vén 6 anos despois do acordo de investidura de 2019, no que se recollía a necesidade de modernar a ordenanza de mobilidade, unha infinidade de iniciativas do bloque despois, 5 anos despois do período de consultas previas no que a cidadanía, entidades sociais, organizacións empresariais, organizacións políticas, etcétera, fixemos as nosas propostas e despois de moito procrastinar o goberno de Inés Rey desde 2019, aprazando os prazos mesmo autoimpostos, e agora viría un redobre de tambores, temos o texto da ordenanza de mobilidade enriba da mesa. Non foi sen tempo, señora Díaz, non foi sen tempo. Un texto que, como primeira cuestión, efectivamente xa marca, xa sinala cal é a pirámide de mobilidade que propón, priorizando os peóns, bicis, vehículos de mobilidade persoal, despois os desplazamentos en transporte público e, en último lugar, o vehículo privado. Evidentemente, non podemos seguir dependendo do coche como único medio, coas consecuencias que coñecemos, contaminación, ruido, accidentes, saturación do tráfico, do espazo público e perda de calidade de vida. Mais, sobre todo, porque debemos de priorizar iso que nós chamamos democratización do espazo público. O espazo público ten que estar ao dispor das persoas independentemente do seu xénero, de se son homes ou mulleres, da súa idade, se son máis novos ou se son máis vellos, da súa condición física, se teñen algún tipo de discapacidade ou diversidade funcional, da súa capacidade económica, é dicir, se poden ou non ter coche. O espazo público ten que ser democrático, ten que ser igualitario, ten que ser para todas e para todos, non? Esa é a nosa postura, esa é a filosofía do Bloque Nacionalista Galego en canto á política de mobilidade, e durante a negociación desta ordenanza encargámonos de que todo o seu articulado se mantivese claro este principio e, por suposto, que todo o que se recollese tivese coherencia con el e coa pirámide de mobilidade que acabamos de describir e que vén recollida na propia ordenanza. Na negociación apegamos todas as nosas propostas á realidade da Coruña, aos nosos maravillosos 37,5 quilómetros cadrados con unha fermosa península que nos condiciona tamén á hora de movernos. A mobilidade e a correcta mobilidade en, a mobilidade peonil, perdón, e a correcta mobilidade en bici e patinete xunto co transporte público colectivo da cidade foron a nosa prioridade nesta negociación da ordenanza. E tamén, teño que dicilo, fomos moi firmes na nosa crenza de que non hai negocio nin modelos doutras latitudes que poidan estar por riba disto, por riba da necesidade de promovernos a mobilidade peonil, nin por riba da necesidade de que haxa unha correcta mobilidade en bici e patinete, xunto co transporte público colectivo, e que non hai negocio nin tampouco modelos de outras latitudes que estean por riba da necesaria democratización do espazo público. Para nós foi absolutamente fundamental en todo o texto que fose transversal a accesibilidade universal e os dereitos das persoas con discapacidade e diversidade funcional. Así trasladamos propostas en canto a aparcadoiros públicos, colocación de valos, andamios, casetas, colectores de obra ou elementos singulares, tamén nas nosas propostas en canto a hora, etcétera, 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 non? Esas foron as nosas achegas durante a negociación e tamén no proceso de consultas previas, pero tamén llo digo, agora hai cousas por facer. Isto non é un punto e final, máis que nada, porque isto é unha aprobación inicial e, polo tanto, desde o BNG estamos abertas a que haxa achegas ou a negociar, non, as achegas que poidan vir no período de exposición pública, porque todas nos podemos equivocar, poden faltarnos perspectivas. Hai que lembrar que esta é efectivamente unha aprobación inicial e se en algo fallamos, se en algo nos equivocamos, se algo hai que corrixir ou engadir que se nos escapase, é importante, é que sexa importante recoller dentro dos principios, non?, e do modelo que queremos defender de cidade, pois efectivamente a nosa man e a nosa disposición absoluta a que se inclúan dentro da ordenanza, non? Hai que estar abertas a isto, non? E unha outra cuestión que vai haber que facer unha vez que haxa unha aprobación definitiva é que para que sexa eficaz esta ordenanza, para que as cidadáns e os cidadáns a coñezan e a cumpran, vai ser necesario pois divulgala, non? Facerlle chegar a todos os cidadáns e a todas as cidadás da Coruña, as que leen a prensa, as que non leen a prensa, as que seguen as redes ou as que non seguen as redes, pois haberá que achegarlles efectivamente unha síntese do que recolle esta ordenanza, sobre todo no que ten a ver coas súas obrigas e coa vida diaria, non, das coruñesas e coruñeses, non? Agora ben, tamén pasando un pouco de pantalla e deixando a un lado a ordenanza, non? E abondo pois con apróbala en pleno e listo, imos quedarnos co titular, co eslogan, chega con modernizar a ordenanza de mobilidade ou hai moitas tarefas por facer, non? Baixamos á realidade da mobilidade diaria das coruñesas e dos coruñeses. Nós creemos que sí, que hai que baixar á realidade, porque a ordenanza é unha boa ferramenta, por iso a apoiamos, mais creemos que efectivamente este goberno municipal ten que baixar á realidade, non? E, nese sentido, voulles pedir un imposible, vou pedir un imposible, é que non queden efectivamente no eslogan de modernizamos a ordenanza de mobilidade e xa quedamos tranquilos. Eu creo que hai que baixar á realidade, que hai que poñerse as pilas nas políticas de mobilidade, porque é obvio que a ordenanza per se non resolve as molestias que produce camiñar por beiras rúas estreitas, non poder camiñar cun carro de bebé e cunha cadeira de rodas en según que zonas da cidade, cruzar a toda presa porque o semáforo está pensado para que flúan os coches, a falta de coordinación do bus cos horarios, por exemplo, dos primeiros e últimos trens, ter que ir en coche ao traballo porque non hai bus á hora que entras ou á hora que saes, ir como sardiñas en lata no bus, que che pasen buses polos fociños que non podes coller porque van cheos, non ter como subir o Choaco ou o Materno ou que non haxa buses cando saes de Riazor. É evidente que a ordenanza non solventa esta cuestión, o que solventa todo isto son as políticas de mobilidade que ten que implementar este goberno municipal e o panorama é bastante tremendo, non? Con todas as concesións e os contratos caducados, os aparcadoiros públicos en limbo xurídicos, o transporte público colectivo de viaxeiros caducado, a hora a días de caducar, o contrato de sinalización caducado, o contrato da rede semafórica caducado, un PEMUS elaborado no mandato do Partido Popular, 0 metros de carril bus instalados, coa consecuente xa perda de fondos europeos que isto supuxo e que non instalaron porque non lle deu a gana ao goberno de Inés Rey e importoulles, por certo, ben pouco perder os cartos, non atenden as situacións diarias da cidade nin reciben a cidadanía, que ten problemas de mobilidade na súa vida diaria e, evidentemente, non teñen moita gana de prestarlle atención á mobilidade metropolitana, porque senón empregarían ese liderado do que sempre fardan para intentar impulsar unha outra mobilidade sostíbel na comarca, non? En definitiva, remato, está ben, mais queda moito traballo que sacar adiante. Moitas grazas. Turno para o Partido Popular. Señora Catalán. Muchas gracias, señora alcaldesa. Buenos días a todos. Hoy traemos al Pleno la aprobación inicial de la nueva ordenanza de movilidad sostenible, un texto que, de nuevo, llega tarde, mal y sin consenso con las partes afectadas. Tenían ustedes la oportunidad de modernizar la ciudad y convertirla en un referente y, sin embargo, la iniciativa se ha convertido en un mero remiendo burocrático con no pocas contradicciones y muchas carencias, por lo que no podemos estar a favor de su aprobación. Comprenderá, señora Díaz, que para empezar no vamos a entrar en su juego tras presentar un texto in extremis sin haberlo trasladado antes de hacerse la foto a los demás miembros de la corporación. Hablo al menos del Grupo Popular, con quienes tampoco han contado para nada a lo largo de todos estos años de desgobierno, pese a que la mayor parte de nuestras propuestas, incluso las de movilidad, han sido aprobadas también por unanimidad en este pleno. Y, por supuesto, si a los señores del bloque nacionalista galego les vale cualquier documento con tal de que lleve la coletilla de verde o sostenible en su título, pues asumiendo todo el texto y las consecuencias para los usuarios, adelante, tragan con todo. Se trata de una ordenanza ómnibus, con 10 títulos, más uno preliminar, 192 artículos y 5 disposiciones que supuestamente intentan armonizar normativa previa, derogando 4 ordenanzas municipales anteriores, además de dejar sin efecto una instrucción sobre vehículos de movilidad personal. ¿Pero qué implica esta ordenanza? En nuestra opinión, 5 años en el olvido. Desde que finalizó la consulta pública en 2020 hasta hoy no han tenido un solo estudio técnico serio que ponga sobre la mesa los problemas de movilidad reales de nuestra ciudad, que hoy son la segunda preocupación de los coruñeses después de la vivienda. Esto muestra una dejadez absoluta hacia la ciudadanía, pues aun derogando los textos anteriores no han sido capaces de aportar una solución real que permita la convivencia y la combinación pacífica y efectiva de todas las formas de movilidad aludidas por la señora Veira, que concluyen en las calles de nuestra ciudad. Asimismo, la norma se redacta a espaldas de los colectivos directamente afectados, como son personas con discapacidad, personas mayores o con movilidad reducida, asociaciones vecinales, deportivas, comerciantes, taxistas, transportistas y vecinos de todos los barrios, algunos con una problemática de tráfico cronificada debido a la falta de estacionamiento, como son Monte Alto o Agra del Orzán. Tampoco se ha convocado la Comisión de Movilidad, aprobada en este pleno hasta en 3 ocasiones, desde la cual poder analizar previamente el texto refundido en cuestión. Se establece una protección especial del peatón, sí, frente a otras formas de movilidad propulsada, pero la realidad es que tenemos multitud de caídas diarias en las aceras rotas y zonas peatonales en mal estado que pasan meses sin arreglarse porque este Gobierno prefiere pagar, por ejemplo, fiestas y conciertos. Tampoco es una norma transversal que esté coordinada con otras políticas de ciudad, por ejemplo, planes de vivienda, rehabilitación de espacios públicos o planes de seguridad y emergencias. Segundo, políticas verdes y zonas de bajas emisiones, las ZBE. Llevamos 12 años sin un plan de movilidad urbana, moderno y adaptado a las nuevas realidades que fomenten el uso de formas de movilidad más sostenibles y, sobre todo, más eficaces, que hagan que dejemos atrás los coches particulares para movernos por la ciudad. Un PEMUS aprobado en 2014, es decir, proyectado por el Partido Popular, que tanto critican ustedes y que solo utilizan para recibir fondos europeos y subvenciones. No insista, señora Veira, en recordar el Gobierno popular de hace una década y mire más los incumplimientos de este Gobierno, al que apoyan más propio del despotismo ilustrado que de una democracia del siglo XXI. Los puntos de alta concentración de tráfico, por desplazamientos de entrada y salida a la ciudad, han aumentado en los últimos años y, por lo que parece, no se van a resolver con esta última ordenanza. Asimismo, la falta de estacionamiento hace que los vehículos se vean obligados a dar vueltas repetidamente en las calles próximas a su destino, por lo que aumenta indefectiblemente las emisiones de CO2 y perjudica esa calidad del aire que queremos defender. Esas vacas sin establo, ¿se acuerdan? Por tanto, la zona de bajas emisiones, como símbolo del ecologismo y del empeño de las ciudades para mejorar la calidad del aire, es aquí una mera cortina de humo, teniendo en cuenta que la mayor parte de los vehículos que circulan por ella hoy son de combustión y la mayoría están trabajando. La realidad de las redes ciclables, en tercer lugar, con 50 kilómetros de carril bici a lo largo y ancho de los casi 38 kilómetros cuadrados de nuestra ciudad, sin diseño ni lineal ni lógico y a falta de un criterio técnico comprensible, nos encontramos con despropósitos como el de la avenida La Sardiñeira, cuyo proyecto sigue adelante sin diálogo posible con los afectados, que quedarán desconectados probablemente y asumiendo riesgos innecesarios en lo que a seguridad vial se refiere, principalmente peatones y ciclistas. En su jerarquía de movilidad, ustedes establecen un orden de prioridad que comienza por los peatones. Pero ¿cómo se soluciona la convivencia en zonas compartidas donde hay que circular a un máximo de 10 kilómetros por hora, pero no hay forma de ordenar el tránsito de peatones, ciclistas, VMPs, mascotas? sin que uno de ellos o alguno de ellos corra algún riesgo. Hablamos del procedimiento sancionador, pero primero tiene que haber agentes suficientes que denuncien y por el momento no tienen el don de la ubicuidad para denunciar todas esas infracciones de las que hablaban. Tampoco se habla de campañas de educación vial, formatos, contenidos, etcétera. Si queremos prevenir, hay que empezar por crear una cultura basada en la educación vial y en la pedagogía social que invite a participar a todos los sectores afectados por los problemas de movilidad. En cuarto lugar, la guerra de los socios de gobierno contra los coches particulares. Pero, ¿en qué medio vienen ustedes a trabajar? ¿Vienen en bus, en bicicleta o vienen en coche? Siguen usando los coches, los seguimos usando todos, para su desgracia. La fluidez del tráfico, que es uno de los grandes demonios de este gobierno y el resultado de la ausencia de políticas que integren las diferentes formas de movilidad en el espacio urbano sin necesidad de acabar con uno u otro sector. Si quieren que los ciudadanos escojan formas de movilidad más sostenibles, ante todo las instituciones, deberemos favorecer opciones finalmente o igualmente eficaces, principalmente en los tiempos de desplazamiento. Para ello, los aparcamientos disuasorios o el apoyo al uso de vehículos eléctricos podrían ser alternativas. Obligar a los usuarios a no utilizar sus vehículos propios no es una solución. Y si no va por las buenas, pues a degüello y sin piedad, quitando las mayores plazas de estacionamiento posibles, ¿no? Así funcionan, por impulsos. Miren, hay medidas menos lesivas y que priorizan los intereses de los ciudadanos. Por ejemplo, la ampliación de puntos de recarga para vehículos eléctricos en zonas de estacionamiento o dar incentivos a través de la rebaja de impuestos, por ejemplo, entre otros. Y uno de los daños colaterales en esta guerra encarnizada contra los coches es, sin duda, el sector del pequeño comercio, cuyos clientes en zonas como el Ensanche han descendido en prácticamente un 30% por ahorrar tiempo y dinero buscando formas de aparcamiento. Esto se traduce en un daño importante a la economía local y no en su desarrollo. En quinto lugar, la asignatura pendiente, el transporte público, donde el Gobierno municipal claramente suspende, desde que entró Inés Rey hace 6 años y sus socios del bloque nacionalista galego no han hecho nada para remediarlo. Amagos de oposición solamente. La ordenanza dice que el Concello fomentará la implantación de soluciones que faciliten la intermodalidad en los desplazamientos urbanos. Pero si tienen una concesión caducada de 2024 y no hay posibilidad de integración tarifaria con trenes o bicicletas y, por supuesto, la alcaldesa del diálogo tampoco habla con su ministro y compañero de partido, Óscar Puente, para facilitar esa intermodalidad. ¿Será que Inés Rey ya no tiene tanto peso político en su partido por falta de liderazgo? Tampoco sabemos nada de las condiciones de accesibilidad universal en las paradas de bus y en los vehículos. Los taxis van a tener previsiblemente más restricciones para realizar traslado de pasajeros en determinadas zonas de la ciudad. ¿Y alguien les ha consultado para evitar que esto influya negativamente en su trabajo? Y, por último, regulación del estacionamiento ORA. Como ocurre con el transporte público urbano, esta concesión va camino de caducar en agosto. Otra más para la lista, larga lista, recordada por la señora Veira, caducadas en este concello. Desconocemos los criterios para la posible redistribución de zonas y tasas, lo que aumenta la incertidumbre de las actividades y sectores asociados a ellas. Esto va en contra del espíritu original de la norma, de la zona ORA, y va a ser, a partir de hoy, una nueva forma ya voy terminando, de recaudación cuyo alcance también desconocemos. Y no es que lo estén estudiando, señora Díaz, es que ya lo han incluido en la norma, en el anexo final. Por tanto, estamos ante un documento muy poco ambicioso, simplista y sumamente restrictivo, que dudamos que pueda hacerse realidad en el futuro sin sufrir modificaciones, que es lo que pasa cuando las normas se hacen sin consenso. Nada más por ahora. Muchas gracias. Moitas grazas. Pode pasar, señor San Claudio. Señora Díaz, primeiro turno. Sí, grazas, señora alcaldesa. O primeiro, concordo con moitas cousas que di a señora Veira. A primeira, ten razón, non foi sen tempo. Levou, pero vostede sabe tamén da densidade da materia, bueno, leu os borradores previos e coñece todo o traballo e os recursos que estiveron implicados. E con respecto á súa exposición, concordamos tamén no uso do espazo público, que por suposto ten que ser democratizado e contando sempre con esa accesibilidade universal. Por suposto, collemos esa man que nos botan para seguir a colaborar na mellora da ordenanza, que, como di, pode que apareza unha perspectiva que non tiveramos en conta, unha visión, ou si hai posibles achegas, pois chegar a un consenso. E, aínda que non o dixo expresamente, espero contar co seu apoio á ordenanza. Señora Catalán, Pois sí, efectivamente, eu tamén lle chamo de broma, de feito comentaba con un compañeiro seu outro día, chámolle ordenanza ómnibus, porque efectivamente derroga catro ordenanzas municipais, pero resulta que é así como se están a redactar a nivel estatal todas as ordenanzas de mobilidade, porque todo é espazo público. Cando fala de falta de estacionamento, igual que dicía o meu compañeiro do señor Deus, sae ao final o asunto principal que lles preocupa, non esas plazas de aparcamento. Porque nós, non sei se se percata, non temos guerra ningunha cos coches. Que pena que falan do seu PEMUS, pero despois non o aplican, porque no seu PEMUS xa se fala de priorizar a mobilidade peonil. Ben, de feito, no seu PEMUS facían un xogo co acrónimo de PEMUS, de Plan de Mobilidade Urbana Sostible, para moverse usando o sentido común. E ás veces dáme a sensación que non o aplican. A transformación da nosa cidade que se levou a cabo nos últimos anos agora permítenos seguir avanzando cara a esa Coruña máis sostible, promovendo unha mobilidade eficiente e con baixas emisións, incluída a loxística e de reparto de mercadorías. Unha reducción na contaminación atmosférica e acústica que teño que dicir que no momento actual non estamos a superar en ningún caso os valores límite de contaminación, e tamén unha mellora no transporte público e integración de novos medios de transporte. Todo ten que ser baixo un prisma dun triple obxectivo, que é a sustentabilidade, a seguridade e, por suposto, a accesibilidade universal. Na Coruña estamos a construír o noso futuro, como así o demostran as grandes actuacións, como son a conexión ferroviaria co porto exterior, a apertura da fachada marítima a Porto Cidade ou a nova estación intermodal. Por suposto, non podo deixar de falar da importante transformación do espazo público, esa que agora me estaban botando en cara. Estánse a levar a cabo importantes actuacións de reurbanización en rúas de todos os barrios, de humanización de espazos degradados e de peonalización de zonas anteriormente ocupadas polo tráfico rodado, entendendo que as nosas prazas e rúas non son únicamente vías de paso, senón que hai que entendelas como lugares de vida comunitaria, de convivencia, de lugares de lecer, de interacción entre as persoas, fortalecendo o que somos como sociedade. E bo exemplo desto é a rolda peonil de máis de 3,5 quilómetros que estamos rematando este ano, a Rúa de San Andrés que estrenamos fai tan só uns meses ou a obra dos Cantóns, onde se gañan espacios de esparexemento e lecer de goce para a cidadanía, mellorando a mobilidade branda, peonil, por suposto tamén a ciclista. E gustaríame facer fincapé nunha cuestión que non é menor, que é o impacto positivo que conleva en termos de saúde, tanto psicolóxica como física, o deseño destes espazos de benestar, de lecer, e, por suposto, o fomento da mobilidade branda. Con respecto á mobilidade ciclista, non podo deixar de comentar que hoxe temos 53 quilómetros de infraestructura ciclable, máis do 100% que hai 5 anos, e que a finais do ano disporemos de 80 bases de Bicicoruña. A máis, para seguir a contribuír á construcción dunha cidade máis segura, máis próspera e saudable, aumentamos nun 150% os investimentos municipais en transporte público, acadando récord históricos en número de persoas usuarias. Polo tanto, esta nova realidade fai necesaria o que vimos facendo agora, a regulación actualizada que garanta un reparto máis xusto do espazo público, unha mellora da saúde da cidadanía sen menoscabar, por suposto, a actividade económica e que fomente novos consensos, compatibilizando as necesidades dos sectores público e privado e garantindo a seguridade de todos os modos de desplazamento. A ordenanza de mobilidade que traemos a aprobación inicial supón un paso fundamental para avanzar cara a un modelo de cidade máis saudable, seguro, accesible e respectuoso co medio. O texto fusiona e adapta a normativa coa que contaba o Concello para dotar a cidade dun marco regulador unificado e moderno, aínda que non o considere así, con visión de futuro e adaptado á nosa realidade, a realidade da Coruña, axeitado aos desafíos da mobilidade contemporánea. E por falar de algún dos puntos que dicía, no título primeiro, a ordenanza establece a prioridade das persoas nos espazos públicos e fixa esa xerarquía de mobilidade. En aplicación da xerarquía, introduce conceptos novidosos como as rúas residenciais, as zonas de prioridade peonil, os camiños escolares seguros, a regulación do carril bici e as beirarrúas bici. Xa existen máis froito da declaración, o ciclo de Carrís 30, froito da declaración da cidade 30, que xa comentamos. O título segundo, perdón, establece, unha vez establecida a xerarquía de mobilidade, comeza coa regulación da mobilidade activa. Para garantir a convivencia destes medios de mobilidade cos medios motorizados. A nosa cidade está a experimentar unha explosión no uso das bicicletas como modo de mobilidade, como consecuencia da exitosa ampliación de Bicicoruña, que está a bater récord de persoas usuarias. Por tanto, non podemos esquecer tamén que este elevadísimo uso está a producir friccións con outras persoas usuarias das vías. Polo tanto, a ordenanza pretende resolver, a través da súa regulación, cun catálogo de dereitos e obrigas das persoas ciclistas e acompañala da normativa do servizo de préstamo de bicicletas. Algo similar acontece cos vehículos de mobilidade persoal, onde tamén se pretende regular a convivencia deste crecente medio de transporte co resto de persoas usuarias das vías. A ordenanza inclúe tamén a posibilidade de establecer un rexistro destes vehículos de mobilidade persoal. No título terceiro se regula o transporte público colectivo. En paralelo a este proceso de elaboración da ordenanza, o Concello está a desenvolver o proceso sobre a elaboración do estudio do transporte colectivo. Por iso a ordenanza remite diversos detalles deste servizo ao futuro regulamento do funcionamento, que inclúe, como saben, un proceso participativo e determinará cal vai ser a mellor xestión. Porén, inclúe tamén a obriga de que os vehículos deben empregar enerxías limpas ou combustibles non contaminantes nun catálogo de dereitos e obrigas do persoal afecto ao servizo e das persoas viaxeiras. E malia que as competencias do transporte interurbano non lle corresponden a este concello, a ordenanza sí que pretende regular esta entrada ordenada dos vehículos do transporte interurbano na nosa cidade. Tamén se regulan o transporte en taxi e vehículos en réxime de arrendamento con persoa conductora e a ordenanza incorpora novidades lexislativas derivadas da Lei Galega reguladora da materia e o Decreto de Desenvolvemento, que foi unha normativa posterior á anterior ordenanza de transportes do Concello da Coruña. Cabe dicir que ao abeiro do principio de accesibilidade universal autorízase os taxis para circular por vías peonís sempre con autorización expresa para prestar servizo a persoas que o necesiten. Polo tanto, non entendo en que maneira saen prexudicadas porque non se modificou a ordenanza nese sentido. No título cuarto, a ordenanza regula a mobilidade en vehículo privado adaptando a normativa sobre circulación e vehículos á realidade da nosa cidade. Como novidade, regúlase a actividade de autoescolas do mesmo xeito que os diferentes modos de transporte na procura dunha circulación o máis eficiente posible. Con respecto ao título quinto, distribución urbana de mercadorías, nace froito da colaboración co tecido empresarial con reunións mantidos co clúster de Galicia e coa policía local. Neste sentido, a ordenanza impulsa a distribución de última milla a través de medios sostibles e eficientes e, como innovación, haberá unha norma xeral con excepcións onde sexa posible, como, por exemplo, a distribución nocturna ou o rexistro de vehículos autorizados que estudia as características destes vehículos de cara a autorizar a entrada de vehículos dunha maior tonelaxe. Tamén a ordenanza prevé o uso de novas tecnoloxías para controlar a carga e descarga. Con respecto ao título sexto, regulación. Simplemente falar das novidades. A ordenanza deseña o servizo da hora. A novidade é que se pode solicitar a tarxeta de residente en calquera momento do ano, haberá unha hora gratuita para persoas de mobilidade reducida e que o futuro contrato poida vixiar tamén as zonas de carga e descarga. Ben, como me saio da hora, non sigo desgranando os títulos, simplemente dicir que, como poden observar, esta regulación é moderna, actualizada, garantirá un reparto máis xusto do espazo público, unha mellora da saúde da cidadanía, sen menoscabar a actividade económica e garantirá a seguridade de todos os modos de desplazamento. Grazas. Moitas grazas, señora Díaz. Pechamos esta segunda quenda de 4 minutos e comezamos coa señora Veira. Grazas. Pois a verdade é que pensei que dixera na miña intervención inicial que íamos votar a favor, imos votar a favor da ordenanza, posto que estivemos traballando na súa mellora, como dicía, pois en que fose o máis apegada á nosa realidade. Eu da intervención do Partido Popular, a verdade é que non escoitei ningunha proposta concreta. Xa dixen na intervención inicial que como parte contratante do asunto, como parte que vai ter que votar a favor, según como vayan as cousas, evidentemente, da súa aprobación definitiva, pois creo que estamos abertas, non, a escoitar as propostas do Partido Popular, pero claro, teñen que facer algunha proposta concreta, Porque eu na súa intervención reitérolle que non lle escoitei ningunha de este artigo non me gusta, cambiaríalle isto ou aquel artigo tampouco me gusta. De feito, o que escoitei foi unha intervención realmente incoherente. O sea, primeiro din que lles parece moi ben que a pirámide de mobilidade que se recolle na ordenanza e que hai que priorizar os peóns, pero por outra parte non lle gusta, o sea, dicen que aquí hai unha guerra contra o coche privado, non? Xa con alusións persoais nas que non penso entrar, evidentemente, non? Pero, claro, o tema é que o espazo público é finito, non se estira como un chicle, e hai que priorizar. Hai que priorizar. Entonces, as organizacións políticas que estamos neste salón de plenos, que somos distintas, que temos modelos de cidade absolutamente distintos, pois vostedes prefiren priorizar o vehículo privado, nós preferimos priorizar os peóns, porque priorizar os peóns significa ter unha cidade máis viva, ter unha cidade tamén con máis comercio, con mellor comercio, e implica ter unha cidade máis segura, implica ter unha cidade máis saudábel, implica ter unha cidade menos contaminante, por aquilo de que estamos co cambio climático aí petándonos en riba, etcétera, etcétera. Entón, claro, está moi ben que vostedes pretendan vender que están a favor de priorizar os peóns, pero que non están en contra dos coches. Home, en contra dos coches non está ninguén. O que pasa que na priorización, pois unhas organizacións políticas situamos os coches na última das prioridades e outras non. Prefiren os coches. Dígano abertamente, preferimos os coches ao transporte público. É verdade, porque foi o que fixeron vostedes quitando o carril bus, nada máis entrar ao goberno municipal. Claro que sí, vostedes prefiren os coches. Non pasa nada, dígano. Dígano. Tampouco están a favor das políticas que loitan contra o cambio climático. Non pasa nada, dígano abertamente, porque é realmente co que dixeron nesta última intervención é a realidade e é a verdade. Pasa que, claro, a realidade e a verdade é que a xente hoxe en día pois está moito máis concienciada do que están vostedes contra o cambio climático, non? Está moi ben tamén que falen vostedes de algunhas cousas que, en fin, é increíble, non? Que veñan vostedes a reivindicar aquí o tren. Cando estiveron no goberno do Estado non fixeron absolutamente nada. Non moveron ningún papel, nin siquera se atreveron a, non sei, por aquilo de disimular, a recoller que iban a estudar a implantación do tren de cercanías na Coruña. Si nalgún orzamento do Estado apareceu iso, foi pola acción política do Bloque Nacionalista Galego, por exemplo. Sí, bueno, pois é a realidade, a verdade. Solo por rematar, gustaríame tamén, por facelo dunha maneira un pouco máis distendida, contar unha anécdota que eu lin nun libro sobre mobilidade sustentable e sobre a transformación que sufriu Pontevedra, non? Nas últimas décadas, e é dun comerciante que dicía que nunca lle entrara, que el non entendía iso de que si se restrinxía o tráfico, pois que diante dos comercios, pois que fose a ser un problema para o comercio, porque a el nunca lle entrara un coche nun comercio. Bueno, que lle entrara unha vez, pero que lle fixera un estropicio no escaparate. Entonces, claro, que co comercio, que a penalización vai a ir en contra do comercio, pois é evidente por casos múltiples. No mundo, xa non digo en Galiza, pois non é verdade e simplemente vostedes o que queren é, pois, como sempre, facer esa política que fan de demagoxia, non? E de intentar vender unha cousa que non é. Nada máis. Moitas grazas, señora Veira. Turno último para o Partido Popular, señora Catalán. Señora Veira, para demagogia, la suya. La P9 también la tenemos gracias a ustedes, ¿no? Claro, claro. Vale. Mire, cuando se convoque la Comisión de Movilidad podremos dar nuestras opiniones, opciones, apreciaciones con respecto a la norma. Mientras tanto, no me voy a meter a resumir 4 ordenanzas y una instrucción de vehículos de movilidad personal que están incluidos en la misma ordenanza, porque tiene muchos flecos pendientes todavía por analizar. Y señora Díaz, usted siga a lo suyo con los pies siempre fuera del tiesto, pero ¿quién está en el gobierno, ustedes o nosotros? Porque si estamos nosotros, aplicamos nosotros el PEMUS, pero si están ustedes, lo tendrán que aplicar ustedes haciendo uso de las peticiones de subvenciones y todas las demás, bueno, todo lo demás, pues entonces, mientras ustedes estén en el gobierno, tendrán que hacer uso de ese PEMUS, si no, crean otro distinto. De todas maneras, tienen ustedes una fijación, tanto unos como otros, por echarle siempre las culpas al Partido Popular de las cosas que salen mal, tremenda. Y sean coherentes, asuman que esta ordenanza es un error antes de aprobarse, porque, repito, no se pueden hacer las cosas con improvisación y sin diálogo ni consenso. Y llevan así 6 años aprovechándose de los proyectos del Partido Popular que, por lo visto, tan malos no serían, porque si los siguen utilizando y colgándose medallas, pues entonces a lo mejor tampoco serían tan malos, ¿no? Vamos a ver, les dejamos un PEMUS listo para aplicar, con diagnósticos por barrios y la necesaria participación de todos los sectores. Ustedes se ve que con los taxistas, pues, por ejemplo, no han hablado. Pues a lo mejor habría que haber hablado antes. Vale, igual que con los transportistas y todos los demás sectores. Pero lo único que han hecho estos gobiernos socialistas desde 2015, pues es empezar, como siempre, la casa por el tejado. Ni planifican ni analizan las debilidades del actual sistema, ni buscan posibles soluciones. Mientras, en un ejercicio de cinismo político incomparable, ustedes siguen sin aplicar ese plan o esa planificación, pero eso sí que lo utilizan para, lo que decía antes, ese cobro de subvenciones. ¿Por qué no solucionan los problemas de itinerarios, frecuencias, horarios, paradas del bus urbano? Porque entonces, a lo mejor así sí dejábamos esos coches atrás. A lo mejor, si ya hubieran renovado, licitado esa... la concesión, que no me salía la palabra, la concesión del bus urbano, a lo mejor sí que podríamos tener esas otras alternativas, pero ustedes quitan zonas de aparcamiento, quieren que nos quitemos el coche, quieren... Nosotros no es que estemos priorizando el coche, es que queremos que se busquen alternativas para todos los vecinos. Y armonizar normas antiguas también está bien, pero es más importante que se planifique antes de regular. Porque si no se ha planificado los itinerarios, los sentidos de las calles, si van a causar estragos o no van a causar estragos, si se va a crear un mayor problema para el tráfico. Esos flecos son los que hay que, antes de redactar y sacar una norma, pues ponerse a dialogar. Fíjense si carecen de visión de futuro, que no tenemos tampoco un plan de emergencias que vaya transversalmente comunicado con esta normativa. Pero ¿cómo se puede dar luz verde a una ordenanza cuyas materias reguladas tienen hoy concesiones caducadas como el bus o la grúa, que ya lo trajeron los señores del BNG hace más de 3 años, y otra que está a punto de caducar? Pues como van a hacer ustedes, sin sentar unas bases jurídicas ni fiscales para que la ordenanza se desarrolle de forma equitativa e igualitaria. Quizás deberían explicar cómo van a fomentar cómo va a fomentar el Concello el transporte público del futuro en nuestra ciudad, si va a haber una inversión en buses eléctricos, por ejemplo, o en carriles prioritarios, y si existirá algún día la integración tarifaria verdaderamente intermodal que facilite y no les complique más la vida a los usuarios. Y, por supuesto, hace falta una voluntad de diálogo con todos los sectores afectados, desde comerciantes, taxistas, transportistas, asociaciones de personas con discapacidad, pasando por entidades deportivas. Ese es el modelo de gobernanza que nosotros defendemos y que, por supuesto, estamos a favor. Una norma y una aplicación no pueden supeditarse al poder de decisión de una sola persona, en este caso, la alcaldesa y su gobierno, algo peligroso y que va en contra de los principios de igualdad y de equilibrio de todos los ciudadanos. El Concello tendrá que aclarar muchas cuestiones pendientes y, sobre todo, ese afán coercitivo y recaudatorio ínclito en esta normativa. En todo caso, creíamos que iban a ser más exhaustivos a la hora de valorar una norma que va a afectar a la movilidad y a la convivencia de todos los ciudadanos, vecinos, trabajadores y visitantes, pero ahí siguen. Sí, ya remato. Este es el progresismo que se está desarrollando en este Gobierno. Ese ha sido su gran logro, señora Rey, la desordenación permanente de la movilidad, cambios de sentido, cortes en tráfico, etcétera. Y otra cosa, la seguridad vial tampoco es una prioridad para el Gobierno De Inés Rey. Esta es una ordenanza que va claramente contra la inversión, la dinamización y el crecimiento económico, social y laboral de nuestra ciudad. Han perdido una oportunidad, la van a perder, de hacer de A Coruña un verdadero referente en movilidad y sostenibilidad. Mientras tanto, visto lo visto, tendremos que esperar a 2027 para que puedan cambiar las cosas. Muchas gracias. Moitas grazas. Turno de peche para a señora Díaz. Grazas, señora alcaldesa. Grazas, señora Veira, polo apoio explícito. E agora sí, señora Catalá, vamos a ver convocamos precisamente a Comisión Técnica de Normativa da Mesa de Mobilidade. Está convocada, si non o sabe. Xa teñen unha copia da ordenanza. Dialogamos con todo o mundo, con asociacións de taxi, con empresas de mercadoría. Recollemos todas as achegas nese proceso de diálogo e de apertura. E, por suposto, agora mesmo, cando se aprobe esta ordenanza inicialmente, ábrese ese proceso de 30 días nas que recolleremos de moi boa gana e nas que seguiremos a dialogar esas achegas que se poidan producir, incluso as súas achegas. Con respecto á aplicación do PEMUS, aplicamos o PEMUS, ese é o tema, aplicamos o seu PEMUS, pero iso sí, ímolo actualizar no proceso que estamos a facer agora do estudio integral do transporte da cidade. Porque, ademais, vostede estáme a dicir, apliquen o PEMUS e despois me di, non apliquen, planifiquen. Entón, decídase, aplicamos ou planificamos, non o sei. E despois teño que dicir que oféndeme profundamente que veña dicindo que a ordenanza es un error, que está todo mal, que non é exhaustiva, que non é moderna, porque temos un persoal municipal que revisou a ordenanza de cabo a rabo, persoal que podo dicir que é de altísimo nivel e o que aproveito nesta terceira intervención para dar as grazas personalmente, especialmente a Dolores Ferreiro, a xefa de Servizo de Mobilidade, tamén a Santiago Vázquez, xefa de Departamento de Mobilidade, Mar Rodríguez, técnica de Mobilidade, e tamén a área de Seguridade Cidadá, principalmente José Manuel Rico, o xefe de Policía, e tamén a Juan Puente, o xefe de Unidade de Tráfico, porque todos e todas eles fixeron un traballo minucioso, profesional, meticuloso de revisión e aportación das achegas pertinentes que dan seguridade técnica e xurídica a esta ordenanza. Mire, a mobilidade é un dereito para a cidadanía e así está recoñecido pola Comisión de Transportes e Turismo do Parlamento Europeo. Por outra banda, a atmosfera é un ben común fundamental para a vida e temos dereito e obriga de conservar. Polo tanto, é esencial compatibilizar estes dous dereitos, o da mobilidade e a conservación da atmosfera, abordando os impactos negativos que poden causar un sobre outro. E as solucións pasan polos modos de mobilidade activa, o transporte público colectivo e a intermobilidade. Por outra banda, a mobilidade intégrase nun concepto máis amplo que é o do espazo público, o cal debe garantir non só a circulación, senón todos os usos. Polo tanto, de aí que sexa imprescindible regular a compatibilidade dos usos para lograr un reparto equitativo do uso do espazo público. Así é como se recolle no artigo 1 da ordenanza. Tamén a ordenanza establece unha serie de principios que orientan a súa interpretación e orientación. E o texto ten como propósito acadar todos estes obxectivos. Xa desde no momento que entraron en vigor as actuais ordenanzas municipais que regulan a mobilidade, o Concello avanzou nese recoñecemento da mobilidade como un dereito. Exemplos disto son a aprobación do PEMUS, do que estamos a falar, que o fin era mellorar a calidade de vida no medio urbano, como dicía, falaba da prioridade peonil, desa que vostedes agora que mágoa, xa se esqueceron. Tamén a declaración da Coruña por unha mobilidade sostible no 2019, cando se crea tamén a Mesa para a Mobilidade Sostible, e a declaración de Coruña Cidade 30 en 2021. Polo tanto, seguindo o histórico das actuacións do Concello da Coruña nesta materia, os principais obxectivos que se buscan son reducir a sinistralidade e a gravidade dos accidentes, diminuir a emisión de gases de efecto invernadoiro e fomentar a convivencia entre os distintos modos de transporte e intermobilidade. En resumo, unha ferramenta clave para garantir unha mobilidade máis equilibrada, eficiente e sostible na Coruña, aliñada cos retos ambientais e sociais actuais. E para finalizar o turno de intervencións, quero adiantar que en próximos plenos traeremos tamén a aprobación a ordenanza de terrazas, que aínda que é un uso do espazo público, considérase de suficiente entidade como para ter unha ordenanza propia e non incluíla na ordenanza de mobilidade, e que, do mesmo xeito que confío en contar co seu apoio para aprobar a ordenanza de mobilidade que presentamos hoxe, poder contar co seu apoio na ordenanza de terrazas. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas. Remata aquí o debate. Procedemos á votación. Requírese. Maioría simple para a súa aprobación. Votos a favor. Grazas. Votos en contra. Grazas. Queda aprobado. Son as 3:10, si lles parecen 40 minutos de pausa para xantar e retomamos ás 15:50. Grazas. Ben, imos dar comezo á sesión da tarde. Coa parte non resolutiva do pleno, señor secretario. Parte non resolutiva, control e seguimento da xestión, toma de coñecemento das resolucións da Xunta de Goberno Local desde a número 8078 de 5 de maio de 2025 a 10.001 de 31 de maio de 2025. Dos decretos da Alcaldía desde o 3065 de 5 de maio de 2025 ao 3908 de 31 de maio de 2025. Despois, toma de coñecemento do decreto da Alcaldía 1361/2025 de aprobación da liquidación do orzamento do Concello da Coruña para o exercicio 2024 e toma de coñecemento do informe de intervención xeral sobre estabilidade orzamentaria no marco do SC 2010, a liquidación orzamentaria económica do exercicio 2024 correspondente ao grupo institucional do Concello da Coruña. A continuación, mocións, rogos e preguntas. Moitas grazas. Comezamos coa primeira das mocións presentada polo Bloque Nacionalista Galego sobre o parque do Observatorio. Señora Queixas, ten a palabra. Moitas grazas, alcaldesa, e moi boa tarde. A Agra do Orzán é o barrio máis denso de Galiza e tamén é un dos barrios máis densos de Europa. E isto é así porque é resultado dun desenvolvemento urbanístico desaforado, descontrolado, desordenado, que como consecuencia deixou a Agra do Orzán con 0 metros de zonas verdes e con multitude de problemas derivados da falta de espazo público. Ninguén dubida xa a estas alturas da relación entre o benestar integral das persoas e o número de espazos verdes que temos ao noso redor nos lugares que habitamos. Antes da COVID-19, o espazo do xardín do Observatorio Meteorolóxico era unha zona verde de uso diario para a veciñanza da Agra do Orzán. Mais co gallo da pandemia, o Estado decidiu pechalo e así continuou até agora, 5 anos despois. Dende aquela altura é ben coñecida na cidade a demanda de apertura deste espazo e a creación do Parque do Observatorio, encabezada fundamentalmente pola Asociación Veciñal da Agra do Orzán, que dende o BNG defendemos en pleno até en 5 ocasións entre xuño de 2022 e decembro de 2024. Todas estas mocións, 5 concretamente, foron aprobadas por unanimidade e nelas instábase o goberno local a crear o Parque do Observatorio, ese parque público que tanto precisa a veciñanza da Agra do Orzán e que mesmo recentemente vimos tamén nas rúas como reivindicaba o alumnado do Instituto da Agra do Orzán. Para o BNG, esta demanda veciñal sempre foi unha prioridade. Por iso, a incluímos nos acordos de investidura da alcaldesa do ano 2019 e do ano 2023 e tamén no acordo de orzamentos de 2024. O reiterado incumprimento por parte do goberno de Inés Rey destes acordos, das 5 mocións aprobadas por unanimidade no pleno e incluso das súas propias palabras anunciando na prensa e comprometendo coa veciñanza da Agra do Orzán durante a pasada campaña das eleccións municipais a sinatura dun acordo entre o Concello da Coruña e a Axencia Española de Meteoroloxía para derrubar os muros da rúa de Gregorio Fernández e da Canceliña como primeiro paso para abrir o observatorio. E a noticia chega hoxe, chegou a primeiriña hora da mañá, en forma de un novo milagro plenario, aínda que iso sí, a través da axenda mediática e sen respetar a celebración deste pleno e a defensa desta moción do BNG que o goberno local xa coñecía que estaba rexistrada dende hai días e que, polo tanto, ía vir a este pleno. Con todo, malia o anuncio en prensa de hoxe, polo que comezarían a darse, efectivamente, os primeiros pasos necesarios para a creación do necesario parque público, desde o BNG mantemos esta moción, sobre todo, principalmente como recoñecemento ao traballo inxente, comprometido, continuado e sen descanso da Asociación Veciñal da Agra no Orzán, que ultimamente nos acompañou sempre en cada pleno e mesmo hoxe pola mañá. Para ela, todo o noso cariño e toda a nosa gratitude. Mantémola tamén porque é preciso que o compromiso anunciado hoxe nos titulares de prensa polo goberno local fique substanciado na aprobación deste acordo plenario. Non vai a ser que volvamos a asistir a un novo episodio de Palabras que leva o vento, como xa aconteceu en marzo de 2023 con aquel anuncio da alcaldesa da sinatura inminente dun acordo entre o Concello e a AEMET que finalmente nunca se produciu. O goberno local ten unha débeda pendente coa veciñanza da Agra do Orzán. Non é suficiente outro titular de prensa. Cómpre pasar das palabras aos feitos. E a urbanización do Parque do Observatorio non admite xa máis demora. Debe comezar a executarse xa. Para isto contará sempre o Goberno local co apoio do BNG. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Queixas. Turno para o Partido Popular. Señor García. Gracias, señora alcaldesa. Buenas tardes a todos. Esta moción, ¿de qué va? Va de que no se cumple la palabra. Va de que la promesa electoral no vale de nada. Porque hoy el portavoz del Gobierno hablaba de datos, datos, datos. Y yo le digo, hay un dato real. ¿Está hecho el parque de Oz, el parque del observatorio o no está hecho? Eso es lo que tienen que decir los vecinos. Incumplimientos, porque después de 6 años de este Gobierno, y se han traído 5 iniciativas más el acuerdo que tiene el BNG con el PSOE de aportar una serie de dinero para esa actuación, a día de hoy no hay ningún parque. Esa es la única realidad. Y además, lo que me sorprende es el posicionamiento del bloque. Hoy hemos comprobado que todo lo que han puesto por escrito no lo han cumplido. Y hoy, verbalmente, les vale el compromiso. Yo no sé qué rigor es. Pero bueno, señores del Gobierno, aquí en este es su programa electoral, estas 6 hojas. Aquí viene el parque del Agra. ¿Dónde está la palabra de la alcaldesa? Le puede mirar a los vecinos. Y es más, además es que tenemos que escuchar a los vecinos y los grupos municipales las mentiras, porque en el presupuesto de 2024 efectivamente había una partida de 120.000 euros, con un fin finalista. Y la señora alcaldesa, el Gobierno, el parque del Agra va a salir. Sí, sí, va a salir. No sabemos cuándo, pero va a salir. Esta falta de incumplimientos en los barrios es algo real. Mira, le vamos a poner algún ejemplo, ¿vale? Lo mismo sucede con el parque del Vigía, en Monte Alto. Está hecho, ¿no? ¿Están esperando por su zona verde prometida? Tampoco. Los vecinos del barrio del Susán están esperando por el complejo deportivo del Susán. ¿Dónde está, señores del Gobierno? O los de Palavea, el complejo deportivo de Palavea, está. Está en Los Castros esperando por la base náutica de Oza. Está, después de 6 años. Repito, está aquí, su programa electoral, no lo digo yo, está aquí. Claros ejemplos de mentiras y de incumplimientos de una alcaldesa que en 6 años sigue sin solucionar los verdaderos problemas más básicos de los coruñeses. A nadie le sorprenderá la conclusión de que la desigualdad entre barrios, conociendo la demanda de los vecinos que denuncian una y otra vez, estas diferencias son más patentes a la hora de acceder a espacios públicos, a equipamientos, a servicios municipales de calidad. 6 años, más de 300 millones de euros por ejercicio y todavía están sin ejecutar. Para el Grupo Municipal del Partido Popular, gobernar es avanzar, gobernar es transformar, gobernar es crecer como ciudad. Y A Coruña ni está avanzando, ni está creciendo, ni se está transformando, porque tenemos un gobierno que está paralizado y rodeado de su propio caos. Antes de que finalice el 25, dispondremos del Parque del Agra. ¿A que no? Antes del 2026 dispondremos del complejo deportivo del Susán. ¿A que no? ¿Y del de Palavea? Tampoco. Dispondremos de la ejecución de los 5 millones que destinan a los barrios, que dicen que van a hacer muchas inversiones. El gobierno de Rey y sus necesarios de BNG son los responsables de esta falta de compromiso con nuestros coruñeses. Por lo tanto, el fracaso de este gobierno que dirige la alcaldesa Inés Rey es una evidente decepción. Es una evidente decepción porque está a la vista de todo el mundo. Para nosotros existe otra manera de gobernar, señores del Gobierno. Ya les decíamos en el anterior pleno, son el peor gobierno que ha gestionado más de 300 millones de euros por ejercicio. Falta un liderazgo. Falta un liderazgo para nuestra ciudad y no un líder que se caracterice y se destaque por sus mentiras y sus incumplimientos. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Lage, ten a palabra. Boa tarde, grazas, señora alcaldesa. Señora Queixas, creo que podemos compartir o mesmo obxectivo. Claro que entendo perfectamente que manteñan a moción. Creo que o que se manifesta na mesma Se pode compartir, de feito vamos a votala a favor. Púxose en dúbida, non?, nalgunha intervención, si esto era un titular de un medio de comunicación. Vista la solicitud y el expediente que la acompaña, se autorizan las condiciones que han de regir la concesión demanial en favor del Ayuntamiento de A Coruña de determinados terrenos adscritos a la AEMET. La vicepresidenta tercera del Gobierno y ministra para la Transición Ecológica y el Reto Demográfico, Sara Aagesen Muñoz. Non son díxome, díxome, é un feito real. É dicir, e supoño que de eso estamos todos satisfeitos. Claro que está o de comentar a xogada ou materializalo. É certo que cando chegou Inés Rey ao goberno desta cidade se falaba moito do parque do observatorio. Incluso se falaba moito antes. Nunca está de máis recordar canto. Por exemplo, no seu momento, no ano 17, quen falaba en nome da Asociación de Veciños da Agra, que, por certo, creo que hai que felicitar pola súa labor e constancia permanente nesa reivindicación e en manter esa loita viva, porque a loita non se produce nos últimos 3 anos. Como ben decía o señor Seixo, daquela, o que queremos é que dunha vez por todas se tome en serio este tema, porque polo de agora non se tomou en serio. Levamos polo menos 15 anos reivindicando o que chamamos Parque do Observatorio. Isto dixo o 11 de abril do ano 17. Hai un pouco pa todos, eh? Non pasa nada, que hai pa todos. Negreira reprograma el plan del Agra para non perder 8 millones. Non sei se perderon 8 ou 80, pero o Parque da Agra pasou o PP, está aquí, non é, señor Lorenzo, que eu sei que a vostede lle gusta cando conto estas cousas. Despois do seu goberno ve outro goberno e pone: la Marea se compromete a abrir el parque del observatorio. Ah, a verdade é que sí. Todos se comprometeron, todos. E máis, si quere titulares, pódolle contar un lote deles. El parque del observatorio toma forma no ano 17, ni estaba ni se le esperaba. Vale? E achácanlle que a alcaldesa anunciou algo fai 2 anos, sí, e firmou un protocolo. E nos últimos 9 meses fixemos todas as gestións que había que facer diante do Estado, que creo que non é hoxe o día de explicar o que significa facer esas xestións, para que hoxe podamos dar conta de que a concesión demanial xa está firmada a favor do Concello. Ben é certo que non me podía esquecer tamén das tarefas que eu creo que positivas, por certo, do señor Jorquera no seu momento. E voume retrotraer ao ano 8. El Gobierno central admite que podría cambiar el emplazamiento del meteorológico. Señora alcaldesa, esto informó la citada agencia al diputado del BNG en el Congreso, Francisco Jorquera, que había preguntado al Ejecutivo si estaba previsto el traslado del proyecto de urbanización del Parque del Agra. Xa o señor Jorquera, eu digo en sentido positivo, fai 17 anos, 17 anos, se interesou polo asunto. Xa gobernaron os que din que está todo parado. Xa gobernaron outros que iban a cambiar o mundo e inventar a roda. E xa gobernaron todos e ata o día de hoxe non se conseguirá a concesión demanial do Estado para que haxa ese parque a disposición de todos os veciños e veciñas. Seguintes pasos. O que anunciou xa a alcaldesa. E que anunciou? Que neste mandato os veciños disporán dun parque. Primeira fase, derribo dos muros, por certo, xa incorporado ao acordo orzamentario co BNG pa 2024, pero non se poden derribar os muros antes de ter a concesión demanial, eso supoño que o sabemos todos. A continuación, o que hai que facer no seguinte trimestre, a partir de hoxe, é preparar o proxecto e a licitación. E, como dixo a alcaldesa, durante este mandato culminar as diferentes fases para facer dese espacio un espacio de aproveitamento e de disfrute. Agora sí, con Inés Rey como alcaldesa, habrá parque do observatorio a disposición dos veciños da Agra do Orzán. E saben o que é todo o que hai para atrás? Moito chau chau. Ahora, feitos, agora. Moitas grazas. Procedemos á votación desta moción. Votos a favor. Grazas. Queda aprobada por unanimidade. Segunda moción do BNG sobre o cárcere. Señor Jorquera. Grazas. No pleno celebrado o 11 de decembro de 2024, aprobouse por unanimidade unha moción do BNG que contiña os seguintes acordos. Primeiro, solicitar do Goberno central que renuncie á vía xudicial e se avenia a iniciar unha negociación co Concello da Coruña sobre o futuro do antigo cárcere provincial. E segundo, instar ao Goberno local a que inicie negociacións co Goberno central co obxectivo de acadar a cesión gratuita do antigo cárcere, acompañada do compromiso do Goberno central de contribuír decididamente á súa restauración e rehabilitación. Transcurrido este tempo, non consta que o Goberno local iniciase negociacións co Goberno central co obxectivo de acadar a cesión gratuita, acompañada do compromiso do Goberno central de contribuír decididamente á súa restauración e rehabilitación. E non só iso, senón que en resposta a unha pregunta formulada polo BNG no Congreso dos Deputados, o Goberno central contestou textualmente que a SIEPSE recorrerá a sentenza que anula o convenio por recomendación da Avogacía do Estado, xa que o obxecto social e os estatutos da sociedade non permiten a esta sociedade estatal plantexarse a gratuidade na transmisión do inmóvel. Unha afirmación que nos chama poderosamente a atención e aquí teñen a explicación. Grande Marlaska anuncia la cesión de una parte de la cárcel de Zamora para usos culturales. Granada recupera para los vecinos los terrenos de la antigua prisión. El Gobierno apuesta por ceder la cárcel al consistorio de Soria, primer paso para el recinto ferial. E así poderíamos seguir. En Oviedo, por exemplo, o antigo cárcere correccional alberga hoxe o Arquivo Histórico de Asturias. É unha simple cuestión de vontade política. Cómpre, pois, que o goberno local dea cumprimento ao acordo do 11 de decembro e acompañe a negociación política do uso das ferramentas que ten na súa man para obrigar ao goberno central a cumprir coas súas obrigas máis elementais, tal e como demanda a Comisión para a Recuperación da Memoria Histórica da Coruña. O antigo cárcere é un ben catalogado no planeamento municipal e, pese a iso, o seu estado actual é de total abandono e ameaza de ruína. Se este inmóvel até agora é de titularidade estatal, é a SIEPSE quen ten o deber de asegurar o seu mantemento e conservación. O propio fallo do xulgado de primeira instancia número 5 da Coruña, en referencia aos gastos de mantemento, sinala que se trata dun ben que, como consecuencia da nulidade do convenio, é propiedade da SIEPSE e é esta sociedade a quen lle corresponde os gastos de mantemento. Por iso, propoñemos no punto 2 que se adopten todas as medidas necesarias para asegurar o cumprimento destas obrigas, incluída a adopción de medidas forzosas como ordes de execución e a apertura do correspondente expediente sancionador de acordo co establecido nas ordenanzas municipais. Non se pode argumentar que este paso dificultaría a negociación, porque precisamente o que está demostrando a SIEPSE é que para que se aveña a negociar é necesario utilizar todas as ferramentas que ten o Concello na súa man. A cidade da Coruña non pode permitir o estado de degradación dun edificio situado na contorna dun monumento declarado Patrimonio da Humanidade, como é o caso da Torre de Hércules, e dun espazo natural de interese local. Conclúo cando o edificio do cárcere, pola súa situación, o seu valor arquitectónico, a súa significación histórica e o feito de que é un lugar de memoria, debería ser un espazo público de primeira orde na cidade da Coruña. Por esta razón, solicitamos o voto favorábel a esta moción. Grazas, señor Jorquera. Turno para o Partido Popular. Señor San Claudio. Muchas gracias, señora alcaldesa. Antes de entrar a valorar el asunto, el anuncio, señor Jorquera, que contará con nuestro voto favorable en esta moción. Y creo además que conviene empezar haciendo referencia al artículo 9.3 de la Constitución, que garantiza la interdicción de la arbitrariedad de los poderes públicos. Y creo que en todo este itinere temporal, desde el año 2005, se llevaron bastante momentos o situaciones de clara arbitrariedad de los poderes públicos. Podemos comenzar por un acuerdo, el de 2005, que se reconoció como lesivo no solo por esa sentencia de diciembre de 2024, sino también por el Gobierno del Partido Popular en el año 2014, donde entre otras personas figuraba nuestro portavoz Miguel Lorenzo, y creo que hoy debemos ponerlo también de valor, previo a otro gobierno en el que ustedes sí que estaban, señores del Bloque Nacionalista Gallego, pero fue un gobierno del Partido Popular el que aseguró que Coruña no iba a pagar un solo euro por la devolución de la cárcel de la Torre, porque nos pertenece a los coruñeses. Y más aún, dicha arbitrariedad se confirma hoy aquí, porque hace la anterior moción el señor Lage hacía una especie de exhibición del conocimiento ante los procedimientos para la cesión de competencias frente al Estado y, sin embargo, o vemos una pasividad absoluta o una arbitrariedad reiterada, partiendo de los 2,3 millones de euros que se comprometió a pagar al Estado, intentó que este pleno lo hiciese, pero nosotros, otra vez más, el Partido Popular votó en contra de un pacto aleatorio. Y tampoco están ustedes para hablar de pactos con coherencia o para hablar de pagos con coherencia. Podemos hacer referencia a ese pacto respecto a Nostián, cuya lesividad o cuyo seguimiento respecto a los intereses de los coruñeses está más que en entredicho. Veremos, por tanto, cómo se resuelve. Pero además nosotros respetamos, por tanto, el artículo 118 de la Constitución en lo relativo a la obligatoriedad y el cumplimiento de las resoluciones judiciales, pero creemos que tenemos que hacer hincapié en la necesidad de voluntad política a la que usted bien hacía referencia antes. Y su voluntad política en Madrid, me imagino que el señor Rego, además de preguntar al Ministerio del Interior en lo relativo al estado de la devolución de la cárcel, podrá también exhibir su peso político manteniendo al señor Sánchez en el gobierno, como usted pueden hacerlo aquí, señor Jorquera, porque ustedes que mantienen a la señora Rey en el gobierno podrán tener algo más que decir que presentar esta moción frente a los incumplimientos reiterados. Porque si ustedes votaron en diciembre a favor de que iniciarían los trámites para recuperar la cárcel, es normal que nos preguntemos cuánto vale la palabra de la señora Rey y su influencia en Madrid. Porque lo que está claro es que esta ciudad no merece una alcaldesa que acata las órdenes del señor Sánchez sin ningún rubor. Una alcaldesa que prioriza sus intereses partidistas frente al interés general de los coruñeses, incluso en el ámbito de los fichajes estrella, me temo. No podemos convertirnos en el decorado de fotografías de partido, de eslóganes vacíos, cuando un inmueble clave en el desarrollo cultural de esta ciudad, de nuestra historia, sigue abandonado ante la agenda de una alcaldesa entregada a Ferraz y la pasividad absoluta y permisiva del bloque nacionalista gallego a cambio de la alcaldía de Santiago. Demuestren, por tanto, cuál es su peso político en este gobierno y su compromiso por la tan reiterada memoria a la que hacen referencia. Un punto clave en la historia de nuestra ciudad, con tanto peso histórico, merece, por tanto, desde su argumentario, otra consideración, creo yo. Puesto que no estamos hablando de una cárcel, al igual que otras tienen su relevancia, aleatoria, sino lo que significa históricamente la cárcel de la Torre de Hércules. Ya en ICOMOS, que depende de la UNESCO, advirtió a Inés Rey en 2022 de los problemas respecto a la conservación y el deber de exigir al Gobierno el estado correcto de la cárcel. Pero bueno, me temo que en ICOMOS no conocen lo que piensa Inés Rey de lo que le advierte ICOMOS, sobre todo en el ámbito del Jardín de San Carlos. Si ocurriese un par de años atrás, verían por dónde o en qué criterio somete Inés Rey los informes que le hace ICOMOS. Absoluta ignorancia e irrelevancia por parte de ella. Pero además nos exige el Gobierno del Estado 15 millones de euros a la ciudad de Coruña por el mantenimiento. Y ahí nosotros no podemos dejar perder una oportunidad respecto a paralizar dichas reivindicaciones y defender, como hicimos nosotros, desde la política y de forma activa. Puesto que en nuestro programa electoral también contemplamos en el proyecto de ciudad de Miguel Lorenzo los posibles futuros usos para la Torre de Hércules. Entonces, venir aquí, reiterar una moción cuyo incumplimiento reiterado por parte del Gobierno ha sido patente, no sirve de nada si más allá de esto no tienen un plan. Y, señor Lage, le agradezco que ya que tanto expone, exponga también en este sentido. Y como donde ayer decía una cosa, hoy no sé qué nos va a decir, porque de esas conversaciones que dice que han iniciado no sabemos absolutamente nada. Defendemos un nuevo proyecto para la cárcel y que sea de forma coherente y con sentido un punto de historia y de cultura para la ciudad de Coruña. Muchas gracias. Moitas grazas. Ben, señor Lage. A ver, un momento. Pasoulles algo? Ah, estamos? Vale. Señor Lage. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, creo que todo en orden. Pasa nada. Señor Jorquera, manifestarlle a nosa posición favorable á moción que presenta o Bloque Nacionalista Galego. Estamos non só de acordo, sino que agardamos que, igual que noutros moitos casos, este asunto se poida resolver satisfactoriamente. É evidente que unha parte sustancial da súa exposición creo que describe pois unha realidade. No seu momento se intentou un acordo, o acordo non foi posible, seguimos ca vía xudicial, se obtivo, eu creo que un bo resultado que nos leva a unha posición, incluso, penso eu, que debe de supoñer unha mellora das condicións nos termos da negociación e do diálogo. Se narrou cal é a posición da Avogacía do Estado, é dicir, creo que as decisións políticas, supoño que tamén aquí se falou de arbitrariedade, pero me imagino que non pensarán que a Avogacía do Estado actúa de forma arbitraria. A nós o que nos preocupa é defender a nosa posición, e a nosa posición creo que é coincidente a dos tres grupos e creo que traballar nesa dirección é o que se está a facer, non? Creo que todo o que ten que ver con medidas levadas adiante para que se cumpla a protección do espacio. Esta mesma semana se daba a coñecer unha licitación que afrontaba o Estado en torno a medidas de seguridade en torno a cárcere. Bueno, eu creo que o Estado, mentras non se resolva o conflito, pois ten que asumir as súas obrigas, e se non as asume, pois evidentemente o Concello actuar con determinación. Nese sentido non hai dúbida ningunha, no que formulan na proposta tampouco, e, bueno, podía dicirlles que moitos dos asuntos que nos atopamos no 2019 se foron, creo que desatascando. Creo que o exemplo que lles puxen antes do Parque do Observatorio deixa ben ás claras a capacidade de xestión e a resolución dun problema que como mínimo trascende non unha década, sino moito máis. Creo que xa din cumprida conta dese calendario, incluso das tarefas feitas polo señor Jorquera fai agora 17 anos. Bueno, espero que non teñamos que agardar 17 anos para resolver o do cárcere, non? Permítaseme a brincadeira. Creo que se foron resolvendo outras moitas cuestións, creo que cando hai que dar conta delas é cando están resoltas, e desde logo non é fácil, pero a posición do Goberno Municipal da Coruña é clara, nunha defensa explícita do acordo plenario. E con esa firmeza se entabla un diálogo. A veces costa máis e a veces costa menos. Vamos a refrendar a posición que trae aquí o BNG? Sí, con claridade. E vamos a seguir traballando para intentar remover os obstáculos? Tamén. Eu, as cousas que di o PP neste sentido creo que carece de credibilidade absoluta, porque non sei se se lles pasou pola cabeza cando tiñan todos os gobernos, non sei se daquela tiñan peso ou non peso. O que sí sei é que eu cando teño que falar da obra dos gobernos socialistas, digo, os gobernos socialistas de Francisco Vázquez ou de Javier Losada fixeron isto. Eu xa me dou conta que no PP non houbo alcalde, porque cando interveñen os concelleiros do Partido Popular agóchanse. É dicir, é como se se avergonzaran dos 4 anos que gobernaron. A verdade é que van a tardar aínda moito máis en gobernar, entre outras cousas porque creo que teñen un sentimento de culpa que cada vez que falan queda bastante patente, non? En calquera caso, a nosa posición vai a ser favorable e nos vindeiros meses, cando haxa algo que contar, pois se conte. Mentras tanto, vamos a seguir traballando porque non se resolve nada dando titulares efectistas. Eu creo que hai que seguir picando pedra. Creo que o Parque do Observatorio é un exemplo e vamos a seguir por ese camiño a ver ata onde chegamos. O que comprometemos é dedicación, esforzo e vamos a ver se hai éxito. Vamos a intentalo. Moitas grazas. Votos a favor desta moción. Grazas, queda aprobada por unanimidade. Terceira e última moción do BNG sobre o COF. Señora Veira. Grazas. No pasado pleno, como saberán, este grupo municipal presentou unha moción para instar ao goberno local a cubrir as prazas vacantes de Administración, Psicoloxía e Traballo Social do catálogo de profesionais do COF que lle correspondía ofrecer ao Concello da Coruña e instar a Xunta de Galicia a cubrir de xeito definitivo a segunda praza de xinecoloxía. O Goberno local, nesa sesión plenaria, alegou que había un informe de asesoría xurídica municipal no que se indicaba que o convenio estaba caducado e que, polas competencias municipais, habería que negociar un novo convenio co Sergas. De acordo con isto, o Grupo Municipal Socialista presentou unha emenda para instar a Xunta de Galiza a formalizar coa máxima urxencia un novo convenio de colaboración co Concello da Coruña para manter o Centro de Orientación Familiar de Orillamar, garantindo a atención específica á saúde sexual e reproductiva das mulleres, no que o Sergas asumise a cobertura específica e definitiva da segunda praza de xinecoloxía, psicoloxía clínica, traballo social e auxiliar administrativo, e o Concello da Coruña achegase o equipamento e a instalación para o seu funcionamento. Na sesión plenaria, a concelleira de Benestar Social, Nereida Canosa, a señora Canosa, explicou que o goberno municipal fixera unha proposta de convenio que lla achegara á xerencia da área sanitaria, mais que o Sergas aínda non se pronunciara. O certo é que un mes despois seguimos igual. As consultas sobre o cambio de xénero e transexualidade estanse derivando ao programa de xénero dentro da unidade de psiquiatría do Hospital de Oza e os casos que tiña que atender a traballadora social ou que atendía a traballadora social de Orillamar estáse a derivar ao profesional que estaba no Ventorrillo, saturando así a profesional dese outro centro familiar de orientación familiar. Corremos o risco, se pasa moito tempo, de que estes parches, ao sostérense, acaben sustituindo os servizos e os profesionais que atendían no COF de Orillamar. Para nós é preciso actuar axiña para que a atención integral á saúde sexual e reproductiva das mulleres nun mesmo centro que foi pioneira no seu día siga sendo unha realidade. Hai que actuar xa. Non podemos nin debemos renunciar a isto, nin como coruñesas, nin como mulleres, nin como feministas. Porque cómpre lembrar, e díxeno xa no anterior pleno, que o persoal do COF de Orillamar atende a anticoncepción de urxencia até os trámites para a interrupción voluntaria do embarazo, ofrécese atención e asesoramento en materia de demanda de anticoncepción, exames de saúde xinecolóxica, consultas de cambio de xénero e transexualidade, e punto de referencia das mulleres e mozas en materia afectivo-sexual, conflitos de parella e mesmo á hora de detectar e procurar axuda perante unha situación de violencia de xénero. A situación segue igual que no pleno pasado. Polo tanto, nós damos un paso máis tendo en conta o que se argumentou por parte do Goberno municipal na pasada sesión plenaria. E o que pedimos con esta moción, señora Rey, é que se poña á fronte desta situación. Como alcaldesa, como muller, como feminista, como persoa progresista, póñase á fronte desta situación. Exerza o liderado do que se gaban sempre, chame a quen teña que chamar, aproveite eses momentos que ten co presidente Rueda nas fotos e nos actos e defenda os dereitos sexuais e reprodutivos das mulleres. Moitas grazas. Turno para o PP. Grazas, alcaldesa. Boa tarde a todos e a todas. No pasado pleno ordinario do 8 de maio, vostedes, o Bloque Nacionalista Galego, presentaron unha moción en relación co Centro de Orientación Familiar de Orillamar que dicía o seguinte, e vou citar textualmente: instar ao Goberno local a cubrir as prazas vacantes de Administración, Psicoloxía e Traballo Social do catálogo de profesionais do Centro de Orientación Familiar que lle corresponde ofrecer ao Concello da Coruña e instar á Xunta de Galicia a cumprir de xeito definitivo a segunda praza de xinecoloxía. Ben, ao noso grupo parecíanos un texto razoable, estábamos dispostos a apoialo, ata que vostedes decidiron dar unha viravolta, cambiar totalmente a súa moción, aceptar unha emenda de sustitución que lles propuxo o PSOE, quedando a moción totalmente diferente á súa petición inicial, e dicindo o seguinte, e volvo a citar textualmente: Instar a Xunta de Galicia a formalizar coa máxima urxencia un novo convenio de colaboración co Concello da Coruña para manter o COF de Orillamar, garantindo a atención específica á saúde sexual e reproductiva das mulleres, no que o Sergas asuma a cobertura específica e definitiva da segunda praza de xinecoloxía, psicoloxía, traballo social e auxiliar administrativo, e o Concello da Coruña achegue as instalacións precisas para o seu funcionamento. Tendo en conta que este texto non tiña nada que ver ca súa proposta inicial, votamos en contra. E, ademais, é un texto que desvencella por completo ao Concello de calquera servizo que preste no COF. Non se dan conta que aceptando esta emenda de sustitución do PSOE déronlle carta blanca, déronlle a excusa perfecta para continuar eludindo as súas responsabilidades para co Centro de Orientación Familiar de Orillamar? Non se dan conta de que lle deron a excusa perfecta para continuar eludindo as súas responsabilidades para ca cidadanía da Coruña e, máis concretamente, para cas mulleres da Coruña? Vostedes que se autoproclaman hiperfeministas. Miren, nós consideramos tamén o COF como un centro de referencia na nosa cidade e un centro pioneiro. Sí, considerámoslo, señora Veira. E ademais consideramos que ten que prestar unha atención igualitaria e equitativa a todas as mulleres da cidade en materia de saúde sexual e reproductiva, unha atención individualizada, unha atención integral, que acompaña a mulleres en situacións complicadas, en momentos difíciles, na maior brevidade posible, e tamén creemos que ten un papel fundamental no eido da prevención e da educación, na promoción da saúde sexual e reproductiva e na saúde en materia de sexualidade de cara á comunidade. Por exemplo, pois a través de proxectos didácticos que estean relacionados coa adolescencia ou coa a xente nova, que a través de charlas ou obradoiros, por exemplo, tenten falar da prevención das ETS que tanto están a subir na nosa cidade en cifras, tamén que fale dos riscos de determinadas prácticas que tamén están a incrementarse na nosa cidade e que van acompañadas do consumo de drogas, que falen tamén das consecuencias nefastas do consumo en idades temperás da ciberpornografía, por exemplo. Deste xeito pensamos que o Concello, fundamentalmente neste cuarto punto, non se pode desvencellar do COF. Agora veñen vostedes con esta moción, nunha especie de espacio de ambigüedade, e non sabemos moi ben, non entendemos moi ben que é o que queren. Vostede que é o que queren? Que se leve a cabo o seu primeiro texto da súa primeira moción que nós apoiábamos ou que se leve a cabo o dito no texto final do que lle impuxo o PSOE coa súa emenda de sustitución. Que é o que queren? Que é o que buscan? Porque non queda nada claro. E ademais tampouco entendemos isto de instar a señora Rey. Que vai facer a señora Rey que non sexa capaz de facer a señora Canosa? Vostedes expoñen a súa exposición de motivos, vaia redundancia, falan da señora Canosa e agora de repente ningunéana, ningunea a Concellería de Benestar Social, unha práctica máis propia do señor Lage que de outra persoa, e non entendemos por qué. O que sí sabemos perfectamente é que na exposición de motivos vostedes deixan de xeito meridianamente claro que apoian a un goberno de xeito incongruente que incumple de xeito sistemático calquera acordo que se leve a cabo neste pleno, incluída esta moción. Nós votamos en contra, pero a vostedes mentíronlles unha vez máis. Pero, como di o dito, señora Veira, nil novum sub sole. Máis nada pola miña banda, moitas grazas. Moitas grazas, señora Canosa. Ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Boa tarde, compañeiros e compañeiras de corporación, tamén para as persoas que seguen este pleno. Bueno, en primeiro lugar, agradecer que o Grupo Municipal do BNG traia novamente este tema a debate, agradecer esa petición concreta de que sexa a alcaldesa quen lidere a negociación do novo convenio co Sergas, xa é así, a alcaldesa asumiu dende o primeiro momento este papel e está á fronte das distintas conversas institucionais. No pleno de maio tiven a posibilidade de explicar a situación xurídica na que se atopaba o convenio do ano 86, tamén da falta de competencias municipais en materia de sanidade especializada, que me parece que non saben cales son as competencias, a verdade. Non vou a repetir novamente eses argumentos, creo que estaban bastante claros, pero sí subliñar que o Concello ten como obxectivo garantir que o COF siga aberto e que o faga, eso sí, baixo unha fórmula legal e cooperativa axustada ás competencias de cada administración. Desde o pleno pasado ata hoxe se teñen dado algúns pasos. Xa adiantábamos que teríamos resposta do conselleiro e así foi. O pasado luns, día 2, o seu conselleiro, señora López, escribe para manifestar expresamente o seu interés en avanzar cara á sinatura dun novo convenio de colaboración. Non sei, expoñen unhas cousas que nin siquera están de acordo co seu partido, a verdade. Este xesto por parte do conselleiro parece un cambio positivo de actitude que valoramos moi positivamente desde o Goberno. Tamén agradecer as múltiples conversas mantidas coa xerencia do Chuac. A día de hoxe, tanto o Concello como Sergas temos designadas as persoas responsables para este proceso. Xa se iniciaron os traballos técnicos para redactar un novo convenio, hai mesas de diálogo abertas e equipos de ambas administracións a traballar conxuntamente nun borrador de convenio que actualice o marco xurídico deste servizo. E, en paralelo, tomáronse medidas para asegurar que esa atención que comentaba a señora Veira non se vexa resentida durante o proceso. Teño que dicir que o Sergas está a cubrir provisionalmente todas as prazas de persoal do centro de Orillamar, incluindo a incorporación dunha matrona adicional ao equipo. Grazas a esta cobertura, a día de hoxe o Concello está a aportar únicamente o persoal administrativo, mentres que todo o persoal sanitario está sendo achegado pola Administración autonómica. Desde o propio Sergas nos confirmaron nestes días pasados que o servizo está a funcionar con normalidade, sen demoras na atención ás usuarias. En resumo, nestes momentos o COF está operativo e reforzado, algo que era prioritario para nós. Esas novidades supoñen un avance significativo cara ao novo modelo de convenio que propuxemos desde este grupo municipal. Estase a materializar o que xa tiña que haber sido feito fai algúns anos, que o Sergas se encargue do persoal sanitario e que nós únicamente poñamos o local á súa disposición. En esa liña vai o novo convenio. Celebramos que por fin este traballo compartido entre administracións estea en marcha, porque as verdadeiras beneficiarias son as mulleres. Imos seguir traballando con determinación para consolidar unha solución estable, legal e cooperativa para o COF no menor prazo posible. Pensamos que ese é o camiño correcto, o camiño da lealdade institucional, do diálogo en beneficio da cidadanía e non demagoxias baratas. Para pechar, quero deixar constancia de que este proceso estivo baixo liderado en todo momento da alcaldesa. Ela transmitiume máxima premura para resolvelo, segue puntualmente cada avance e intervén persoalmente nos momentos clave para desbloquear os correspondentes acordos. Polo tanto, se o novo convenio chega a bo porto e o fai canto antes, se o COF continúa atendendo ás mulleres da Coruña con todas as garantías nun marco de legalidade xurídica, será grazas a esta alcaldesa. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señora Canosa. Procedemos á votación desta moción. Votos a favor. Grazas. Votos en contra. Abstencións. Ben, pois queda aprobada. Rematan aquí as mocións do BNG. Moitas grazas. Pasamos ás mocións. A moción presentada polo Grupo Municipal dos Socialistas de Galicia sobre a implantación da titulación de Medicina na UDC. Señor Lage, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Os e as socialistas coruñeses defendemos xa dende os anos 90 a implantación dos estudios de medicina na cidade da Coruña, conseguindo, como decía esta mañá, en décadas pasadas un primeiro paso. No ano 2001 créase a Facultade de Ciencias da Saúde. Galicia conta, como ben saben, cunha única titulación de Medicina na Universidade de Santiago de Compostela, a pesar dos sucesivos intentos que se produciron ao longo da curta historia da Universidade da Coruña por participar nesa docencia. Quero recordar que foi no ano 96 cando a Universidade da Coruña e a Comisión de Goberno, que así se denominaba naquel momento, antes da última modificación das normas que rixen o réxime local, a Comisión de Goberno do Concello da Coruña, presidida por Francisco Vázquez, tiña solicitado a creación dos estudios de medicina na Universidade da Coruña, apoiando a petición unánime da propia universidade. O intento máis recente para conseguir esa docencia produciuse en 2015, coa sinatura dun convenio entre as tres universidades e as consellerías de Educación e Sanidade, que recollía a descentralización da docencia clínica no cuarto, quinto e sexto curso para que fose impartido pola UDC e tamén pola Universidade de Vigo nos seus respectivos hospitais universitarios, pero hai que recordar que este acordo non se cumpriu. Non se cumpriu. E, polo tanto, alguén tamén terá responsabilidade sobre que se cumpra ou non se cumpra. Cando propoñemos que se apoie a proposta da Universidade da Coruña para crear a Facultade de Medicina nesta cidade, non estamos tendo unha formulación localista, o que estamos é tendo unha proposta para Galicia, para reforzar o sistema sanitario público galego e o sistema universitario galego. A Universidade da Coruña está apostando por abrir unha nova etapa e iniciar deste xeito un proceso que permita implantar a titulación de Medicina na cidade da Coruña no curso 2027-2028. Esta iniciativa vén arroupada por razóns de peso que a avalan a necesidade de formar profesionais para o necesario relevo xeracional da próxima década. Nos próximos 10 anos xubilarase un 30% do colectivo médico. Tamén pola crecente demanda social de novas especialidades profesionais de medicina. Tamén pola demanda formativa existente. Galicia ofertou para o curso 23-24 403 prazas para o grado en medicina e recibiu máis de 3.000 solicitudes. A capacidade académica, investigadora e tecnolóxica da universidade, a existencia dunha infraestrutura sanitaria de referencia como o CHUAC, hospital que está vinculado á UDC dende o 2001, o ecosistema sanitario que temos na cidade, público e privado, que non hai que esquecer que tamén é moi relevante. O primeiro de Galicia en facturación e en número de profesionais. E un potente instituto de investigación sanitaria mixto, UDC-CHUAC, o INIVIC, que cumpre agora 10 anos da súa acreditación polo Instituto de Salud Carlos III. Esta titulación, a titulación de Medicina, viría a sumarse á actual oferta de titulacións sanitarias de alta calidade e demanda, grado en enfermería, fisioterapia, terapia ocupacional, podoloxía, logopedia e mestrados en asistencia e investigación sanitaria, neurociencia, xerontoloxía, cronicidade e novos modelos de atención sociosanitaria, biofabricación ou bioinformática para as ciencias da saúde e permitirá formar persoas preparadas pos retos da medicina do século XXI. Os socialistas e as socialistas coruñeses temos defendido sempre a creación dunha facultade de Medicina na Coruña, defensa que se fai suxeita a datos obxectivos, académicos, económicos e sociais. Polo tanto, o que defendemos é un sistema universitario galego que teña bases sólidas, que se fundamente tamén na realidade económica e social do país, no que os estudios de medicina poidan desenvolverse na nosa cidade, capital sanitaria de Galicia. Polo tanto, apoiamos e sometemos á consideración deste pleno apoiar a implantación da titulación de Medicina na Universidade da Coruña, contribuindo de forma decisiva a reforzar o sistema sanitario e académico de Galicia, destacando os profesionais do CHUAC, destacando a necesidade de reforzar o servicio público e, desde logo, tamén reivindicando que a nosa cidade merece ter esa facultade. Agardo que os 27 membros desta corporación apoien unánimemente esta reivindicación, porque máis alá de diferencias puntuais partidarias, creo que é moi difícil que alguén poida estar en contra de que esta facultad a teñamos e canto antes, millor. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Turno para o BNG. Señor Borrego, pode pasar. Señor Jorquera, adiante. Grazas. O BNG avoga polo afortalamento da Universidade Pública. A Universidade Pública garante a igualdade de oportunidades e contribúe a corrixir as desigualdades sociais. A A Universidade da Coruña aporta coñecemento e talento ao tecido social e económico da nosa área e proxectos promovidos pola UDC como a Cidade das TIC son estratéxicos para o futuro da nosa comarca. Comezo afirmando isto porque o BNG non defende a universidade pública os días impares e universidades privadas os días pares. E como defendemos a universidade pública, apostamos pola cooperación entre as tres universidades públicas do noso país para crear sinerxias aproveitando os recursos do sistema universitario público galego para reforzalo. Pero que acontece, señoras e señores concelleiros? O que acontece é que a Administración que tería que velar polo fortalecemento das universidades públicas galegas e pola súa cooperación, é dicir, a Xunta de Galiza, non o fai. Non o fai á hora de corrixir o infrafinanciamento histórico das nosas universidades e da UDC en particular. Desde 2009, o IPC subiu un 35% e o plan de financiamento das universidades un 21%, 14 puntos menos. Non o fai á hora de facilitar que a nosa universidade poida mellorar e diversificar a súa oferta formativa. Non é de recibo que o Consello Galego de Universidades teña que dar o visto bo a unha nova titulación dunha universidade pública e non dunha universidade privada ou a creación dunha nova universidade de iniciativa empresarial. A UDC aspiraba a poder ofertar o grau e o mestrado de Enxeñería Aeronáutica, o grau de Estudos Globais, o mestrado en Criminoloxía, e todos foron denegados. E non o fai á hora de velar polo respecto e o desenvolvemento dos acordos de 2015, que contemplaban a descentralización da formación médica clínica. Pese a que pasaron xa 10 anos daquel acordo, nunca se chegou a aplicar en cuarto e quinto, como se contemplaba. Só se aplicou en sexto e de xeito parcial. E non só iso, senón que agora se pretenden dar pasos atrás, mesmo cuestionando a condición do Chuac de hospital universitario vinculado á UDC. E ao mellor, concelleiros e concelleiras, a razón pola que a Xunta se inhibe das súas responsabilidades é porque quere deixar o campo libre a unha futura facultade privada de medicina. Porque ese é o problema de fondo. Ninguén cuestiona a relevancia da Facultade de Medicina da Universidade de Santiago, como ninguén cuestiona a relevancia da Facultade de Informática da Universidade da Coruña, por moito que hoxe haxa estudos de enxeñería informática nas tres universidades galegas. Pero o certo é que hai escaseza de médicos, por moito que esa non sexa a única causa que explique a progresiva degradación do noso sistema sanitario. E o certo é que a USC ofertou no último curso 403 prazas de ingreso frente aos máis de 3.300 solicitantes. Como non deixa de ser certo tamén de que o Estado español ten 17 comunidades autónomas e, en cambio, hai 36 centros públicos que ofertan esta titulación. O BNG non quere deixar o campo libre a unha futura facultade privada de Medicina por esa razón votaremos a favor desta moción. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Turno para o Partido Popular, señor Lorenzo. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, señor Lage, tengo que decirlo y se lo voy a confesar. Por primera vez estoy totalmente de acuerdo con su discurso. Asumo casi, le diría que el 99%. Pero le quiero hacer una serie de apreciaciones al respecto. Mire, yo le voy a contar una anécdota, que es cierta y personal. Yo 2 veces al año comía con Meilán Gil, cuando ya estaba jubilado, y siempre me contaba muchas cosas, porque era muy interesante escucharle, había sido profesor mío, escucharle cómo se había montado toda la universidad. Y me contó el tema de medicina, cómo quiso él implantar medicina en su momento, la facultad aquí, que bueno, en Santiago se puso muy en contra, no la Xunta, y que entonces él fue poco a poco. Fue poco a poco, había hablado con el presidente de la Xunta, el señor Fraga Iribarne, y que fueron implantando ciencias de la salud, enfermería, después le concedieron en los doctorados a ciencias de la salud para que los médicos puedan hacerse doctores académicamente en Coruña, y que faltaban 4 meses para que esa facultad se instalara en Coruña, cuando él tuvo que dejar el cargo, que estaba pactado también con el señor Fraga Iribarne, a la sazón presidente de la Xunta. Esto que le cuento es verídico. Es verdad que se fue el señor Meilán Gil, también el señor Fraga Iribarne, a pesar de las elecciones, todos sabemos que gobernó el bipartito, y a raíz de ese momento se paralizó. todo este proyecto. Por eso también cuando usted... ¿Por qué le cuento yo esto? Se lo cuento porque parece que aquí que ustedes los socialistas siempre estuvieron peleando por la universidad, por la Facultad de Medicina, y se paralizó justo cuando los socialistas llegaron al rectorado y cuando llegó el bipartito a la Xunta de Galicia. Pero bueno, nosotros vamos a apoyar, por supuesto, esta iniciativa, aunque no nos gusten las formas. Y le voy a decir por qué no me gustan las formas. Yo creo que esta moción debía ser presentada a todos los grupos políticos y firmada por todos los grupos políticos aquí presentes. No su moción y que nosotros la aprobáramos, sino de los tres, que esto se puede hacer, igual que se hacen las declaraciones institucionales, porque los tres estamos de acuerdo en lo mismo. Pero ustedes no solo la filtraron a la prensa el viernes, sino que yo el martes recibí llamadas preguntándome qué es lo que iba a hacer al respecto y tenía que contestar, no, mira, es que a mí la moción aún no me la han entregado, 2 días antes del pleno. Entonces ustedes parece que pretenden arrogarse como que son los grandes defensores, y aquí todos estamos metidos en la misma lucha. Y si tuvieran un poco de liderazgo político la alcaldesa, por encima de todo está la ciudad. Y cuando hay un tema de ciudad donde todos estamos de acuerdo, las formas tienen que ser otras. Comprendo que el diálogo es algo que ustedes no conocen ni quieren saber. Tampoco me gustaron las formas, ya digo, del rectorado y de Santiago. No me gustan. Ahí hay un acuerdo de 2015, por supuesto que se puede superar, pero parece, tal como se planteó la cosa respecto a que Santiago nombrara unos profesores aquí en Coruña, metiéndose la competencia en la autonomía de la Universidad de La Coruña, y entonces, a raíz de eso, pues pedimos una facultad para La Coruña. Yo creo que esto es mucho más serio y es reivindicación histórica. Y no puede aparentar que es un berrinche, porque así puede aparentar hacia afuera, aunque no lo sea. También me preocupa la financiación, sobre todo en una universidad como A Coruña, que tiene 13 millones de déficit por culpa del anterior equipo rector, donde el cual ustedes hoy al antiguo rector lo tienen de parlamentario en el Parlamento de Galicia. Y dejó un déficit de 13 millones con grandes dificultades económicas para la universidad. Eso también me preocupa. Pero ya digo, nosotros hemos estado ahí, vamos a estar aquí, vamos a pelear juntos todos para que la universidad, para que la Facultad de Medicina se implante en la Universidad de La Coruña. Pero digo, busquen otras formas, por el bien de la ciudad, porque por encima de todos nosotros, por encima de los partidos políticos y por encima de nuestras liortas está la ciudad. Y esto es un tema de ciudad que hay que saber gestionarlo. Y me dudo que ustedes sepan hacerlo. Muchísimas gracias y ya le digo, tienen todo mi apoyo. Moitas grazas, señor Lorenzo. Procedemos á votación desta moción. Votos a favor. Grazas, queda aprobada por unanimidade. Pasamos xa ás mocións do Partido Popular. A primeira delas relativa ao Programa Municipal de Incentivos para Vivendas Vacías. Consta unha enmenda de sustitución do Grupo Socialista co número de rexistro 46.145, que é sustituída pola de hoxe presentada, que é a 46.327. Ten a palabra o señor Lorenzo. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, pues unha vez máis presentamos unha moción sobre un tema de vivienda, un tema que hoy salió mucho en este pleno y que preocupa mucho a todos los coruñeses, y una vez más vemos que el Partido Socialista, por en vez de presentar una moción de adición, presenta una moción de sustitución. A mí esto me parece, ya digo, una poco falta de respeto político. Si ustedes quieren presentar una moción, háganla y la debatimos. No se apropien ustedes de las mociones que presenta el Partido Popular, que presentamos nosotros en nuestro turno, porque pueden ustedes rechazarlas si quieren. Ya digo, yo creo que esto va en contra de la cortesía mínima política que podemos tener en este pleno. Y aunque no sé, o no desconozco, o no alcanzo a entender esa interpretación del reglamento, creo que esto es un robo de una moción, un robo sobre todo de una declaración que hace el Partido Popular, que ustedes, como no quieren que se hable, pues asumen y presentan una destitución que pactan con sus socios de gobierno. Dicho esto, lo importante es de lo que vamos a hablar. Lo importante es la vivienda. Y lo importante es la situación de la vivienda en esta ciudad. Tenemos un problema de vivienda. No ha habido una política de vivienda por parte de este gobierno municipal. Yo no sé cuál fue su política en estos últimos años, pero estamos esperando 5 años por el acuerdo aquel del Conde de Fenosa para que se edificaran en Susán, que pusieron otro día la primera piedra, y ya no digamos de las viviendas del Sareb, que nadie sabe dónde están. Pero sí que lo que es cierto es que hay 30.000 pisos vacíos. Hay 30.000 pisos vacíos y hay que preguntarse el por qué. Y, señora Avia, usted dijo antes una cosa que se lo voy a explicar. No es que quieran especular. Una familia que tiene un piso comprado y alquilado para tener, pues, a lo mejor asegurada en el futuro una mejor una pensión, calidad de vida o unos ingresos, no retiene el piso sin alquilar por especular. Lo retiene porque tiene miedo a alquilar. Porque han hecho una ley de vivienda que desprotege totalmente a los propietarios, que defiende a los incocupas, y estamos viendo día tras día noticias en los periódicos de gente que pasa 5 y 6 años sin cobrar la renta, haciéndose cargo de la luz, del agua, que le dejan los pisos destrozados y aún por encima al final tienen que pagar o les piden dinero para que le desalojen el piso. Esto es una realidad y esto es un miedo. Esto es un miedo que hay en esta ciudad y en toda Galicia. Estamos hablando solo en Galicia más de 500.000 pisos, 30.000 pueden ser casi en la ciudad de La Coruña. Por eso es necesario políticas que inviten a alquilar los pisos, que den seguridad jurídica a los propietarios. Y no, lo está haciendo la Xunta de Galicia a través del programa Fogar Vivo, dando ayudas para reparar los pisos y se pongan en alquiler, ayudas para los seguros de impago, pero también desde el grupo municipal, o perdón, desde el gobierno municipal, también se pueden hacer ayudas como subvenciones a los IBIs o también, bonificaciones a los IBIs o subvenciones a distintos programas de ayuda a rehabilitación, mejora, adaptación, etcétera. Dicho esto, ustedes hablan también aquí del plan Resurbe. Mire, yo estoy de acuerdo con ustedes, que siempre que sea pedir dinero que la Xunta invierta más en Coruña, pues yo voy a apoyarlo. Pero le quiero decir dos cosas. El plan Resurbe, que es un plan que en el año 2020 La Coruña no se sumó a ese plan. En el 2021 sí que hubo 2 edificios y en el 2022, que también estaba La Coruña dentro del plan Resurbe, tampoco se sumó a ese plan. No es una cuestión de que den o más dinero para La Coruña, es cuestión de que hay que buscar gente que venda esas propiedades para que se puedan rehabilitar, que es lo que tiene el plan Resurbe. Entonces, no echen la culpa a la falta de vivienda en esta ciudad, al plan Resurbe, cuando la falta de vivienda es debido exclusivamente a las malas políticas nacionales y a la mala política de vivienda que tuvo siempre este gobierno municipal. Y luego, respecto a adoptar medidas que ya están pensadas para lo de zona tensionada, no me voy a oponer, pero pues voy a decir más, me parece muy claro, muy claro. Para ese viaje no hacen falta estas alforjas. Esas medidas que ustedes hablan en el plan de zona residencial tensionada, se podían haber tomado sin intervenir los mercados, como quieran hacer ustedes con el mercado del alquiler. No son necesarios declarar zona tensionada para que tomen ustedes esas medidas. Lo que pasa es que llevan ustedes 6 años de retraso para tomar estas medidas. Y el problema de la vivienda no lo había hace 6 años. Pero desde hace 7 años que gobiernan en Madrid el Partido Socialista y desde hace 6 años que gobiernan en La Coruña, este gobierno, este problema es el primero que tienen en este momento los coruñeses. Háganse ustedes una reflexión de por qué hemos llegado hasta aquí. Y como dice usted, ao mellor ten que agochar a cabeza cuando vea el porqué de sus políticas, a dónde nos han llevado. Muchísimas gracias por su atención. Moitas grazas, señor Lorenzo. Non é a señora Avia, é a señora Veira. Pero bueno, tampouco é La Coruña, é a Coruña, pero xa está. Señora Veira, ten a palabra. Señor Soto, pode pasar. Grazas, señora alcaldesa. Ben, por onde comezamos? Ben, eu creo que pola motivación real desta moción. Esta moción traen a vostedes aquí por unha necesidade política e ideolóxica de apartarse da declaración de zona tensionada aprobada pola Xunta de Galiza. E imos entrar a analizar a moción porque non hai por onde collela, señor Lorenzo, que vos escoitei con bastante atención. Miren, a moción está chea de incorreccións, mentiras, imprecisións e políticamente infumable, xa llo digo. Segundo vostedes, hai 30.000 vivendas baleiras na cidade, segundo o INE, non mire. O INE di que hai algo máis de 20.000 vivendas baleiras. Vale, xa empezamos pola primeira imprecisión. Propoñen vostedes con esta moción implementar bonificacións no IBI. Supóñome que non lles leu a moción o señor Coira, que foi concelleiro de Facenda nesta cidade, porque el xa lles tería contado que o ha de saber que un concello pola súa conta non pode implementar bonificacións random, as que se lle ocorra. As bonificacións e os recargos que un concello pode facer sobre o IBI veñen recollidos na Lei reguladora de facendas locais. Non nos podemos inventar unha bonificación nin un recargo. Ogallá, pero non podemos. Entón, o que sí di, efectivamente, a Lei reguladora de facendas locais é que se pode recargar o IBI ás vivendas baleiras, cousa que xa está recollido na ordenanza desta cidade. Segundo vostedes, a retención de vivendas baleiras soluciónase financiando os que as reteñen. Estupendo, esa é a súa proposta. Falan vostedes de inseguridade xurídica ao arrendador. Creen de verdade vostedes que ese é o motivo polo que non se mobiliza a vivenda baleira desde hai anos e anos e anos na nosa cidade, moito antes de que entrase en vigor a lei actual de vivenda? Están vostedes propoñendo con esta moción que se lle subvencione, porque sí, de moca, a elaboración de certificados de eficiencia enerxética que son obrigatorios, a contratación do seguro de impagos, que hoxe en día doulles unha primicia, non os están pagando precisamente os propietarios, que os paga a xente que está alugada. Perdonen que lles diga, non sei se coñecen algunha persoa que este alugada, pero o 90% das persoas alugadas pagan o seguro de impagamento. Pero miren, se lle parece tamén, non sei que lles parecería tamén, subvencionamos a porcentaxe que cobran as inmobiliarias por ensinar os pisos. É que de verdade é un despropósito esta moción. E despois, que? E despois de subvencionar todo isto, que? Poñemos X millóns de euros de todas as coruñesas e coruñeses para que despois os propietarios poidan alugalos a que prezo? Porque vostedes nin sequera propoñen aquí, oiga, a cambio dun aluguer taxado. Bueno, pois podíamos empezar a falar, pero vostedes no. Subvención a fondo perdido. Cal é o retorno social deste programa que vostedes propoñen pa a Coruña? E ademais dicen que sexan compatíveis estas axudas coas de outras administracións. A ver si en realidade o que pretenden é que o Concello da Coruña suplemente os seus míseros 5,7 millóns de euros para toda Galiza destinados ao programa Fogar Vivo, que non é máis que unha copia e reedición do programa Realuga. Así, eu creo que o que pretenden é que os propietarios teñan un petisquiño de aquí, outro de aló, e ala, queda o piso niquelado. Pero mire, é que tampouco especifican mínimamente con que condicións se podería acceder a estas subvencións. Se teño 7 pisos alugados e un baleiro, podo acceder a esta subvención? Importa a renda para acceder a esta subvención? Porque ben podería darlle a gana a algún que ten o piso alugado de botar o que ten dentro, telo uns meses baleiro e despois, ala, veña a vivir, a amañalo con cartos públicos e a vivir. Porque iso é o que pretenden que se impulsen, paguitas para os propietarios, fose quen fose o propietario. Iso é o que propón o Partido Popular con esta moción. Pero miren, xa remato xa. Está ben que agora veñan preocuparse pola situación da vivenda na cidade da Coruña, pero tápense as vergonzas. Recorte de 1.800 millóns de euros en 15 anos en políticas de vivenda. Sen ese recorte teríamos outro escenario. 40 vivendas na cidade en 15 anos. O edificio do Rexurbe de Santo André caendo por anacos, agardando a que vostedes liciten e paguen as taxas para que se lle conceda a licenza. E para o edificio de Santa María, aínda non solicitaron licenza. Ese é o éxito do programa Rexurbe, señor Lorenzo. E permiten nesta cidade, e non me vou esquecer, e remato con isto, que uns xestores dunha cooperativa incumpran as condicións económicas coas que accederon a un soar que é de todas as galegas e de todos os galegos para construir vivenda asumíbel que non vai ser tal. Tápense as vergonzas, señoras e señores do Partido Popular. Non imos votar a favor da súa moción, imos votar a favor da emenda do Partido Socialista. Nada máis. Moitas grazas, señora Veira. Señor Díaz, ten a palabra. Gracias, alcaldesa. Señor Lorenzo, el porqué de la sustitución de la enmienda, yo creo que es claro, y también lo ha comentado la señora Veira. Ustedes plantean aquí una moción con bonificaciones en impuestos municipales como el IBI, que ya se les explicó que no es posible, y con ayudas para fomento del alquiler después de esos pisos, sin ningún tipo de contraprestación ni ningún tipo de límite a ese alquiler futuro. Se le puede dar una ayuda de alquiler a una persona que tenga un piso en el centro de la ciudad y que después lo alquile por 3.000 euros al mes, porque, según ustedes, la ayuda no conlleva ninguna contraprestación ni ningún beneficio para aquellos coruñeses que necesitan vivienda en esta ciudad. Precisamente por ese motivo, nosotros en la enmienda de sustitución, mantenemos esa idea de las ayudas, pero la incorporamos a la bolsa de viviendas municipales de Musa, que por lo menos aquellas viviendas que obtengan una subvención municipal se alquilen a un precio razonable que permita que la gente no se tenga que ir de nuestra ciudad. Es que lo contrario es un fraude. El que se ponga vivienda vacía en alquiler a pisos a precios estratosféricos no beneficia a nadie, y aún encima con subvenciones municipales. En todo caso, también, vuelvo a decir lo mismo que en la anterior intervención en materia de vivienda. Tienen bastante papo ustedes hablando de política de vivienda. Dice aquí que en este gobierno no ha habido política de vivienda. Puede decir que no ha habido política de vivienda que les guste a ustedes, o puede decir que no ha habido política de vivienda que consideren válida. Pero decir que no ha habido política de vivienda, construcción de vivienda pública por primera vez en décadas en esta ciudad, cesión de parcelas a Ligus para que pueda construir vivienda pública, cesión de superficie a 50 años a cooperativas, declaración de zona tensionada, ordenanza BUT, EMUSA por fin es una empresa municipal de viviendas, que la UVE no era de vivienda hasta hace un año, el plan de ruinas, desarrollo de polígonos como Visma con un porcentaje de VPO cercano al 30%, apoyo a las licencias y agilización de licencias de VPO, llevamos cerca de 1.000 licencias de VPO en lo que va demandando, eso es política de vivienda. La política de vivienda del Partido Popular, ya se lo dije en la anterior intervención, de 2009 a 2023, 40 viviendas públicas. Entonces, yo no sé qué lecciones vienen a dar ustedes aquí de política de vivienda, es que lo tienen muy complicado. Les reconozco, como les dije en el pleno anterior, que en el último año se están poniendo las pilas, se lo reconozco. Están, de verdad, impulsando vivienda pública por fin en la ciudad, pero los años anteriores del señor Feijóo, desde luego, 40 viviendas, es la cifra. Si eso es política de vivienda, desde luego, vamos, que baje Dios lo vea. Y le voy a explicar qué es el programa Resurbe, porque menciona usted que el programa Resurbe no ha funcionado como si fuese una cosa del ayuntamiento. El programa Resurbe es un programa de la Xunta. En el año 2020, la Xunta decide unilateralmente sacar una convocatoria para comprar edificios en la zona Resurbe de Coruña sin contar con el ayuntamiento. Y estaban avisados. Obviamente, si sacas una convocatoria sin contar con el ayuntamiento, sin saber qué edificios puedes tener disponibles para adquirir, pasa lo que pasa, que es que adquirieron 0 edificios. En el año 21 nos llaman, levantan el teléfono y dicen, oiga, díganme ustedes qué edificios serían susceptibles de que llamásemos para comprar. Y efectivamente, conseguimos 10 edificios de los cuales al final por problemas varios de propiedad consiguen comprar 2. Pero por fin se consiguió comprar edificios porque colaboraron y llamaron a quienes de verdad conocemos el territorio, que somos el ayuntamiento. Y en el 22 decidieron no volver a llamar. El teléfono está ahí, vuelvan a llamar. Yo les digo, doy una lista de todos aquellos edificios con expediente de ruinas y con titularidades diversas que pueden llamar para comprar. Pero la realidad es que esos dos que adquirieron en el año 21, como decía la señora Veira, uno está pendiente de la licencia de que paguen ustedes la tasa y el otro aún no sabemos nada del proyecto. Si esa es la agilización de la política de vivienda de la Xunta de Galicia, Dios mío. Nos puede coger a todos, vamos, todos calvos. Así que, por favor, yo creo que deberían tener ustedes un poco más de vergüenza torera cuando vienen aquí a hablar de política de vivienda, porque es que, desde luego, los datos y la política de vivienda implementada por la Xunta de Galicia en los últimos años ha sido tremendamente mejorable. Esas 40 viviendas únicas y exclusivas de vivienda pública que se construyeron, que aún encima hablamos de 2009 a 2023, pues que se inauguraron en 2023, o sea que podríamos decir que de 2009 a 2022 hubo 0 viviendas públicas en la ciudad de A Coruña. Y están ustedes aquí como para darnos lecciones. Entonces, esa es la idea de nuestra enmienda es esa, la de buscar esa contraprestación, que si el ayuntamiento, como administración, que además es la única que está dando subvenciones en esta ciudad en este momento, porque la Xunta de Galicia ha decidido no meter dinero en el plan estatal este año, pues que esas subvenciones tengan una contraprestación, que sea que se alquile a un precio asequible y se permita que se acceda a una vivienda en alquiler por personas que no pueden adquirirla, a llegar a ella, vamos, y que se están teniendo que ir a otros municipios limítrofes. Gracias. Moitas grazas, señor Díaz. Non aceptada a emenda de sustitución presentada polo Grupo Socialista, vaise votar esta en primeiro lugar e, de non prosperar, se votará a moción como vén sendo habitual. Votos a favor da emenda. Moitas grazas, pois queda aprobada así a moción e pasamos xa á segunda das mocións relativa á promoción do comercio local. Señora No, ten a palabra. Buenas tardes a todos los miembros del Pleno, a las personas que nos están escuchando en streaming y en especial al sector del comercio. El gobierno de Inés Rey está de rebajas, como en los escaparates, sí, de rebajas, pero en los presupuestos municipales. En 2025 la aportación al comercio local se reduce un 50% con respecto al 2024, un 60% si lo comparamos con el 2023. Eso es lo que vale el comercio coruñés para este gobierno. Eso es lo que minusvalora la alcaldesa a los trabajadores, a los autónomos y a las familias que cada día suben su persiana. Y mientras rebajan al comercio, pero perdonan 7,3 millones de euros a Nostián, dinero de los coruñeses. A eso sí que se le llama gestión progresista. ¿No sería más útil destinar una parte de ese importe a reactivar las zonas comerciales? Y si hablamos de reactivar e impulsar el comercio, hablemos de movilidad y de cómo garantizar que los coruñeses y visitantes puedan llegar a las zonas comerciales. En Coruña hay barrios donde los autobuses pasan menos que las ideas claras de este gobierno. Peatonalizan calles, eliminan aparcamientos, nos invitan a dejar el coche. ¿Y cuál es la alternativa? Un transporte público con frecuencias irregulares y un contrato de tranvías desactualizado, en precario y prorrogado desde hace 3 años. Así gestionan y prevén las necesidades de esta ciudad. Y hace ya 6 años que llegó aquí, señora Rey. Peatonalizar está muy bien, pero sin planificación es postureo urbanístico. Y si no se facilita cómo llegar a las zonas comerciales, ¿cómo esperan que la gente compre? Señora Veira, me compara Pontevedra, una ciudad preciosa de 84.000 habitantes, con los 250.000 habitantes de Coruña, un aeropuerto, 72 hoteles y pensiones, más de 12 zonas comerciales, pero con 5 centros comerciales en las afueras, con parkings disuasorios que evitan llegar al centro. No hay plan de movilidad ni transporte público óptimo, así que concéntrese en la ciudad que representa si no es para mejorarla. Y no se puede hablar de comercio de proximidad si el gobierno de Inés Rey dificulta la proximidad. ¿Sabe, y qué hace este gobierno? Recorta, silencia, ignora. Recorta el presupuesto a la federación que aglutina a 12 asociaciones de comercio. Ya sabemos que está inspeccionada en este momento porque las administraciones firman convenios, sea gobierno, xunta, diputación o ayuntamiento, conforme a la ley. Pero, mientras tanto, está en concurso de acreedores. ¿Qué pasa con las 12 asociaciones que dependían de esa Federación Unión de Comercios? ¿Va a firmar el ayuntamiento convenios individuales con cada una de ellas? ¿O las silencia con promesas al aire? ¿Y por qué, en cambio, una de esas asociaciones sí firmó un convenio? ¿Por qué una? El criterio, un misterio. La transparencia es pura niebla y el diálogo en paradero desconocido. Y lo más insultante es que cuando varias asociaciones vieron esta desigualdad y presentaron alegaciones al presupuesto municipal, el Gobierno les responde que eran un oportunismo político. Sí, un oportunismo político. Así responde e ignora una alcaldesa a quienes levantan la ciudad día a día. Lo dicho, recorta, silencia e ignora al comercio. Miren ustedes, desde el Partido Popular lo tenemos muy claro. El comercio local no es un decorado de campaña, es barrio, es empleo, es economía real y, sobre todo, es ciudad. Por eso proponemos financiar de forma justa y transparente a las asociaciones comerciales. Bonos comercio, bonos parking, arreglar aceras, iluminación, acceso a calles comerciales, reforzar la movilidad con más frecuencias, señalizar las zonas comerciales con mapas por la ciudad, aumentar la policía de barrio, porque aunque han descendido las denuncias, no descienden los hurtos y reformar, por favor, las ordenanzas municipales de limpieza, recogida de cartón, mantenimiento del mobiliario y optimizar las cargas y descargas. Es todo lo que proponemos y muchas más medidas que, si no, estaría aquí hablando más de 10 minutos. Son medidas concretas y realistas y que ya hemos traído en anteriores ocasiones y han sido aprobadas ya aquí unánimemente. ¿A qué esperan para cumplirlas? Y ya acabo. Mire, el comercio local no pide privilegios, pide herramientas, pide ser escuchado y, sobre todo, pide que no se le dé la espalda, porque el comercio local no está en crisis por falta de ganas, está en crisis por falta de política. Muchas gracias. Moitas grazas, señora No. Turno para o BNG, señor Soto. Grazas, señora alcaldesa. Dende o BNG consideramos que é fundamental promover e cuidar o comercio local porque efectivamente dinamiza os barrios e os enche de vida, pero tamén porque reparte a riqueza de forma máis xusta e porque humaniza as relacións comerciais. En canto á moción do Partido Popular, nós creemos que parte das propostas que fai o PP pois teñen sentido, como por exemplo a de mellorar o transporte urbano. Saben vostedes, señores e señoras do Goberno municipal, canto tempo lle leva a unha veciña de Feáns chegar á rúa Barcelona? En transporte público, unha das principais zonas comerciais da cidade, sobre 50 minutos, só de ida. En coche, tardaría só 16. O mesmo opinamos da mellora das beirarrúas, máis alá do centro. O comercio local, como ben saben, está espallado por toda a cidade e por todos os barrios. Pero non todos os barrios teñen beirarrúas en bo estado, o que adoita supoñer unha barreira para as persoas con mobilidade reducida. Evidentemente, o que non compartimos é o programa demagóxico do PP de máis mao dura e menos impostos. Non todo se soluciona con esa fórmula máxica, señores e señoras do Partido Popular. De feito, o que amosa a realidade é que esa é a fórmula máxica do fracaso. E moito menos soluciónase recortando o orzamento autonómico para a promoción do comercio local. Miren, se comparamos os últimos orzamentos do bipartito de 2009 cos últimos do goberno do PP de 2025, temos que o bipartito investía preto de 39 millóns de euros na promoción do comercio interior, mentres que o Partido Popular tan só inviste hoxe 21 millóns. Se aínda por riba temos en conta que o IPC neses anos variou un 36,8%, segundo datos oficiais, entón podemos calcular que a Xunta inviste un 40%, repito, un 40% do que investía o bipartito en comercio. Isto é, que por cada 10 euros que o bipartito destina ao comercio, o PP destina apenas 4. Non extraña nada que entre 2009 e 2020 pecharan nada máis e nada menos que 8.500 comercios en Galiza. E eu pregúntome, isto é preocuparse polo comercio? Nós pensamos que non. Nós pensamos que preocuparse polo comercio local é idear accións que revertan a situación do oligopolio das grandes plataformas de venda. Nós pensamos que preocuparse polo comercio local é ter a valentía de controlar os prezos dos alugueiros comerciais. Nós pensamos que preocuparse polo comercio local é ter pedagoxía ca cidadanía sobre os beneficios de cuidalo e mantelo. E nós pensamos que preocuparse polo comercio local é volver regular os períodos de rebaixas para evitar o abuso de posición dominante dos grandes almacéns. Pola contra, o PP vese que aposta por regalarlle diñeiro aos consumidores, a todos por igual. Claro, e logo ir aos plenos dos concellos exixíndolle ás administracións locais que fagan o que eles non saben ou non queren facer dende a Xunta. Nós propoñemos unha emenda que mellora sensibelmente a calidade de iniciativa do Partido Popular. Unha emenda que fala de recuperar baixos baleiros, que fala de mellorar o asesoramento e a formación aos pequenos comerciantes, que fala de crear sinerxias entre o turismo, a hostelería e o comercio de proximidade. Todo iso sen esquecer que a competencia principal recae na Xunta, a administración que ten os recursos e os medios necesarios para reverter a crítica situación actual. Grazas. Grazas, señor Soto. Turno para a señora Sobral polo Goberno municipal. Gracias, señora alcaldesa. Señora, no, siempre es un placer escuchar unas propuestas tan entusiastas. Desde este comercio, desde este gobierno, ya me voy para el comercio, desde este gobierno queremos dejar muy claro que el apoyo al comercio local es firme, constante y real. No se trata de grandes declaraciones, sino de trabajar día a día para estar al lado de quienes levantan la persiana cada mañana. Y ellos, nuestros comerciantes, lo saben, saben quién está a su lado y saben quién está solo para enfangar y darse autobombo, y así nos lo hacen llegar. Llama la atención que el Partido Popular se presente ahora como el gran abanderado del comercio local. Todo muy emotivo, salvo por un pequeño detalle. Desde la Xunta han reducido las ayudas destinadas a los centros comerciales abiertos de A Coruña, en algún caso hasta en un 30%, y han endurecido de forma repentina los requisitos administrativos, dificultando enormemente su justificación. Vamos, de manual. Haz lo que digo, pero no lo que hago. Nos piden aquí más apoyo al comercio mientras ustedes mismos pisan el freno, pero si la Xunta da un paso atrás, nosotros damos un paso adelante. Porque en este Gobierno sí que creemos en el comercio local. Lo demostramos con hechos y acompañamiento real, desarrollando un nuevo modelo de trabajo conjunto con las asociaciones para que puedan dinamizar sus entornos de manera eficaz. Hemos decidido poner en marcha una línea de subvenciones adaptada a las necesidades concretas de cada zona, ofreciendo el máximo apoyo y coordinación desde la Concejalía de Comercio. Pero nuestro respaldo no se limita a las subvenciones. Desde este Gobierno ofrecemos también materiales y recursos para sus actividades. Casetas, carpas, mesas, sillas, megafonía, suministro eléctrico y todo lo necesario para dinamizar los barrios mediante mercadillos urbanos. Hablamos, por ejemplo, del apoyo a la Noche Blanca en el centro, el Maiosto en Os Mallos, el Calloween en Monte Alto, el Día de la Familia en Eirís y muchas otras actividades como en Ciudad Vieja, Oza, Rosales, Riazor. Bueno, fruto de este trabajo conjunto, se han constituido recientemente dos nuevas entidades comerciales en la ciudad, Labañou y Monte Martelo. Más tejido asociativo, más fuerza para el comercio de barrio. Además, sabemos que las fiestas de los barrios, los grandes conciertos o los eventos deportivos son también polos de atracción de visitantes que disfrutan de la ciudad y compran en nuestros comercios. Todo suma para revitalizar la economía de proximidad. A esto se suma el plan de barrios, dotado con más de 53 millones de euros, que va a transformar nuestro espacio urbano y, por tanto, las zonas comerciales. Ahí está el ejemplo de la calle San Andrés. Una arteria comercial histórica que había entrado en decadencia y que hoy vuelve a tener vida gracias a la intervención del Gobierno de Inés Rey. También apostamos por herramientas innovadoras como la app Comercio Seguro, que conecta directamente a los establecimientos con la policía local y permite una respuesta rápida ante cualquier incidencia. Ya son más de 70 los locales que la utilizan y seguiremos ampliando su uso para reforzar la seguridad del pequeño comercio. Hablaban de movilidad. Pues en materia de movilidad estamos escuchando a los barrios. Hemos abierto un proceso participativo para diseñar un modelo de transporte que conecte mejor los distintos puntos de la ciudad y facilite el acceso a las zonas comerciales. Y no olvidemos que este Gobierno bonifica el billete del autobús urbano. Una medida muy demandada por el propio sector, por cierto, mientras la Xunta se niega a contribuir. Así es como el PP apoya al comercio local. Votaremos a favor de esta moción porque compartimos la necesidad de seguir reforzando este sector, pero no aceptamos lecciones de quienes recortan desde otras administraciones y luego intentan usar este pleno como altavoz de su campaña. Porque defender el comercio local no se hace con demagogia ni con titulares, se hace con recursos, con escucha y con hechos. Gracias. Moitas grazas. Primeiro vaise votar a emenda do BNG. De non prosperar, se votaría a moción do Partido Popular. Admitiuse Señora, no. Perdón, disculpe, señora alcaldesa, a emenda é de engádega, non de sustitución. Ah, pero podía non terse admitido. Claro. Acepta a emenda, señora, no. Sí. Deixen de mover a cabeza que lle estou preguntando a ela por favor. Xa sei que os homes mandan moito, pero estoulle preguntando á propoñente. Ben, imos votar, non tiene la palabra. Imos votar votos a favor da moción. Votos a favor da moción, grazas, queda aprobada por unanimidade. Pasamos á terceira moción do Grupo Popular sobre accesibilidade. Señora López. Grazas, alcaldesa. Nesta cidade quedan aínda moitísimos desafíos en canto ao cumprimento da lei sobre os dereitos das persoas con discapacidade e da súa inclusión social. Falaba antes o meu compañeiro, o señor Amado, da ordenanza de praias. É un claro exemplo no que nunha ordenanza recén feita óbviase de xeito flagrante calquera dereito ou necesidade que poidamos ter as persoas con discapacidade con respecto ao uso ou disfrute das praias desta cidade e dos seus servizos, algo absolutamente inadmisible. E hai máis desafíos aínda, como pode ser a accesibilidade dos edificios. Na Coruña hai moitísimos edificios antigos que carecen de ascensor. De feito, persoas expertas no eido da rehabilitación fala de que o 40% dos edificios da Coruña non teñen ascensor. E se vamos a barrios como poden ser os Mallos, a Sagrada Familia, a Agra do Orzán, a Pescadería, este porcentaxe increméntase ata chegar ao 60%, o cal é unha porcentaxe tremendamente elevada. A min gustaríame que todos fixéramos agora un exercicio de memoria e lembrásemos unha data, o 28 de abril, a data da Grande Apagada. Cando todo pasou, puidemos todos ver nos medios de comunicación e nas redes sociais as terribles consecuencias que tivo ese día para as persoas con mobilidade reducida e para as dificultades enormes que tiveron para poder chegar ata os seus domicilios, que tivemos para poder chegar ata os nosos domicilios. Moitas delas tiveron que ser cargadas a pulso polos corpos e forzas de seguridade, polos veciños, polas familias, pais e nais cargando ás costas ou no colo cos seus nenos con discapacidade ou con trastornos do neurodesenvolvemento. E esta que debería de ser unha imaxen excepcional, polo pouco frecuente que debería ser ou esporádica, por desgracia nesta cidade convértese nunha imaxe que se dá dacotío para moitas familias e que pasa desapercibida para este goberno municipal. E vou xustificar por que digo isto. En primeiro lugar, hai unha insuficiente contía de cartos destinados ás axudas para a instalación dos ascensores que non se corresponden en nada á demanda existente, á demanda real existente. Ano tras ano vemos como van diminuindo vostedes o orzamento destinado a estas axudas. De feito, que este ano tan só hai 1.170.000 euros de orzamento para as axudas para a instalación dos ascensores. No ano 2024 nin sequera se convocaron estas axudas, é dicir, lévanse convocarse dende o ano 2023 e no ano 2023 dos cartos destinados deixaron sen gastar o 58%, é dicir, 1 millón de euros, o que é unha barbaridade. Ademais, hai unha ineficiente xestión na tramitación das solicitudes. No 23 houbo 199 solicitudes, desas só aceptaron 52. 63 foron rexeitadas e o resto están en trámite. Alguén, por favor, que me explique como é isto, como funciona isto. Esto acarrea consecuencias nefastas para todas as persoas con mobilidade reducida da nosa cidade, que se ven confinadas nos seus fogares, que se ven prisioneiras nos seus domicilios e que non poden participar de xeito activo nunha sociedade á cal pertencen. Hai persoas que só saen da súa casa para ir ao médico, porque vai unha ambulancia a buscalas e leva unha cadeira de rodas adaptada para subir e baixar escaleiras. E eso dáse, por desgraza, en case máis de 100.000 persoas en toda España, que é unha cifra moi alta. Esto supón un reto, un desafío enorme, que require unha acción decidida por parte do Goberno municipal, unha acción decidida que garanta os dereitos de todas as persoas á mobilidade e á autonomía, independientemente da súa condición física, da súa situación económica e independentemente da súa idade tamén. E por iso, dende este grupo municipal, presentamos esta moción que recolle os seguintes puntos que lle vou resumir a continuación. 1. Contemplar como acción prioritaria dentro do plan de accesibilidade a mellora na accesibilidade dos edificios. 2. Convocar canto antes as axudas para a instalación de ascensores e axilizar os trámites correspondentes. 3. Incrementar como mínimo en 2 millóns de euros o orzamento que se asignou para ditas axudas no 24. 4. Resolver o antes posible as solicitudes de axuda presentadas no ano 23 que aínda non foron resoltas. 5. Impulsar unha nova ordenanza de ascensores cun regulamento que facilite as xestións ás comunidades de veciños, en especial as que necesiten de forma urxente, porque realmente é un servizo esencial. E, por último, atender sempre axiña as peticións de accesibilidade de todos os veciños da cidade. Mais nada pola miña banda, moitas grazas. Moitas grazas, señora López. Turno para o BNG. Señora Veira. Sí. Ben, pois desde o BNG indicar en primeiro lugar que imos votar a favor desta moción. De feito, enmarcan vostedes isto dentro do plan de accesibilidade. Nós levamos moitos anos pelexando neste salón de plenos porque o Concello da Coruña teña un plan de accesibilidade que comece polos edificios que son de propiedade municipal, comece por este inmóvel. De feito, insistimos moitas veces neste salón de plenos en que se reformase o rexistro para que fose accesíbel, que non o era, polas portas, por como eran as súas portas. Levamos tempo insertando dentro dos acordos co Partido Socialista a redacción do plan de accesibilidade universal do Concello da Coruña. Levamos tamén tempo demandando efectivamente medidas concretas para que se poidan instalar ascensores, financiar os ascensores nos edificios. O que non pode ser é que haxa xente que viva encerrada na súa casa porque non pode sair, porque non ten un método alternativo ás escaleiras. Levamos tempo dicindo aquí, non temos ningún problema en insistir niso. Ahora ben, hai unha cuestión que é, se somos aquí todos honrados e honradas, que non por poñer máis millóns se vai facer máis rápido, nin se vai facer mellor. Entón, non é unha cuestión de peso, porque se hai 2 millóns e non se pide e non se solicita por valor de 2 millóns, quedan cartos sen empregar. O mellor necesitamos máis xente xestionando estas axudas. O mellor é unha cuestión de persoal, non é unha cuestión só de peso, non? É o que eu me quero referir, non é unha cuestión única e exclusivamente de poñer unha cifra, poño esta cifra, ocupa un titular e punto e acabouse. Haberá que poñer tamén xente nas administracións para xestionar estas axudas. Nós tamén temos proposto neste salón de plenos que se implemente un servizo de mediación, porque hai moitas veces que non é xa que non se teñan eses medios alternativos ás escaleiras, estes elementos electromecánicos que poidan permitir que a xente saia das súas casas, e que ás veces hai problemas dentro das comunidades de veciños para poder chegar a acordos e que se poidan solicitar estas axudas, non? Por lo tanto, bueno, hai máis cuestións que simplemente a cifra que se poña nun orzamento, non? Desde logo, nós estamos a favor do espírito desta moción. Se teñen feito modificacións nas ordenanzas para facilitar as tramitacións ás comunidades de veciños, pero se hai que revisar e que se facilite máis, nós non temos ningún problema, nós estamos moi a favor desta cuestión porque é un dereito fundamental das persoas que se estuden todas estas cuestións que se propoñen na moción e que se melloren na medida do posible a xestión municipal neste asunto. Pola nosa banda, nada máis. Grazas, señora Veira. Turno para o señor Díaz. Gracias, señora alcaldesa. Por parte del Grupo Municipal Socialista tamén votaremos a favor, desde logo, a esta moción. Pero bueno, pasa como un pouco como con la política de vivienda, que yo creo que hay que predicar con el ejemplo, ¿no? Hay alguna serie, bueno, unos cuantos puntos que plantean aquí que yo creo que la Xunta de Galicia, que está convocando ayudas, pues imagino que también tendría que hacer lo mismo que ustedes solicitan, y después hay otras cosas que son directamente falsas. En cuanto a la ampliación de los fondos de las subvenciones municipales para la mejora de accesibilidad, pues bueno, solo recordarle que el Ayuntamiento de A Coruña tiene 2,5 millones en el plurianual 23-24 para accesibilidad, a sumar a los 6 millones de euros que tenemos para los entornos de rehabilitación programada, y la Xunta de Galicia ha convocado sus ayudas de accesibilidad este año por 5,3 millones. O sea, el Ayuntamiento de A Coruña tiene unas ayudas en las que se incluye accesibilidad por valor de 8,5 millones y la Xunta de Galicia el mismo año saca 5,3 millones. Entonces, me explicarán ustedes la proporcionalidad. O sea, para toda Galicia, 3 millones de habitantes, 5,3 millones. Concello de A Coruña, 250.000, 8,5 millones entre los entornos residenciales protegidos y las ayudas municipales. Tampouco está de máis recordar que los 5,3 millones de la Xunta son financiados íntegramente por el Estado. No han puesto un duro. Son todos el plan de vivienda estatal, Ministerio de la Vivienda. Tampoco han puesto un duro en el plan estatal de vivienda en los fondos municipales de A Coruña, que siempre se ponía. Esta convocatoria tampoco. Entonces, bueno, oye, está muy bien, ponemos todos dinero, pero a lo mejor la Xunta, que es la administración que más dinero tiene, puede empezar a predicar con el ejemplo y dar más ayudas. Yo ya no pido, pero que den más que nosotros, pero iguálennoslas, ¿no? En cuanto a lo que habla de resolver las solicitudes y convocar la convocatoria del 24, que nos convocaron el 24 y que convoquemos cuanto antes las ayudas, bueno, aclararle que la convocatoria del 23 es una convocatoria plurianual, 23-24, por lo tanto las ayudas del 24 sí se convocaron y que a día de hoy no hay ninguna ayuda sin tramitar del 23-24, no hay ninguna. O sea, ustedes pidieron información en preguntas escritas de pleno hace meses, se quedaron con ese dato y acaban de plantear esta moción. Pero vamos, no hay a día de hoy ningún expediente del 23 ni el 24 sin resolver en el Ayuntamiento de A Coruña en las subvenciones. Las ayudas se convocarán de nuevo, obviamente, este año, pero no hay ningún expediente sin resolver. Y en todo caso le doy los datos, pues eso, 64 edificios en los que se han instalado ascensores o han mejorado sus portales con bajadas a cota cero, se ha conseguido mejorar la accesibilidad en edificios donde residen 76 personas con problemas de movilidad y se ha beneficiado a cerca de 1.000 viviendas. Y a mayores, pues las ayudas en interior de vivienda de mejora de accesibilidad, que suelen ser para baños, que son ayudas que es cierto que no se suelen solicitar, y en este caso, en la última convocatoria han mejorado 4 viviendas para personas mayores de 70 años. Pero le repito, no hay ni una sola ayuda sin resolver en este momento del 23 o del 24, con lo cual tienen que revisar sus datos. Lo mismo pasa con el problema que mencionan aquí de la calle Ramón María Aller. El problema de la calle Ramón María Aller se resolvió por parte de la concejalía de mi compañera Noemí Díaz lo más rápido que se pudo. La misma concejalía que está trabajando en ese plan de accesibilidad que se va a sacar también a la mayor brevedad, pero bueno, es que también hay cosas que a veces por arreglar un problema de accesibilidad a un portal, pues lo digo porque lo gestioné con mi compañera Noemí, el tema concreto de Ramón María Aller, no vamos a mejorar la accesibilidad a un portal impidiendo la accesibilidad de la acera. A veces hay mejoras que tienes que hacer que tienes que conservar esa acera accesible. No puedo poner una rampa en una acera que impida que toda la calle no pueda circular por esa acera. Por lo tanto, se ha buscado la mejor solución, se ha trabajado con los vecinos de esa comunidad y está solucionado. Y siempre que viene un problema semejante se soluciona. En todo caso, bueno, pero entenderá también que los problemas concretos de cada comunidad, pues también tendrá que resolverlos con su parte de la comunidad. Tampoco no podemos estar el ayuntamiento en cada caso por caso de cada portal interviniendo en elementos particulares de la comunidad y sobre todo eso, cuando a veces esa intervención puede empeorar las condiciones de accesibilidad de la calle, bueno, por lo tanto, empeorar las condiciones de accesibilidad de todos los vecinos de la zona. Dicho lo cual, está solucionado. Por lo tanto, le reitero, estamos a favor de la moción, entre otras cosas porque, bueno, de todo lo que se dice está todo en marcha y aquellas cosas que se mencionan para que hay que finalizar, como las subvenciones de 23 y 24, ya están finalizadas desde hace tiempo, por lo tanto, no tenemos nada en contra. Grazas, señor Díaz. Rematamos aquí o debate. Votos a favor desta moción. Grazas, queda aprobada por unanimidade. Pasamos xa ao turno de preguntas orais. Comezamos pola primeira pregunta do BNG relativa ao estadio de Riazor. Señor Lage, se me pode sustituir momentaneamente na presidencia. Cando estea, pois xa lle dá a palabra. Saímos. Boa tarde de novo. Será o señor Soto o que formule a pregunta, entendo, non? Ten o señor Soto a palabra. Vale. Concorda o Goberno municipal en que o estadio de Riazor sexa de propiedade municipal? Concordamos e defendémolo radical e rotundamente. Claro, aquí o problema é que significa que un estadio ou calquera instalación sexa de propiedade municipal. Significa que o goberno municipal decide que facer con el sen dar explicacións a ninguén? Dende o BNG pensamos que non. E se traemos este asunto aquí é porque parece que discrepamos co goberno municipal. Vexan, hai un ano a alcaldesa declarou que non estaba disposta a regalarlle o estadio de Riazor a un banco para que o explotase comercialmente. Niso eu creo que está de acordo case toda a cidade. Ora ben, apenas meses despois, o goberno anunciaba que estaba mantendo conversas cun investidor privado que asumiría parte do custe da reforma para adaptar Riazor aos requisitos da FIFA, a cambio de explotar económicamente o estadio. E eu, e media cidade, dende aquela vímonos preguntando cal é a diferencia entre un banco e un investidor privado. Por que esa diferencia de trato? Será que o investidor privado é unha ONG? Tal vez sexa unha cooperativa de traballadoras e traballadores? Pois nin idea. A Coruña segue ca dúbida porque dende aquela todo está inmerso en un denso escurantismo. E nin sabemos como se vai a elixir ese investidor, se a dedo ou mediante concurso, nin a cambio de que vai ser o investimento, nin por canto tempo sería a concesión. Vexan, dende o BNG, creemos que o feito de que o estadio sexa público significa ben outra cousa. Significa que o estadio debe servir da mellor maneira posíbel o interese xeral da cidade e significa que para determinar cal é ese interese xeral, o goberno ten que dialogar. Dialogar co Deportivo, que non é dono, pero sí cesionario do estadio e, polo tanto, ten unha expectativa lexítima de uso nun estado adecuado. Pero tamén dialogar cas entidades deportivas da cidade, moitas das cales sinalan necesidades acuciantes de investimento noutras instalacións deportivas e maior apoio institucional. E dialogar ca cidadanía para saber que opina sobre o plan de reconverter Riazor nun escenario de concertos ou nun centro comercial. Dialogar, en fin, cos grupos políticos municipais para chegarmos a consensos de cidade sobre o futuro do estadio. E en troques diso, os grupos políticos sabemos dos seus plans para Riazor pola prensa. E temos centos de dúbidas sobre o plan, sobre o seu financiamento, sobre como iso vai afectar as arcas públicas, sobre que uso se lle queren dar ao estadio ou sobre quen vai explotar económicamente o estadio. E o peor de todo, ese secretismo fai que teñamos serias dúbidas de que o seu plan para Riazor obedeza ao interese xeral da cidade e da súa veciñanza. Se non fose así, se a intención do goberno fose que Riazor siga servindo a esta cidade e a súa cidadanía, que necesidade habería de mantelo todo en secreto? Señores do goberno local, muden a súa maneira de proceder con Riazor, dialoguen, articulen unha estratexia de cidade arredor do estadio, permitan que haxa un debate público informado sobre o seu futuro e sexan vostedes leais con esta institución e compartan a información necesaria co resto de grupos políticos. Grazas. Moi ben. Antes de comezar a responder o obxecto real desta, porque creo que esta pregunta se formula dunha maneira, pero responde a outras causas ou motivacións que comentarei. Porque creo que é importante a transparencia, efectivamente. É moi importante a transparencia e creo que debemos de practicala todos. Non lle quepa ningunha dúbida que cando chegue o momento no que haxa que poñer en común o proxecto de mellora, de reforma e de ampliación do estadio de Riazor para o Mundial, por certo, un Mundial que parecen non apoiar, é lexítimo, pero é minoritario nesta cidade, moi minoritario. Eu creo, non teño ningunha dúbida de que o proxecto de Riazor para o Mundial aquí o apoian como mínimo 23 concelleiros desta corporación e, vamos, o 90% da poboación desta cidade. Nese momento haberá información e aposta en común de toda a cuestión que arrodea o proxecto do Mundial, un proxecto estratéxico para esta cidade e, desde logo, de moitísima importancia, como está a pasar no resto de sedes, non? Do propio Mundial, que engloba a 9 cidades e 11 estadios, 7 dos cales son públicos, e onde se sigue un proceso que non é diferente ao que se está a seguir na Coruña, incluso con gobernos en minoría tamén, non? Porque os gobernos, aínda que estén en minoría, teñen que gobernar, e efectivamente, cando as decisións, non, adquiren unha dimensión determinada, sí que se poñen en común, pero antes hai que xestionar e gobernar e procurar que esa xestión teña éxito tamén basada na discreción nun entorno pois moi hostil e moi competitivo, e non lles vou a falar do que xa sai publicado na prensa, non, con ameazas incluso de procedementos de procesos, non, xudiciais por parte de candidaturas que quedaron excluídas. Pero eu quero falar con claridade. Eu creo, bueno, creo non, estou convencidísimo de que as casualidades hai tempo que non existen e en política menos que ningunha outra cousa, non? Creo que non é casualidade que se formule esta pregunta precisamente 15 días despois de que teñamos que sufrir o penúltimo envite órdago e, digamos, cuestionamento do carácter público, efectivamente, do carácter público do estadio, cunha propiedade do Real Club Deportivo, e quero diferenciar a propiedade do clube, ou da Sociedade Anónima Deportiva neste caso, porque creo que é importante facelo, cunha propiedade do Real Club Deportivo que nega a todos e todas os coruñeses e coruñesas a posibilidade de realizar eventos extradeportivos no estadio. Eso pasou hai 15 días. Por certo, silencio clamoroso, bueno, peor, equidistancia por parte do BNG. O cal a min me entristece, porque é unha forza política á que lle teño especial cariño, e me entristece que manteña unha postura equidistante cando se están a cuestionar principios absolutamente básicos de defensa do público, e neste caso do maior recinto público que existe nesta cidade, Que lle ocasiona un coste moi importante a todos os coruñeses. Reformamos hai 5 ou 6 anos a cuberta por máis de 9 millóns de euros, non? E que se cuestione que os coruñeses poidan disfrutar nos máis de 300 días onde non se celebra ningún partido de fútbol alí, dun recinto que é de todos e de todas. Frente a iso, equidistancia e unha pregunta neste pleno. No, pois non hai casualidades. Eu creo que a equidistancia e os silencios teñen moitísimo que ver, pois efectivamente, cos compromisos, hipotecas, ou chamémoslle como queiramos que ten cada un. Pero saben unha cousa? Este goberno municipal presidido por esta alcaldesa só ten un compromiso e unha hipoteca, que é defender o interés xeral. E o temos feito hai 15 días, cando efectivamente sacamos adiante un evento extradeportivo para que o poida disfrutar e se poida beneficiar toda a cidade del, o fixemos hai un ano cando se cuestionaba un convenio que o que trataba ese convenio era de quedarse co estadio de forma absolutamente gratuita e sin ningún retorno para esta cidade, silencio clamoroso ou equidistancia, que é peor, non? E efectivamente creo que nada é casualidade. O que espero e agardo é que, bueno, pois, esto, por desgraza, creo que non ten rematado. A defensa do público creo que é algo que nos une a ambas formacións políticas e espero de todo corazón que o BNG se poida incorporar á defensa do público de verdade, dicíndolle sin medo de ningún tipo a quen haxa que dicirlle que o estadio é público. É público e que se se quere utilizar ese estadio para cousas que van moito máis alá do uso deportivo, ten que ter un retorno social. Porque é así, non por capricho, sino porque vivimos nun estado democrático e fundamentalmente social de dereito. Entón, benvidos serán á defensa do público cando realmente o tomen en serio. Moitas grazas. Moitas grazas. Segunda pregunta do BNG relativa ao plan de normalización. Señora Queixas. Moitas grazas, alcaldesa. Que avaliación fai o goberno local do plan de normalización lingüística e do Consello Local da Lingua? Pois unha valoración positiva. Facemos unha valoración positiva de ambas cuestións. Pois realmente recoñézolle, señor concelleiro, que hai que ser moi atrevido para valorar positivamente a nada, o que non existe. Vou lembrar e concretar isto. Antonte cumpríronse 4 anos dende a aprobación da ordenación municipal reguladora do uso da lingua galega no Concello da Coruña. Por iso, para o BNG, este pleno parecíanos unha moi boa oportunidade para facer avaliación, sobre todo aproveitando que estamos a final de curso tamén escolar. Se o Concello da Coruña conta a día de hoxe con esta ordenanza, foi por impulso do BNG e polo apoio dos grupos municipais presentes aquí no mandato anterior, iso sí, tamén hai que recordalo, co único voto en contra do Partido Popular, o partido que decidiu votar sempre en contra, votar non a calquera avance no uso do galego dende o ano 2009 en que retornaron ao goberno da Xunta. Naquel pleno, o portavoz do goberno local, o señor Lage, afirmou textualmente: o goberno de Inés Rey cumpre os seus compromisos. Mais semella que pasou o día, pasou a romaría, e o goberno de Inés Rey preferiu seguir instalado na política do eslogan mediático e incumprir os compromisos que conlevaba a aprobación da ordenanza de normalización, nomeadamente dous: constituír o Consello Local da Lingua e aprobar o plan de normalización. E 4 anos despois, nin temos un, nin temos outro. E polo visto vostede, señor concelleiro, señor Castro, isto é o que avalía positivamente, que non o teñamos. Se o Concello da Coruña non ten desenvolvida a día de hoxe a ordenanza de normalización ao longo de 4 anos, a responsabilidade é única e exclusiva deste goberno local. E que implica esta inacción, esta desatención para os coruñeses e as coruñesas? Pois implica, por exemplo, que non poidamos avaliar si se está a cumprir o artigo 2 da ordenanza que obriga a todos os organismos que dependen do Concello, empresas adxudicatarias, concesións, contratos, a se rexeren por esta norma. Implica que non poidamos avaliar si se cumpre o artigo 3 a respecto de garantiren todos os servizos municipais o uso do galego para o público como lingua de entrada e dende a oferta positiva, ou que non poidamos avaliar se o goberno local cumpre o artigo 9, coidando de se expresaren normalmente en galego nos actos nos que interviñeren en virtude do seu cargo. Ou tamén, por exemplo, o artigo 13, segundo o cal as denominacións de rueiros, espazos públicos ou sinalizacións de edificios dependentes de entidades municipais están nomeadas en galego. Ou tamén, por poñer un último exemplo dos moitos que se poderían achegar, non podemos avaliar o cumprimento do artigo 20, segundo o cal o Concello porá en marcha programas para conseguir a implicación progresiva de todos os colectivos da cidade no proceso de recuperación social da lingua galega. E por que non se pode avaliar todo isto? Por que non se pode avaliar o cumprimento da ordenanza? Pois porque falta o fundamental, cumprir o artigo 30, que é constituír o Consello Local da Lingua. Custa entender, sinceramente o digo, cal é a intención deste goberno local pechando esta ordenanza nun caixón e deixando a morrer de inanición case antes de nacer, negándolle, polo tanto, oportunidades á normalización da lingua galega na nosa cidade, que é realmente o que nos importa e preocupa ao BNG. Custa tamén entender que o faga sendo consciente de que está a incumprir o acordo de investidura asinado co BNG no que se comprometían a desenvolver a ordenanza nos 6 primeiros meses de mandato. Van aló xa un ano e medio despois e aínda non fixeron nada. Custa entender, en definitiva, o desinterese do Goberno incumprindo o acordo unánime do Pleno de xaneiro de 2024 á moción impulsada polo BNG que instaba o Goberno local a desenvolver o plan de normalización e crear o Consello Local da Lingua no primeiro semestre de 2024. Aló vai tamén un ano e non se fixo nada. Custa entender tanta distancia ou equidistancia nun momento de emerxencia lingüística como o que estamos a vivir e no que precisamente a Coruña, segundo os datos oficiais do Instituto Galego de Estatística, ten un papel destacado no proceso de sustitución acelerada do galego polo castelán, nomeadamente nas xeracións máis mozas. En definitiva, só a falta de vontade política pode explicar que en 4 anos este goberno local non teña cumprido nin os mandatos plenarios nin o acordo de investidura asinado co Bloque Nacionalista Galego que o instaban a desenvolver esta ordenanza que, lembremos, chegou á Coruña con 40 anos de retraso. Cantos anos máis vai retrasar a súa aplicación este goberno? Ben, bueno, creo que avaliar o traballo que se está a facer en materia de normalización por parte deste Concello é moi doado e non hai máis que seguir, pois, todo o traballo que se fai incluso con programas diversos e moi importantes por parte do propio servizo de normalización desta cidade, que, por exemplo, no último ano, no ano 24, se non me falla a memoria, participaron máis de 18.000 persoas dos mesmos. Eso é o día a día e é o traballo que se fai no ámbito da normalización. Bueno, en canto ao Consello da Lengua, as súas normas de funcionamento están xa en asesoría xurídica e o plan de normalización sairá a licitación en breve. Si é certo que houbo que esperar pola resolución definitiva dun proceso xudicial, porque, como ben é sabido, a propia ordenanza, non? A reacción está aí, ás veces, pois, valga a redundancia, reacciona, foi impugnada xudicialmente, non? Hei de dicir unha cousa, e a verdade é que é así, non estou exagerando nin unha coma. Este é o goberno da nosa alcaldesa máis comprometido coa normalización e coa promoción da lingua da historia da nosa cidade, con moitísima diferencia. Mesmo xa se dixo aquí, por fin se aprobou unha ordenanza despois de 40 anos. Houbo oportunidades de aprobala. Houbo oportunidades. Houbo un grupo político que fai esta pregunta que tivo a responsabilidade de normalización de 2007 a 2011, 4 anos. Dan para facer unha ordenanza tamén. Entón, bueno, creo que efectivamente non costa nada recoñecer tamén a implicación e o compromiso deste goberno coa normalización, algo no que coincidimos, non? E fundamentalmente tamén nun momento moi complexo como o actual, onde temos un reto moi importante, non?, con respecto ao noso idioma. Ese compromiso está aí e seguiremos a dar efectivamente avances dentro do que é o contido da propia ordenanza e do seu desenvolvemento, non? Xa se teñen pois producido tamén, por exemplo, con algo que creo que ten un significado simbólico moi importante, xa o teño dito nalgunha ocasión, como é pois a propia, o propio cambio, non, do manual corporativo, non, de imaxe deste concello, sacando aquela, e digo así, porque eu prefiro non utilizar eufemismos, aquela aberración de Ayuntamiento da Coruña, Concello da Coruña, que salía na imaxe corporativa da cidade, que eu a verdade é que nunca entendín, non? E que creo que mesmo era algo absolutamente inédito no noso país, non? Bueno, pois iso son avances, iso son compromisos e efectivamente estamos a traballar decididamente niso. Iso porque eu creo, e os feitos están aí, que é o goberno que máis se ten comprometido coa normalización e coa defensa do uso do galego. Non só internamente, que eu creo que nunca houbo digamos, un uso do galego no ámbito administrativo do Concello como actual. Iso é así, e ten moito que ver a aprobación desa ordenanza, non? Sino tamén cara ao exterior, e efectivamente aí sí que o plan de normalización ten moito que dicir, obviamente, e hai moito traballo que facer cara fora. Como decía antes, o reto está aí, é un reto histórico, e eu creo que aí sí que debería de existir un consenso social absoluto, porque eu entendo as reivindicacións da defensa do uso do galego lexítimas por parte de todo o mundo, pero creo que non deberíamos de tomalas en exclusiva. É dicir, patrimonializar a defensa do galego é o peor favor que se lle pode facer. E se non partimos dun consenso social amplo que poida, non pois, contribuir a que afrontemos un reto como o actual, que é moi complexo e, sobre todo, nun entorno como o noso, o entorno urbano, onde as cifras falan por sí mesmas, non do uso do galego, fraco favor lle faremos ese obxectivo. E, bueno, seguiremos a traballar e non me cabe dúbida de que contaremos efectivamente neste caso coa implicación do seu grupo político. Moitas grazas. Terceira e última pregunta do BNG, señor Jorquera. Está segura a alcaldesa de que a oposición non é capaz de decir o que non lle gusta? Boa tarde, señor Jorquera. Do que estamos seguros é de que na oposición hai persoas que son capaces de dicir que non lles gusta unha cousa e tamén a contraria. A verdade é que vostede formula unha pregunta que supoño que vai explicar, pero non andaremos a xogar ao escondite, non? Entón, a ver como vai o conto. A alcaldesa, igual que a vostede, pois hai cousas que lle gustan e outras que non. Pero é que eso é normal, non nos pode gustar a todos o mismo. A ver vostede que di. Mira, agora explico o sentido desta pregunta. Como todos sabemos, o pasado 28 de maio cumpríronse 2 anos da celebración das eleccións municipais. Estamos, pois, no ecuador do mandato e en entrevistas de prensa a señora alcaldesa dixo frases como esta, cito textualmente: No ha habido moción de censura y, por lo tanto, no hay ninguna alternativa política a mi gobierno. Si no son capaces de decir lo que no les gusta, probablemente sea porque no tienen ni modelo alternativo ni propuestas en positivo. Esta é a razón da nosa pregunta. Por iso pregúntolle á alcaldesa, aínda que responde vostede, si está segura destas afirmacións. Porque o BNG sí que ten un modelo alternativo, fai propostas en positivo e desde logo sabemos o que non nos gusta. Mire, señor Lage, ía facer agora un relatorio de todo o que non nos gusta. Pero non o vou facer para centrarme nalgún aspecto moito máis concreto, porque ademais xa expuxemos estes días en distintas valoracións públicas. Pero non nos gusta, como vén de dicir o meu compañeiro David Soto, que presuman da Coruña como cidade bimundialista, mentres aínda descoñecemos en que vai consistir a reforma e ampliación do Estadio do Riazor, en que plazos se vai facer, canto vai custar, canto vai ter que poñer o Concello, quen vai ser o operador privado que vai explotar e a cambio de que. Claro, e nos gusta moito menos a resposta que se nos acaba de dar. Porque se apelamos á defensa do público, teño que lembrar algo elemental. A maior representación pública desta cidade é a corporación municipal. O estadio de Riazor non é de titularidade do señor Gonzalo Castro. Non é de titularidade do goberno local. É de titularidade do Concello da Coruña como institución. E, polo tanto, o mínimo de exercicio de transparencia exixe explicarlle a esta corporación en que vai consistir esa reforma, en que prazos, canto vai custar, se vai haber un operador privado a cambio de que, porque dado que o señor Castro fala de hipotecas, o mínimo exixible é que esta corporación sexa coñecedor se vostedes están negociando condicións que representan unha hipoteca para esta cidade. E, polo tanto, respostas tan insolentes, Tan despreciativas e con tanta falta de transparencia son total e absolutamente inadmisibles. Cousas como esta son a que non nos gustan. Nos disgusta un xeito de gobernar moitas veces caracterizado pola falta de humildade, a falta de diálogo, aquí volvimos a ter un exemplo, e a incapacidade para cumplir os compromisos. Mire, señora alcaldesa, o que di vostede a preguntas dun periodista sobre os puntos que siguen pendientes de cumplirse do acordo de investidura co BNG. Cito textualmente. Hay muchas cosas que ya se han hecho, hay otras que están en trámite, hay otras que llevan más tiempo y agora resalto o que se pudieron considerar prioritarias hace 2 años y a lo mejor ahora ya no lo son tanto. Por iso eu formulo esta pregunta, señora alcaldesa. Que cousas son esas que se puideron considerar prioritarias hai 2 anos e agora xa non o son? Porque se apelamos ao diálogo, a nós ni nunca nolo comunicou, ni nunca nolo razonou. Porque digo eu que se hai un pacto asinado entre dúas partes, calquera alteración do pactado, se se quere que ese acordo siga tendo vixencia, terán que consensualo tamén as dúas partes. Con todo respeto, señora alcaldesa, esa é a principal razón do noso malestar. E teño que facer un matiz nisto que acabo de afirmar, inda que o señor Gonzalo Castro me obrigue a engadir un matiz sobre o matiz. Porque sempre me gusta ser xusto. Sempre me gusta ser xusto. En as últimas semanas vostedes deron pasos, inda que hai un concelleiro, pese a que sei que lle ten moito cariño ao BNG, que parece que pretende petardealos. Nas últimas semanas vostedes deron pasos. E vostede esta semana tamén deu un paso. E, entre outras cousas, grazas a iso, na parte resolutiva do pleno de hoxe se aprobaron 7 asuntos. Todos eles foron obxecto de negociación, 2 deles dan cumprimento a puntos do acordo de investidura, outros 2 tiveron o noso voto a favor despois de que vostedes aceptasen compromisos solicitados polo BNG. A cidadanía atribuíulle un papel moi relevante ao BNG, ser chave, ser decisivos. E exerceremos, teña seguridade, esas responsabilidades pensando sempre no ben da cidade, con disposición a asegurar a gobernabilidade, como fixemos hoxe nos asuntos da parte resolutiva do Pleno. Iso sí, a cambio pedimos 3 cousas: máis humildade, máis disposición ao diálogo e cumplir o acordado. E isto é de aplicación a todos os membros do goberno local. Moitas grazas. Bueno, señor Jorquera, non me gusta que se cabree, porque como vostede ben dixo. Señor Jorquera, señor Jorquera, señor Jorquera, señor Jorquera, non ten a palabra e voulle facer unha chamada á orde. Por favor, non faga o que queira, non. Non fago o que queiro, fago o que teño que facer, por favor. Señor Lage, continúe. Bueno, vamos a intentar que este pleno, que parece que, aínda sendo denso, creo que discurre por cauces de normalidade, si é posible, poida rematar igual de ben que comezou. Eu íballe facer casi unha brincadeira, pero non quero que mo colla mal. Vostede fixo unha pregunta, vou intentar centralo neste ámbito, non? E preguntaba o que non lle gustaba ou deixaba de gustar, ou si era capaz de dicir o que non lle gustaba. Vostede aludiu a unha entrevista nun medio de comunicación. Neso coincidirá comigo, que a pregunta vostede sustanciouna sobre o que explicou a alcaldesa. Eu podíalle contestar que seguro que vostede tampouco quixo decir que non iba a votar a favor do convenio do Parque de Oza. Estou seguro porque falamos diso, como vostede ben dixo, se producen negociacións, se fai política entre organizacións diferentes e se chega a acordos. E eu estou convencido de que vostede non quixo dicilo, pero, sin embargo, o titular decía que non o apoiaríamos, non apoiaríamos o convenio do Parque de Oza. E hoxe explicou unha señora Veira, eu creo que de forma bastante gráfica, vale? E apoiaron o convenio do Parque de Oza. Por qué? Porque se produxo unha negociación, vale? Creo que está explicado e expresado. Que quero decir con esto? Que cada organización se expresa cos seus matices e cas súas posicións. Creo que a alcaldesa foi nítida na súa explicación. Non se formula unha alternativa, senón eu creo que habría un certo travestismo político si se xeran outro tipo de realidades que adulterarían o que é unha maioría social progresista. A maioría social progresista se construye falando e dialogando tamén, porque ten diferentes expresións. Eso é evidente. E iso é o que fixemos neste pleno hoxe. E eu creo que hoxe estamos en millor posición para refrendar esa maioría social progresista do que se podía estar ao mellor fai 3 ou 4 meses, cando unha organización política decidiu non apoiar a apertura da negociación dos orzamentos non uns orzamentos, sino sentarse a falar. Eu quédome co positivo. E o positivo é que neste pleno viñeron 7 asuntos á parte resolutiva que foron negociados previamente, que foron traballados, que responden a unha parte importante dese acordo ao que fai alusión moitas veces o BNG. Tamén vostede nas súas entrevistas, vostedes tamén están na oposición e non van a decir que o goberno o fai ben sempre, pero teño que recoñecerlle que sí é certo que teñen sido xustos recoñecendo que se ten avanzado en acordos importantes. Hoxe avanzamos ca regulación das VUT e coa aprobación inicial da Ordenanza de Mobilidade Sostible. Antes o dixo a miña compañeira Noé, o meu compañeiro Fran Dinís. Creo que hai un traballo detrás de moito tempo que hai que recoñecer, de moitas persoas, de moitos técnicos e tamén un impulso político. Bueno, eso é o acordo político. Ese é o acordo. Que pode haber discrepancias puntuales? Sí. Eu creo que nos temos que quedar cos elementos satisfactorios e tomar nota de aqueles que hai que correxir. Pero, señor Jorquera, permítame, máis alá dos chispazos do momento, permítame que me quede con algo que eu creo que é fundamental. Que hoxe aquí se viron dúas formas de facer política. Unha que é o non polo non, que moitas veces se lle atribúe ao BNG, vamos a ser claros. Quen está no non polo non é a dereita. Vostedes poden non coincidir con o goberno e poden nos criticar porque é normal que son oposición. Pero o diálogo leva consigo sacar asuntos adiante a favor da cidadanía desta cidade. E iso é o que se fixo hoxe neste pleno. Eu teño que recoñecerlle que o BNG puso da súa parte. E, por certo, creo que o goberno tamén. Si nos quedamos nas entrevistas, eu podo dicirlle que o que dixo a alcaldesa é unha realidade constatable. Hai un goberno, ten un programa, non ten maioría, negocia con outros grupos, sobre todo cos que queren negociar, e a verdade é que a alternativa non se formulou. É que a alcaldesa non dixo nada que non fose certo. A alternativa non se formulou. E hai un modelo definido de cidade. Eu creo que hoxe aquí se viron dúas claves. Un grupo que está enfrente, que é o do Partido Popular, que decide prácticamente o non a todo incluso con descalificacións sobre que si son pagafantas e cousas polo estilo, vale? Cousas que eu creo que son máis da política madrileña, que non teñen nada que ver co bo ambiente que reina aquí. Polo tanto, señor Jorquera, a mellor disposición a entenderse, a correxir aquilo que haxa que correxir e a saber que somos pois organizacións políticas diferentes que non podemos pensar igual. En calquera caso, se hai algo que lle molestara, eu pídolle disculpas en nome dos meus compañeros e compañeiras, porque creo que vostede non pode decir, que o diga así, non pode decir que non manteñamos un diálogo franco, un diálogo sincero e que non sea fluido. Creo que a relación discurre sempre por cauces de normalidade e de boa actitude. E se non é así, cando teña oportunidade, desmíntame. Pero eu creo que tamén hai que ser xustos e recoñecer que hai sempre disposición ao diálogo. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas ao BNG. Pasamos xa ás preguntas do Partido Popular. A primeira delas sobre o aparcamento. Señor Deus. Muchas gracias, señora alcaldesa. ¿Cuáles son los motivos que han llevado a Inés Rey a rectificar su criterio de aparcamiento en la avenida dos Mallos? Pois non se trata dunha rectificación de criterio, trátase dunha obra de oportunidade. Señora Díaz, Le hacemos esta pregunta porque han tardado ustedes más de 3 años en rectificar una decisión errónea que ha causado muchas molestias a vecinos y a usuarios del bus urbano. Cuando tomaron esta decisión, nosotros ya se lo advertimos, esas plazas en batería no cumplían las dimensiones mínimas e iban a causar muchos problemas. Pero se trataba con esa decisión de maquillar la supresión de las plazas de aparcamiento con motivo de las obras de peatonalización de la calle Ramón Cabanillas, en donde se suprimieron más de 60 plazas de aparcamiento, que unidas a las suprimidas por las obras de la plaza Padre Rubinos, 16, y calle Mariscal Pardo de Cela, 12 plazas, y otras actuaciones menores que se han ido sucediendo en el barrio, se superan en el centro de Los Mallos las más de 100 plazas de aparcamiento suprimidas, sin ninguna alternativa a los vecinos. Durante el mandato anterior, señora Díaz, desde este grupo municipal les trasladamos una y otra vez los problemas que se estaban originando en los barrios por las decisiones que el gobierno municipal estaba adoptando. Solo un dato, en 6 años de gobierno de Irene Rey se han suprimido en la ciudad más de 1.400 plazas de aparcamiento sin alternativa a los vecinos. Es cierto que la movilidad en las ciudades se ha convertido en un reto importante. Son necesarias medidas para reducir las emisiones y fomentar el uso del transporte público, reduciendo el tráfico rodado y poder ganar espacios para el peatón. Señora Díaz, compartimos nuestra ciudad, los que residimos, los que nos visitan y los que se desplazan para trabajar aquí. Sin olvidar algo fundamental en la ciudad, que es el sector servicios y el comercio. Si los residentes alertan de lo que está pasando, el comercio también es claro en trasladar sus preocupaciones. Todos coinciden en su diagnóstico. La situación se ha complicado porque no se toman medidas alternativas previas. Fíjese, señora Díaz, se calcula que un 30% del tráfico de los barrios se genera por gente buscando sitio para aparcar. Y, por supuesto, las medidas han de tomarse pensando en la ciudad en la que vivimos. Las mismas medidas no funcionan igual en todas las ciudades. Y debido a esto, han logrado ustedes que la movilidad se sitúe, tras los problemas de vivienda, en el segundo problema de la ciudad, con una subida muy significativa en la preocupación de los coruñeses en el último año. Y no porque estén haciendo las cosas bien, sobre todo en lo que se refiere al tráfico y al aparcamiento, seguido del estado de las calles y de las aceras. Y creo que se lo siguen tomando a broma. La política de la que ha presumido la señora alcaldesa de hacer rotondas, suprimir plazas de aparcamiento, implantar tramos de carriles bici incomprensibles, se ha convertido en un problema para los coruñeses, a los que se le ha dicho que si uno compra una vaca será porque tiene un establo. Debido a estos problemas, se está expulsando a los coruñeses del centro de la ciudad. Sigue bajando la población en el casco urbano. Esta realidad se agudiza debido a que más del 70% de los edificios no disponen de plazas de garaje y las que existen tienen unos precios inasumibles. Voy a recoger el guante del señor Lage, que antes nos ha lanzado, ¿no? Le voy a recordar, ¿sabe quién hizo los 2 últimos parques públicos en esta ciudad? El gobierno de Carlos Negreira, el de las Conchiñas y el del Materno, este último sin coste para las arcas municipales, que aportaron 750 plazas de aparcamiento. ¿Sabe cuál fue la apuesta más importante en materia de movilidad que ahora cumple 10 años? La actuación en la Marina y en el Parrote. Se recuperaron 52.000 metros cuadrados para espacio público, se soterró el tráfico, lo que permitió la retirada de los vehículos de la ciudad vieja y se hizo un nuevo parking en el Parrote. ¿Sabe además usted qué pasó en el gobierno de Carlos Negreira? Se realizó la aprobación del plan general, se hizo el plan especial de reforma interior de la ciudad vieja, se hizo el PEMUS, el único PEMUS que hoy está en vigor. Se hizo además el parque Adolfo Suárez y se dejaron previstas las actuaciones para la ciudad deportiva. Se hizo una guardería en el Agra. En el gobierno de Carlos Negreira se hizo también el centro Boandanza. Y además estaban listos, si ustedes no apoyasen a un gobierno populista durante 4 años, hoy estaría lista la ampliación de Alfonso Molina, la cuarta ronda, la intermodal y el centro de salud de Santa Lucía. Pero decidieron ustedes paralizar la ciudad. Además, todo esto se hizo con una crisis económica galopante, fruto de las decisiones erróneas de un gobierno socialista presidido por el señor Zapatero, hoy embajador bolivariano y asesor de un gobierno sanchista. Y además, y está aquí el señor Coira para recordarlo, el bipartito dejó cientos de facturas metidas en los cajones sin pagar, que obligó a endeudarse a este ayuntamiento pidiendo un préstamo. Todo eso se hizo en el gobierno de Carlos Negreira, en una época de crisis económica galopante motivado por las decisiones erróneas de un gobierno socialista. Muchas gracias. Grazas, alcaldesa. Pois parece ser que vostedes volverían meter os coches en Ramón Cabanillas, falando dos mallos, non? Non sei, porque eu a verdade é que pensaba que non viviría ese reconto de prazas que era do mandato pasado, pero vexo que tamén me toca o reconto de prazas. E falando Pemus, Señor Deus, por favor. E falando Pemus, que como dixen antes, pon as persoas viandantes no centro, pero vostedes non, siguen pensando nos coches. Que mágoa que non sexan os que eran, que volvan para atrás, que volvan ao século XX meter os coches en todas partes. Pois mire, si, efectivamente a preocupación dos coruñeses e coruñesas é a mobilidade, pero non a mobilidade polos coches, senón porque queren que sigamos facendo itinerarios peonís, beirarrúas accesibles, espazos de lecer. Mire, lémbrolle tamén que presentaron unha moción hoxe mesmo sobre comercio local. E os espacios peonís melloran e facilitan ese comercio local, así que non sexan incongruentes e que non acabo de entendelo. Mire, dicíalle que a Avenida dos Mallos é unha obra de oportunidade que comeza en Eugenio Carré Aldao e remata na Travesía dos Mallos. Neste caso é unha obra de oportunidade porque había que cambiar o colector de fecais que é de gres. No, como hai que cambiar ese colector de fecais, aprovéitase por suposto, para reformar 290 metros lineais de vía. A reforma consiste na reforma total do pavimento e das beirarrúas. No caso das beirarrúas, na actualidade miden 3 metros. Pois na marxe dos números impares, esa beirarrúa vai pasar a 4 metros 30, 4 metros 40, dependendo do tramo. Isto que significa? Que vai mellorar considerablemente ese comercio local que hoxe presentaban na súa moción. E, de feito, a hemeroteca nos lembraba estes días a reclamación e a demanda dos comerciantes dos Mallos que pedían que a Avenida dos Mallos fora un bulevar. Pois van ter un bulevar en toda regla. Dicía tamén que se ten que reparar a red, bueno, mellorar e renovar a red de fecais e instalación de red de pluviais que alí non existía. Nada, sin máis, vexo que vostedes o que pretenden é crispar, enlamar, e pediríalles que non o fixeran, pero ao final o que me estou decatando é que nos ven ben, porque despois nós demostramos con feitos o que funciona e facemos obras e actuacións que melloran a vida da xente. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, señora Díaz e señor Deus. Segunda pregunta do Partido Popular sobre área de Cultura e contratación. Non sei quen a fai. Avala Inés Rey a política de contratación que se leva a cabo na área de cultura? Non teño ningunha dúbida de que si. Pois menudo favor lle acaba de facer a súa alcaldesa. Miren, hai apenas 2 semanas puidemos ler este titular. Rey respalda como legal que el Concello de A Coruña pague gastos del WOMEX a través de una indemnización. Miren, xa está ben de tomarlle o pelo aos coruñeses. Si, señora Rey, por suposto que é legal pagar unha indemnización por ter cometido previamente unha ilegalidade. Porque o que non é legal é contratar, como sistemáticamente e estructuralmente fai este Concello, con total omisión dos máis mínimos requisitos esenciais do procedimento e sen orzamento. Por iso se paga unha indemnización. Total inexistencia de procedimento de licitación, ausencia de fiscalización previa e crédito orzamentario, de acto formal de adxudicación e carácter verbal da encomenda, con posterioridade á celebración do evento, engado eu. En definitiva, en ausencia total do procedimento legítimamente establecido, sentencia o informe do Consello Consultivo neste expediente. Falamos de 140.000 euros contratados deste xeito. E non se trata dun caso puntual, xa advertiu a Intervención Xeral no seu informe aos reparos do exercicio 23. Existe un importante e estructural problema interno en relación á contratación de servizos, un incumprimento legal permanente no propio expediente de revisión do oficio destes 140.000 euros do WOMEX, consta que o Consorcio de Turismo abonou gastos por importe de 200.000 euros. O INCE recoñeceu extrajudicialmente dúas facturas de 372.000 euros e de 140.000 euros, máis de medio millón de euros en total. E o Concello esta factura de 140.000 euros revisada do oficio. Resumindo, 900.000 euros nun único evento, diversidade de facturas, distintas entidades municipais, Consorcio, Concello e INCE, dous contratos de exclusividade sen determinar o seu alcance e, por suposto, sen procedimento nin consignación orzamentaria. O estilo Castro na súa máxima expresión. E por iso, a día de hoxe, a Coruña está a organizar eventos culturais cun custo medio moi superior ás de outras cidades. Por qué? Porque se empeza a saber por aí que aquí. Prazo, procedemento e orzamento dan exactamente igual. E se é necesario, se contrata pola mañá un evento que empeza pola tarde, como ocurreu co Morriña do 2023, señor Castro. Señor Castro, voulo anticipar. Este ano as festas de María Pita volven a caer en agosto. Dígollo a ver si é posible que non empecen as festas deste ano sen ter pagadas as do ano anterior como ocorreu no 2024. E esta forma de contratar, repítolle, é estrutural, non é conxuntural. Onte mesmo, Xunta de Goberno Local con outros tres expedientes de revisión de oficio estilo Castro, unha do 2022 e dúas do 2023 por un importe total de máis de 300.000 euros. E van a seguir chegando 8 millóns de euros só do 2024. Remato. Parécelle razoable normalizar que haxa proveedores nesta cidade cos cales a día de hoxe o Concello non pode contratar directamente e ten que facelo a través de axencia ou intermediario interposto, porque figura como moroso no sistema de contabilidade dese proveedor e, polo tanto, non admite facturación ao seu nome? E non verbalmente, señor Castro, non, home, non lle dé a cabeza, que o teño aquí. Por mail do seguinte tenor: Gonzalo Enrique Castro Prado, con DNI, en su condición de concejal responsable del área de fomento, leo en castelán porque está en castelán, aínda por riba, señores do BNG, tragan en castelán en vez de en galego. Sigo. Los gastos relativos a la organización de serán asumidos por este Concello. Sirva el presente como documento acreditativo del citado compromiso. E xa estaría, chispún. Pero vamos a ver, de verdade parécelles mínimamente serio, mínimamente admisible nunha administración pública que se chame seria esta forma de contratar? E por eso preocúpame moito a súa pregunta e volvo a darlle outra oportunidade. De verdade avala, señora Rey, esta forma chafulleira de actuar? Mais nada, moitas gracias. Bueno, partindo do último, o gran problema que ten vostede é que conta a peor das mentiras, que é a verdade a medias. Esa forma chafulleira de traballar é un compromiso para unha contratación artística que o asina a Axencia Galega de Turismo, dependente da Xunta de Galicia, e calquera outro... No, esa forma de traballar... Sí. Señor Rodríguez, eses compromisos de contratación artística para comprometer un artista dun ano para outro, asínanse por parte de todas as administracións públicas. É máis, tamén os asinaban vostedes cando gobernaban, e se leva facendo así sempre. E, efectivamente, e neste caso cunha retención de crédito. Sabe que é o que pasa? Que eu non sei se é descoñecemento, ignorancia absoluta do funcionamento administrativo ou é manipulación. Creo que é un pouco de todo. Pero eso se fai na Xunta, aquí e en todas partes. Non é nada chafulleiro. É comprometerse a que el día X ese artista va a actuar aquí. E logo se tramita. É un compromiso, como se fai, reitero, na Xunta de Galicia a diario. A diario. Pode ir alí a dicirlle que son chafulleiros. Bueno, a Xunta dille moitas cousas, pero non lle fan caso. Fíjese, non lle fan ningún caso. É máis, cando fala de que contratamos ou temos, mellor dito, eventos e espectáculos por riba da media das cidades deste país, é lóxico, efectivamente. Primeiro, porque somos a cidade máis atractiva para os promotores musicais, sen dúbida, deste país e do noroeste, e en segundo lugar, e teño que dicilo, porque a Xunta de Galicia colabora decididamente nesa programación, o cal eu agradezo. E ademais incluso vou a agradecero cualitativamente un punto máis, porque non lle fan ningún caso á súa intoxicación cando polos pasillos do Parlamento vostede fala mal, moi mal, deste goberno municipal, é dicir, da súa propia cidade, que eso sí que tamén creo que hai que poñelo no seu debe. Non lle fan ningún caso e, efectivamente, como ven a realidade, apoian decididamente a realización de eventos nesta cidade. Non sei se vostede se enterou, igual non llo contaron, obviamente. Vamos a ver, eu vou dicir unha cousa. Si eu teño un estilo, non sei, nunca me considerei unha persona con estilo, va, normal. Se eu teño un estilo e me comparara con vostedes, entón eso que vostede chama estilo Castro, eu sería un mero aprendiz que estaría, en términos futbolísticos, e intentando non baixar a primeira ref, mirando para os da Champions dese estilo, que son vostedes. Porque, claro, cando se fala, hai que falar tendo en conta que, efectivamente, aquí todos pasamos polo goberno. Todos. Incluso hai concelleiros que pasaron polo goberno do Partido Popular que están aí, de 2011 a 2015. Pois, bueno, solamente Só na área de cultura, incluindo o organismo autónomo INCE, no período de goberno do Partido Popular de 2011 a 2015, houbo, entre recoñecementos extraxudiciais e modificativos que se derivaban da ausencia de contratación ou de crédito na maioría dos casos, 11.860.721,82 euros neses 4 anos. Yo estoy en primeira ref e miro para lo de la Champions, que están aí en ese estilo que vostede denomina estilo Castro. Creo que hai que ter un pouco de rigor, de seriedade. Hombre, e a demagoxia, eu creo que ao final ten un efecto boomerang, que é que se volve contra quen a practica. Frente á demagoxia están os números e os datos. E efectivamente parece que descubriron hoxe que existen os recoñecementos. Por certo, a indemnización chámase recoñecemento extrajudicial de crédito. Hai que poñerlle todo o nome ás cousas. Entón, claro, ahora parece que naceron aquí os reconocimientos extrajudiciais, que efectivamente, como dicía a alcaldesa, sí que son un procedimento establecido legalmente. Como que no? E regulado. Efectivamente, claro, efectivamente. E os modificativos e todo, claro, pois efectivamente contemplados na lei e regulado. Entón, o que decía ao principio, o de decir a media verdade e practicar a demagoxia por norma, vólvese contra un. Vólvese contra un. Home, eu creo que, por exemplo, vostede falaba de que facíamos eventos por riba da media, supoño que estará contento de que se fagan. E transmítalle, cando este no Parlamento de Galicia cos seus compañeiros, o agradecemento deste goberno municipal e, por extensión, da súa cidade, en nome da nosa alcaldesa. Moi agradecidos e, sobre todo, moi agradecidos de que non compren a intoxicación que intenta transmitir vostede en terras compostelanas. Moitas grazas. Terceira e última pregunta do Partido Popular. Gracias, señora alcaldesa. ¿Considera Inés Rey que se puede confiar en su palabra? Señor Lorenzo, estamos na pregunta escoba. Vostede vai a dicir o que lle parece oportuno e escoitámolo. Vostede, cando remata, sempre dá gracias pola atención que lle prestamos e unha vez máis lle vamos a prestar atención a ver que é o que nos quere contar. Intentaremos responderlle o mellor posible si é que formula algunha pregunta e despois do que fale, pois xa vemos. Vale. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, la pregunta viene un poco incluso, como dijo el señor Jorquera, por las declaraciones efectuadas por la señora alcaldesa en un medio de comunicación, Inés Rey, donde ha dicho que no se podía confiar en el candidato del Partido Popular, en el portavoz, incluso su partido, incluso que ponía como ejemplo, pregúnteselo ustedes a los empresarios de Pocomaco. Los empresarios de Pocomaco que yo recibí, que me contaron sus problemas, que me dijeron que estaban en contra de ese convenio que ustedes querían imponer y que yo les dije, yo voy a votar lo que ustedes acepten. Lógicamente, o posteriormente, mejor dicho, estos empresarios no aceptaron ese convenio que le impuso, que le quería imponer el ayuntamiento, porque entre otras cosas, ustedes no se sentaron ni a hablar ni a negociar con ellos. Y esto es un poco una forma de actuar que tienen ustedes, que tiene la alcaldesa Inés Rey. Eso sí, para justificar su fracaso, la culpa la tienen aquellos que emiten bulos y fake news, acusando siempre al Partido Popular. Lo mismo dijo cuando fue el mercado de Monte Alto y nosotros denunciamos que ese mercado no iba a estar en el mes de enero, que iba a llevar más de un año de retraso. En un medio de comunicación dijo que yo era un mentiroso y dijo que yo inventaba bulos. Hoy estamos en el mes de mayo y ese mercado, que ya estaba inaugurado en enero o en febrero, aún está sin terminar y como mucho será en diciembre de este año. Lo mismo dijo cuando a mí me llamó machista, al igual que hizo hoy, con un gesto soez, cuando denuncié a Pardo de Vera, a la hoy imputada por los conflictos de intereses que tenía con este ayuntamiento y con un grupo inversor extranjero en As Uvias. Lo mismo dijo cuando las facturas de los que estamos aquí hablando, las facturas del INCE, estaban todas en tiempo y forma y hubo que pagar 4,5 millones de euros en facturas irregulares. No, nadie ya confía en Inés Rey. Ya no confiaron los coruñeses en su momento, porque a veces a ustedes se le olvida, que ustedes no tienen mayoría, que ustedes perdieron las elecciones, que las ganó el Partido Popular. Eso era porque los coruñeses no le dieron la confianza. Eso sí, se inventan ustedes esos famosos gobiernos de progreso que solo se los creen ustedes. Porque de progreso, poco. Y para la ciudad, menos. Ustedes además que viven en este mundo irreal. Yo ahora oía decir aquí que la oposición tenía que aplaudir al gobierno porque si no era hablar mal de A Coruña. Pero bueno, ¿ustedes dónde viven? ¿Dónde están? No somos la oposición la que habla mal. Todos los expedientes que hoy han aprobado, todas las ordenanzas que hoy han aprobado, ustedes no se han leído ni las alegaciones efectuadas por las personas afectadas por esas ordenanzas, que son los que le están diciendo, no el Partido Popular, son los que están diciendo no aprueben esto de esta forma y de esta manera. Son ellos, no nosotros. Pero ustedes, como viven en un mundo paralelo y en un mundo irreal. Lo mismo le digo, no confiamos los grupos políticos que estamos aquí sentados. Presentó una moción de confianza y tanto el Bloque Nacionalista Gallego, que es quien les apoya, como nosotros, no le dimos esa confianza, porque tampoco la tiene. Y, por supuesto, tampoco tiene la confianza de los vecinos. Ya se lo digo ahora, que no se creen esos 53 millones que dicen que van a invertir ustedes en los barrios, cuando llevan 6 años y han dejado de invertir más de 300 millones de euros. Más de 300 millones de disculpas le deben a esos vecinos que ya no creen en ustedes. Pero le aseguro que hay otra forma de gobernar. Le aseguro que hay otra forma de hacer las cosas. Con humildad y con honestidad. Con diálogo y sobre todo con consenso. Con ilusión y con propuestas. Con equipo y con liderazgo. Y sobre todo con educación y respeto. Y sobre todo respeto a la palabra dada. Muchísimas gracias por su atención. Bueno, en primeiro lugar, señor Lorenzo, agradecerlle como mínimo que na súa intervención non utilizara máis de 15 descalificacións, porque está por riba habitualmente da media as intervencións que se producen para non producir ningún tipo de debate político. Eu o que vexo é que non debe de ir nada mal a cousa cando se dedican a facer preguntas sobre as entrevistas que fai a alcaldesa. Constato un feito. Deus me libre que tuviéramos que analizar o que di cada un e facer preguntas sobre o que dixeron ou deixaron de decir. Bueno, sempre un espera que se produzca un debate con datos, con rigor, con alternativas, todo eso que a alcaldesa dice que non existe alternativa. Despois parécelles mal. A ver, estamos aquí no pleno da corporación e o normal é que haxa un debate político. Podo rebatir unha a unha todas as cousas que dixo, señor Lorenzo, empezando porque vostede acaba de faltarlle gravemente ás persoas que, estando aí na tribuna, viron como vostedes, dándolle unha palabra un martes, un jueves cambiaron a súa posición de voto. Home, se non eran empresarios, serían marcianos logo, porque ata o de agora é a xunta rectora desa comunidade de propietarios. Entonces, con quen falou o goberno municipal? Díganos vostedes cos que hai que falar. Nos falamos cos representantes legales que teñen. Non sei, parece un pouco ridículo, pero en calquera caso, pois vostede saberá o que di. Eu pensei que íbamos a facer un debate de inversións, do que vai mal, do que vai ben. Sempre procuro ter algúns datos. Da débeda viva xa llo contei, con respecto á que tiñan cando vostedes gobernaban. Alégrame moito o señor Deus, que é o primeiro concelleiro, gracias que recolleu a apelación que fixen. Vexo que xa non hai problema en dicir que houbo un goberno e incluso que tuveron un alcalde, chámanlle polo nombre. Bueno, vostede rompeu a norma de todos os concelleiros do Partido Popular. Seguro que ahora, a raíz do que eu lle digo, seguro que o han de repetir, aínda que sea solo por vergonza allea. Xa conseguimos algo. Non está mal. Aforro neto positivo, remanente líquido de tesorería. Datos económicos do Concello, non lles interesa nada. Os informes do Consello de Contas non lles interesan en absoluto. Reitérolle, Consello de Contas, A Coruña é a cidade con maior nivel de execución orzamentaria. Podemos falar dos datos económicos. A taxa de desemprego na cidade. Cando chega Inés Rey ao goberno, a taxa de desemprego estaba no 13,2. Hoxe está no 10,42. Cando Inés Rey chega ao goberno, había rexistrados en 2018 244.000 coruñeses. Hoxe hai 251.481. Vostedes dicen que a cidade non vai ben, pero a cidade medra económicamente, a cidade ten o maior nivel de execución orzamentario de Galicia e a cidade resolve problemas que antes estaban enquistados de toda a vida. Fíxese, voulle dar solo un par de titulares, señor Lorenzo. E voulle dicir de cando son. 22 de xaneiro de 2016. El mercado de Santa Lucía es la mayor inversión prevista. <laughs> Señor Deus, xa non falamos nada dese goberno do señor Negreira, eh? 11:15. Sí, non o fixeron vostedes, nin o fixo ningún a posteriori. Falar non ten cancelas. Aínda teñen máis que dicir. A verdade é que... Pero teñan un pouco de encaixe, un pouco de encaixe, que levan 10 anos esperando e ten que ser un goberno o de Inés Rey o que desbloquee unha situación, como outras moitas, que llas podo relatar unha detrás doutra. Falábamos do parque do Observatorio. E xa estaba o señor Jorquera no ano 2008 intentando que o tema se resolvera. E estamos no 2025. Do mercado de Santa Lucía non fará falta falar. Me imagino que serán conscientes de que baixo a alcaldía de Inés Rey cando se desbloquea. Do tren a Punta Langosteira, idem de Lienzo. Da estación intermodal, o mesmo. Anóteno, xuño do ano 26, pa a súa inauguración. Vanse cansar de acudir a aperturas e a inauguracións. Non lles gusta nada. Xa lles gustaría que o mandato rematara no ano 25, pero non remata no 25, remata no 27. No 27. Entonces, eu sempre penso que na pregunta escoba, cal é a palabra de Inés Rey? Desbloquear os asuntos de cidade que levaban máis de 15 anos sin desbloquearse. Estación intermodal, reforma de Alfonso Molina, tren a Punta Langosteira, rexeneración da Ría do Burgo, novo Chuac, mercado de Santa Lucía, parque do Observatorio. Ah, seguro que hai temas aínda por resolver, eh? Porque estamos aquí para resolver problemas e sempre haberá problemas para resolver. E cando se acaban uns, comenzan outros. Si foran un pouco rigurosos na súa posición, serían capaces de equilibrar e decir, bueno, isto resolvérono, pero quédalles todo isto. Como fan a oposición do non polo non e de cuanto peor mejor, entonces a credibilidade pois é moito máis baixa. Miren, solo para que teñan un pouquiño de memoria, un pouquiño de memoria. Abril do ano 15, o seu ano de maior éxito. El ayuntamiento dobló la inversión en obras públicas en el último año. Voulle dicir de canto foi, ó. A ver si vexo ben, non quero meter a pata. 16,3 millones. Resulta que este goberno non invirte nos barrios. É a maior inversión que fixo este concello nunca, con 49 millóns de euros, triplica calquera actuación que teñan feito vostedes cando gobernaron. Triplica. Son datos, son feitos. E frente a eso, cal é a alternativa? Vir a comentar as entrevistas. Pois eu creo que van a seguir tendo moito tempo para comentar entrevistas de Inés Rey. Entre outras cousas, porque, como ben dixo, ela ten un modelo de cidade, ten un liderazgo asentado e enfrente non hai alternativa. E ogallá houbera para que pudera haber un debate en vez de descalificacións, soportar cuestións que eu creo que son xa incluso mellor nin comentar. Intenten facer a política de outra maneira, que seguro que o mellor lles dá outros froitos, en vez de caer pois tan baixo como caen moitas veces. Señor Lorenzo, teño que agradecerlle hoxe que non superara o umbral das 15 descalificacións e o tono, cando menos, fora tal. Por certo, a mí non me parece mal que sean críticos e que sean duros. Entendo perfectamente que a labor da oposición é esa, non se equivoque. Pero ser críticos non impide ser rigurosos e ser duros non impide ser respetuosos. Son máximas que eu creo que si se cumplen vai sempre moito mellor para todos, incluso para a vida misma. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Lage. Rematan aquí as preguntas orais do Partido Popular. As escritas serán remitidas antes do vindeiro pleno. Pasamos aos rogos. Turno para o BNG. Tendo en conta o avanzado da hora, voume limitar a ler a parte final dos rogos, co rogo engadido de que os membros do goberno lean a exposición de motivos que o fundamenta e, polo tanto, que non caia en saco roto. Rogos orais relativo á existencia de soares cheos de maleza e en estado de abandono, un na rúa Touro, outro na rúa Bamón de Lores. Que o goberno municipal dé as instruccións oportunas para que as persoas propietarias dos devanditos soares procedan á súa limpeza e aseguren o seu mantemento en estado de salubridade. Que o goberno local, no caso de que as persoas propietarias non atendan estes requerimentos, dé instruccións para que se apliquen as sancións pertinentes e, se for necesario, se proceda á limpeza dos soares polos servizos municipais, imputando o custo destes labores ás persoas propietarias. Rogo oral relativo aos bancos situados na confluencia da rúa Rafael Várez e Avenida da Concordia. Este rogo constaba de dúas partes porque hubo un coche que se siniestrou contra estes bancos. A primeira parte, que o goberno municipal dese as instruccións oportunas para que se procedese á reparación destes bancos, xa se fixo, pero este non foi a primeira vez que ocurriu, co cal hai un problema de seguridade. Polo tanto, enfatizo a segunda parte do rogo, que o goberno local dea tamén as instruccións oportunas para que se dote de elementos de protección aos bancos situados no cruzamento da rúa Rafael Várez e Avenida da Concordia, que evitan que poidan ser alcanzados polos vehículos que transitan por estas vías, como, por exemplo, a instalación de barandas. E, por último, no que respecta a min, rogo que o Goberno municipal faga xestións pertinentes para resolver a habitual existencia de verteduras de graneis na calzada da Estrada do Porto, na zona que está situada a rotonda de Oza e no treito da C10 entre esta rotonda e o nó de Casablanca e o túnel de Eirís, por representaren un perigo para a seguridade das persoas que por alí transitan, en particular ciclistas e motoristas. Que con tal fin o Goberno municipal faga xestións oportunas cas outras administracións competentes, isto é, a Autoridade Portuaria da Coruña e o Ministerio de Transporte e Mobilidade Sostíbel, titular da AC10. Sí, simplemente decirlle que o de Bamón de Lores xa está cortada a maleza e xa está reposto o sinal vertical. Mándolle despois a foto por WhatsApp. Sí. Rogo sobre o aparcamento na zona das Atochas. O Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo. Primeiro, que os distintos concelleiros e as distintas concelleiras reciban a cidadanía que solicita citas para tratar de resolver os problemas concretos e diarios que son de competencia municipal. Segundo, que o goberno de Inés Rey ordene substituír o sinal comido polo sol que indica a restrición de tráfico na travesía das Atochas. E terceiro, que o goberno municipal estude a posibilidade de instalar outros mecanismos disuasorios para evitar o aparcamento indebido e incívico na travesía das Atochas e tamén no espazo existente entre esta e a travesía Fuente Seoane e que impide a entrada e saída dos vehículos que empregan os garaxes situados nestas vías. Ben, igual que a miña compañeira e o meu compañeiro, voume cinguir a ler a cerna petición dos rogos. Rogo oral sobre túnel Penil baixo a rúa Alcalde Salori Suárez. Rogo que o goberno municipal faga as xestións pertinentes para que o alumeado do túnel Peonil sito baixo a rúa Alcalde Salorio Suárez volva a ser o adecuado. Rogo a respecto de diálogo ca veciñanza á hora de implementar as bases de Bicicoruña. Rogo que o goberno local dialogue coa veciñanza sobre os seus plans de expansión da rede de bases de Bicicoruña, de forma que se teñan en conta as necesidades e preferencias das e dos veciños, pero tamén que se lles informe das razóns que levan a elixir os emprazamentos das novas bases. Rogo a respecto da necesidade de atender o mantemento do CEI prácticas que lle corresponde ao goberno local. Rogo que o Goberno municipal atenda antes do comezo do vindeiro curso escolar as deficiencias de mantemento do CEIP de Prácticas, priorizando o remate do pintado das aulas e espazos didácticos que ficou interrumpido e a eliminación das barreiras arquitectónicas que impiden a accesibilidade ao propio colexio. E, finalmente, rogo a respecto da limpeza na rúa Barcelona. Rogo que o Goberno municipal acometa canto antes os labores de limpeza necesarios para garantir a hixiene e salubridade do espazo público na rúa Barcelona e que se estableza un mantemento continuo. Grazas. Moitas grazas. O BNG pasamos o turno ao Grupo Popular. Grazas, alcaldesa. Rogo oral relativo ao acceso aos campamentos municipais de nenos e nenas institucionalizados ou baixo a tutela da comunidade autónoma. Os campamentos municipais ofrecen aos nenos institucionalizados ou baixo a tutela das comunidades autónomas unha oportunidade única para o seu desenvolvemento. Lonxe do entorno habitual dos centros de acollida, estes espazos proporcionan experiencias enriquecedoras que fomentan a súa autonomía, a súa autoestima e a confianza en sí mesmos. Estas vivencias contribúen a reducir a estigmatización que a miúdo enfrontan, brindándolles oportunidades que de outro xeito poderían non estar ao seu alcance, proporcionándolles momentos de diversión, permitíndolles desconectar de posibles situacións de estrés ou incerteza asociadas á súa situación familiar. Por esta razón solicitamos o deseño dun baremo de valoración para o acceso aos campamentos municipais que contemple como cuestión prioritaria o feito de que o menor que solicita praza sexa un menor institucionalizado ou baixo a tutela da comunidade autónoma, como así acontece noutros recursos como son as bolsas comedor. Rogo oral relativo aos equipamentos do Corpo de Policía Local e de Bombeiros para axudar á mobilidade vertical en procesos de evacuación de persoas con mobilidade reducida. É fundamental que tanto o Corpo de Policía como de Bombeiros dispoñan de cadeiras de rodas especiais para escaleiras. Ter estes equipos asegura que as persoas con discapacidade non queden excluídas dun rescate seguro e digno. Por esta razón solicitamos que o Goberno municipal dote tanto o Corpo de Policía Local como de Bombeiros do equipamento necesario para a mobilización vertical a través de escaleiras daquelas persoas con mobilidade reducida. Dito equipamento deberá constar nomeadamente por cadeiras de evacuación nas súas distintas modalidades, cadeiras de ambulancia, de rescate eléctricas, modelo oruga ou dispositivo subescaleiras para cadeiras de rodas, para seren usadas naquelas situacións nas que sexa preciso a prol da seguridade, a eficiencia e a inclusión no proceso de evacuación. Rogo oral relativo á convocatoria do Consello de Inclusión Social. Solicitamos que se convoque canto antes o Consello de Inclusión Social para coñecer de primeira man as necesidades das entidades e procurar solucións no curto, no medio e no longo prazo. Rogo oral relativo á convocatoria do Consello de Saúde. Na actualidade, na nosa cidade, o índice de transmisións de ITS é alarmante. Atopámonos ante un verdadeiro problema de saúde pública. Un dos grupos máis afectados por este reponte son os adolescentes e as persoas novas adultas. O Goberno municipal non pode vivir dándolle as costas a esta realidade. E por iso solicitamos convocar canto antes ao Consello de Saúde para coñecer de primeira man a realidade ca que nos atopamos na actualidade e procurar medidas preventivas no curto, no medio e no longo prazo dende o eido municipal. Rogo oral relativo á necesidade dunha memoria específica do Servizo de Igualdade e Benestar Social. Pedimos que o Goberno municipal realice as xestións oportunas para formular a memoria específica correspondente ao Servizo de Igualdade e Benestar Social que permita entender con claridade as prioridades e distribución dos recursos nesta área. E por último, e por enésima vez, rogo oral relativo á accesibilidade no Concello. O Grupo Municipal do Partido Popular realiza o seguinte rogo: o cambio do elevador de entrada que non permite o acceso a moitos usuarios de cadeiras de rodas automáticas debido ao seu tamaño, instalando un máis moderno que permita unha maior autonomía. A instalación dun timbre na entrada accesible para usuarios en cadeira de rodas que permita avisar ao persoal correspondente. Facilitar a orientación nas salas no edificio a través de pictogramas ás persoas con discapacidade cognitiva. Facilitar os desprazamentos dentro do recinto, así como os contidos e a información usando braille, audioguías e vídeos audiodescritos a aquelas persoas con discapacidade visual e instalar un sistema de bucle magnético no salón de plenos, así como dispor de equipos de frecuencia modulada para persoas con discapacidade auditiva. Grazas. Ruego relativo al estado del cuartel de la policía local. Desde hace varios meses, el Grupo Popular ha venido alertando del mal estado del cuartel de la policía local, aunque desde la alcaldía nos han denegado a realizar alguna visita en calidad de miembros de la corporación a cualquiera de las instalaciones relacionadas con el área de seguridad ciudadana. En el caso de este edificio se siguen presentando deficiencias ostensibles tanto en el acceso principal como en la accesibilidad del edificio donde se encuentra la oficina de trámites administrativos, por lo que ruego que se lleven a cabo las tareas oportunas para limpiar y adecentar, reparar o subsanar las deficiencias del cuartel, toda vez que en ello va implícita la seguridad laboral y personal de los propios agentes de la policía local, tanto así como las personas que por cualquier circunstancia tengan que visitar las instalaciones. Y ruego oral relativo al estado del edificio que alberga el Centro de Orientación Familiar. Dicho edificio presenta numerosas deficiencias que afectan tanto a la cubierta como a las canalizaciones o a la fachada. Por ello, ruego que se lleven a cabo las tareas oportunas de reparación y subsanación de esas deficiencias con el fin de mejorar la imagen de este edificio público y así evitar riesgos innecesarios para usuarios y viandantes. Muchas gracias. Ruego oral relativo a la recogida de la basura en los mercados. Ruego a la alcaldesa Inés Rey que atienda a la petición de los placeros y ordene al servicio de recogida de basuras que pase a ser diario en los mercados municipales, puesto que los residuos que generan son orgánicos en su mayor parte. tripas de pescados, vísceras de animales, por lo que se pueden imaginar el olor que desprenden si están más de 2 días parados porque no pasa el servicio de basura a recogerlos, con el consiguiente malestar general de placeros y clientes. Y también ruego a la alcaldesa Inés Rey que actualice los contratos de recogida de basuras, limpieza y mantenimiento de los mercados municipales. Y el otro ruego es relativo a los toldos del mercado de San Agustín. Ruego a la alcaldesa Inés Rey que atienda la petición de los placeros y les dé una solución, ya sea desde la Concejalía de Comercio y Mercados o desde la concejalía que tenga esta competencia, para arreglar los toldos plegables y poder cerrar sus establecimientos al acabar su jornada, ya que resulta que llevan meses sin poder cerrarse debido a la rotura de una pieza que todavía no han conseguido. Muchas gracias. Ruego oral que se refiere al IES Fernando Wirth. Existen en la fachada principal de la calle Caballeros una plaza reservada para personas con algún tipo de discapacidad. Resulta que el bordillo de la acera no está rebajado, con lo cual el acceso a los vehículos adaptados o la salida del mismo de las personas usuarias tienen que realizarlo al final de la manzana por el paso de peatones. Esto se refleja en las fotografías que van incluidas con este ruego. Entonces rogamos que a la mayor brevedad posible actúen en esa zona y hagan el rebaje correspondiente al bordillo para que pueda accederse directamente por las personas con algún tipo de discapacidad a los vehículos adaptados desde esa plaza de aparcamiento. Muchas gracias. Ruego oral relativo al barrio del Castrillón. El primero de los ruegos, reitero lo que dijo el señor Jorquera, tengo las fotos de los bancos que le estaba comentando en la calle Avenida de la Rafael Várez y Avenida de la Concordia. Ruego oral relativo también al barrio del Castrillón. Se ha presentado ya en este pleno con anterioridad la caída de una señal a la altura del polideportivo y todavía no se ha arreglado. Los vecinos han puesto flores, utilizándolo como florero, para no tropezar y evitar caídas. Entonces, rogamos al Gobierno municipal que dé las órdenes oportunas y se proceda al arreglo de la misma. Gracias. Gracias. Ruego oral relativo a las bibliotecas municipales. En la Biblioteca de los Rosales se aumenta más rápido cada año el número de goteras que el de nuevos libros. Los usuarios de las bibliotecas se quejan con frecuencia, además de por alguna que otra gotera, de la nula adquisición de libro nuevo y actual. Este año dicen que no se ha adquirido ninguno. Por todo ello, el Grupo Municipal del Partido Popular ruega que Inés Rey solicite al Servicio de Bibliotecas la actualización permanente de los fondos para que los usuarios puedan acceder a las últimas ediciones en las bibliotecas municipales y así poder disfrutar de nuevas lecturas. Al mismo tiempo, rogamos a Inés Rey que realice las gestiones pertinentes ante los servicios municipales para que se eliminen las goteras existentes en la Biblioteca de los Rosales. Muchas gracias. Ruego oral relativo al traspaso de la carretera DP 512. El pasado 7 de septiembre del 2023, en el Pleno Municipal del Ayuntamiento de A Coruña, se acordaron por unanimidad de todos los grupos a los siguientes puntos. Instar a la alcaldesa a trasladar inmediatamente a la Diputación la necesidad de acometer con urgencia las obras necesarias para acondicionar y garantizar la seguridad vial y peatonal y calmar el tráfico de la carretera DP 512 en el tramo que atraviesa el término municipal de A Coruña. Instar a la alcaldesa, una vez realizadas las obras necesarias, a que se inicien las negociaciones necesarias para conseguir que el traslado de la titularidad del tramo de la carretera DP 512 que atraviesa el término municipal de A Coruña pase al Ayuntamiento de A Coruña. Tercero, instar a la alcaldesa a impulsar las correspondientes negociaciones hasta que el traslado de la titularidad se haga efectivo. Y cuarto, constituir una comisión de trabajo conjunta entre el Ayuntamiento y la Diputación de A Coruña con la finalidad de estudiar la transferencia de otros tramos de carreteras provinciales situadas dentro de la zona urbana del término municipal de La Coruña. El pasado 3 de abril del 2025, la Asociación de Vecinos Xunqueira de Mesoiro Bío envió a través de la Federación de Asociaciones Vecinales un email convocando para una reunión el día 7 de mayo tanto a la concejala de Infraestructuras y Movilidad como a la diputada de Vías y Obras de la Diputación, con la finalidad de aclarar los siguientes puntos. Aclarar las competencias de ambas instituciones sobre la carretera DP 512 y sobre los trabajos que les corresponden a su mantenimiento y conservación, e información sobre las negociaciones del traspaso de la vía al Ayuntamiento de A Coruña por parte de la Diputación. Esta reunión nunca se llegó a celebrar, ya que no se dignaron ni a contestar a su petición de reunión. Por todo ello, le rogamos que se informe a este grupo municipal del estado de las conversaciones entre la Diputación Provincial y el Ayuntamiento de A Coruña para el traspaso de la DP 512. Y segundo, que se diriman cuanto antes las competencias entre ambas instituciones sobre dicha carretera y que se acabe cuanto antes con el abandono que sufren los vecinos ante la falta de interés por solucionar los problemas que ocasiona depender de dos administraciones del mismo color político que no consiguen entenderse. Ruego oral referido a la ampliación de las estaciones de Bicicoruña. Durante estos días hemos visto cómo se ha seguido ampliando el servicio de Bicicoruña, llegando a nuevos barrios que carecían de este servicio, algo de lo que nos alegramos. No obstante, también hemos podido comprobar cómo las asociaciones de vecinos protestaban por no haberlas tenido en cuenta para la instalación de nuevas bases del servicio. Bases que eliminan cantidad de plazas de aparcamientos en zonas donde ya resulta muy difícil aparcar y que llevan tiempo solicitando que se les busque una solución al déficit de aparcamiento. Nos referimos en concreto a las estaciones de Bicicoruña situadas en Ribeira Sacra, en Novo Mesoiro o en la avenida del Ferrocarril en el barrio de la Estación. Así, en la calle Ribeira Sacra de Novo Mesoiro llevan tiempo solicitando el acondicionamiento del espacio de aparcamiento allí existente y que está lleno de agujeros. Incluso ustedes, concejales del Partido Socialista, votaron a favor de una moción traída a este pleno. ¿Y qué decir de la avenida del Ferrocarril, donde han conocido de primera mano, tras la reunión con su asociación de vecinos, los importantes problemas de aparcamiento que tienen en este barrio tradicionalmente y que se han potenciado desde la entrada en servicio de la nueva estación de ferrocarril provisional? Por todo ello, le rogamos que se tenga en cuenta a las asociaciones de vecinos de los barrios de nuestra ciudad para nuevas instalaciones de Bicicoruña, que no se les mienta con argumentos fácilmente rebatibles a la hora de defender la ubicación de una nueva estación cuando en la ciudad hay múltiples ejemplos de instalaciones ejecutadas según lo indicado por las asociaciones. Tercero, que se condicione el solar que está sirviendo de aparcamiento en la calle Ribeira Sacra de Novo Mesoiro, según se aprobó en una moción por unanimidad en este pleno. Y cuarto, que se negocie con los propietarios del solar de Conde Medín su apertura como aparcamiento mientras no se busque otra solución al grave problema de aparcamiento en el barrio y no se proceda a la construcción allí prevista. Tercer y último ruego, referido a las futuras obras municipales de las Casas de Franco. Estos días los vecinos de las Casas de la Franco han vuelto a sobresaltarse debido a la inquietud que les provocó el rumor de futuras obras que tenía pensado acometer el gobierno municipal de Inés Rey en sus calles. Hay que recordar en este momento los casi 2 años de lucha que han librado contra el gobierno de Inés Rey debido a la ejecución de una obra que convertía su barrio en un apartheid. Y todo ello con los desprecios y mentiras promovidos desde el gobierno de Inés Rey. La futura obra parece ser, y así nos lo han hecho llegar los vecinos, consiste en la peatonalización de alguna de las calles paralelas que forman parte de este barrio, Monasterio Sobrado, Antonio Pedreira Ríos o Rodrigo Alfredo de Santiago. Estas peatonalizaciones llevarían consigo la consiguiente pérdida de las plazas de aparcamiento que existen en ambos laterales de cualquiera de las calles. Estamos hablando de un barrio donde ya de por sí es muy difícil aparcar y la eliminación de más plazas de aparcamiento supondría un grave problema. La gente de este barrio no puede permitirse pagar los más de 70 euros al mes que le puede suponer una plaza de aparcamiento. Por todo ello, rogamos que no se ejecute ninguna obra más sin el consenso de los vecinos tanto en este barrio como en otros barrios de la ciudad. Que dé publicidad a los proyectos que puedan existir para este barrio mediante las reuniones públicas necesarias y no, como suelen hacer, reuniones una vez que ya está contratada la obra. Y tercero, dé traslado, en caso de existir, a los grupos políticos de este pleno de los proyectos preparados para este barrio. Muchas gracias. Moi ben, pois ata aquí o pleno ordinario correspondente ao mes de xuño. Moitísimas grazas a todos e a todas. Que teñan boa tarde.